Hola, hola, hola. Sí, sí. Uy, que baixo está isto. Ah, vale, vale, vale. Sí, hola, hola. Vai ben a cámara, non? Sí, hola, hola. Hola, hola. Sí, uno, dos, uno, dos. Hola, sí, uno, dos, uno, dos. Probando, probando. Hola, sí, uno, dos.
Ay, Dios, me cago en lo mismo, qué nervios. Una paja. Buenos días. Están todos encendidos. Ahí. Hola, 1, 2, 1, 2. Hola, 1, 2, 1, 2. Bos días a todos e a todas. Vamos a dar comenzo á sesión ordinaria do mes de setembro. Antes de abrir o orden do día, vamos a darlle a palabra a un representante dos pais e das nais do mestre Martínez Alonso, que así me comprometín con eles en traer unha moción que trataremos a continuación e que tuvesen a posibilidade de explicar a súa problemática. Quen é o que se vai a poñer de voceiro? Lle deixan por aí un micro. Moi ben. Pois nada, ten a palabra cando queira.
Moitas gracias. Moitas gracias a esta nai voceira e a todos os que están aquí presentes en esta sesión plenaria, donde vamos a facer a súa apertura para proceder, en primeiro lugar, a aprobación das actas das sesións do 28 de xullo, do 11 de agosto. Algúnha intervención? Non habendo intervencións, procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. E o segundo punto da orde do día que vamos a tratar é precisamente como eu quedei con a persoa que se dirixiu a min como responsable da AMPA de o mestre Martínez Alonso, que era recoller as peticións, as deficiencias e facer unha moción ao pleno que aquí trouxo o goberno, así como darlles a palabra que é o que acaban de facer. Así que esta moción trasladámola a primeiro debate. Isto foi tratado en comisión informativa. Dictaminado favorablemente na comisión informativa do pasado mércoles. Bueno, pois ten a palabra, en este caso, ante a ausencia da concelleira de Educación por motivos persoais, pois ten a palabra Feli, a concelleira responsable no día de hoxe desta moción. Grazas, alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Empezo de novo. Grazas, alcaldesa. Bo día a todos e a todos. Benvidos os pais e as nais que hoxe nos acompañan. En primer lugar, queremos transmitirlle a todos vostedes, tanto os pais como as nais que hoxe están aquí, como a AMPA en xeral, ao profesorado e a toda a comunidade educativa, todo o noso apoio e dicirlle que este grupo de goberno e que a súa alcaldesa ao frente estará sempre ao lado da comunidade educativa de Mos, en particular polo tema que hoxe nos atende, a comunidade educativa do CEIP Martínez Alonso. Gracias pola vosa implicación e gracias polo voso traballo. Por iso, hoxe traemos aquí a pleno unha iniciativa proposta pola comunidade educativa, proposta por todos vós, sumándonos ás súas peticións, a cal reitero todo o noso apoio, volvo a insistir. Dende este grupo do goberno do Concello de Mos, somos coñecedores da importancia que ten para os pais e as nais contar cos recursos adecuados e apoios educativos disponibles para os seus fillos e fillas. Por iso, despois das reunións mantidas os días 9 e 10 de setembro, e a parte de outros días a maiores, atendendo as peticións das AMPAs, dos pais e as nais, todos vós, da dirección do centro, así mesmo, como as aclaracións por parte da Consellería, sumámonos as demandas da comunidade educativa do centro, mostrando todo o noso apoio en beneficio dunha educación de calidade. E traemos aquí vosas propostas para garantir unha dotación educativa adecuada do CEIP Martínez Alonso, vista a importancia do CEIP Mestre Martínez Alonso como centro educativo de referencia no Concello de Mos, e visto tamén a responsabilidade deste Concello de defender os intereses da veciñanza, tamén no ámbito educativo, que a municipal directa si é unha competencia municipal cando algo falla. Consideramos que é deber das administracións públicas garantir unha educación de calidade, con recursos humanos e materiais suficientes, que resulta imprescindible que todos os centros educativos conten cos medios que lles corresponden en función da súa matrícula e necesidades, sen discriminación con respecto a outros centros do municipio nin do conxunto de Galicia. Que o Concello de Mos, como institución máis próxima á ciudadanía, debe trasladar ás administracións competentes a necesidade de asegurar a igualdade de trato e de oportunidades para o alumnado. Por iso, e por todo o que xa aquí se expuxo, este Grupo Municipal Popular propón ao Pleno do Concello de Mos a adopción dos seguintes acordos. Solicitar á Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional da Xunta de Galicia que garanta que o CEIP Mestre Martínez Alonso dispoña en todo momento dos medios docentes e de apoio que lle corresponden conforme a súa matrícula e as necesidades específicas do alumnado.
Segundo, solicitar ao centro e a inspección oportuna que presente toda a documentación e informes necesarios á Comisión Técnica de Recursos Extraordinarios. Terceiro, solicitar á mesma Consellería que se asegure de que este centro non dispoña de menos recursos que a ningún outro colexio do Concello de Mos nin do conxunto de Galicia en situacións equivalentes, co obxectivo de garantir a igualdade de trato e de oportunidades. Cuarto, dar traslado deste acordo á Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional da Xunta de Galicia e a dirección do CEIP Mestre Martínez Alonso. Con esta iniciativa espero acadar o apoio unánime de todos os grupos, porque esta non é unha iniciativa deste grupo de goberno. Esta non é unha iniciativa deste grupo de goberno solamente, é unha iniciativa de toda a comunidade educativa do CEIP Mestre Martínez Alonso. Quero destacar e agradecer, en nome de todo o grupo de goberno, os pais e as nais, AMPA e a dirección do centro que desde o primer momento se puxeron en contacto coa alcaldesa e coa miña compañera Julia, concelleira de Educación, para transmitirlle a súa preocupación, que ao fin e ao cabo é a preocupación de todos nós. Remato xa, volvendo a agradecer a labor que desenvolve a comunidade educativa de Mos, en particular do CEIP Martínez Alonso, porque é en beneficio de todos os nosos nenos e de todas as nosas nesas. Moitas gracias. Gracias, Feli. Ten a palabra o Partido Socialista. Bo día a todos e todas. Nós tamén queremos darlle a benvida á comunidade educativa do Mestre Martínez Alonso. Nos alegra que a veciñanza teña voz aquí na casa de todos, no pleno do Concello de Mos. Esperemos que esta sea unha tónica que se repita máis veces en máis temas, que non é algo habitual. Bueno, quería comezar dicindo que para o Partido Socialista esta moción non representa a realidade da situación do Colexio de Mestre Martínez Alonso. Un centro que está catalogado como de atención preferente ao alumnado con necesidades educativas especiais e que nin lle dá unha solución efectiva. Na moción fan referencia a que o Concello, aínda que non ten competencia municipal directa, a obriga de defender os intereses no ámbito educativo público, que non se lle olvide, no ámbito educativo público. Isto é algo que notamos en falta e nos parece fundamental. Xa que vostede, como Concelleira de Educación, ten que ser a vía de comunicación coa Consellería e os técnicos educativos do Concello, dos mestres, os directores, os orientadores e demais persoal dos centros que reclaman a Consellería. Ten a obriga de escoitar e defender a educación pública. Con a administración máis próxima, as familias ten que saber, e reitero, defender as necesidades reais que os docentes e as AMPAs lle trasladan. Na moción fálase de solicitar á Concellería que se lle asegure que no centro non dispoña de menos recursos que ningún outro colexio de Mos e que nin do conxunto de Galicia. Pero saben que? A meirande parte dos colexios de Galicia, os seus docentes están denunciando a falta de profesorado. Sabe que tamén reclaman o exceso de burocracia e a carga lectiva que non lle corresponde cos recursos disponibles. Sabe que as AMPAs, os colexios, os claustros e as asociacións están convocando protestas pola falta de especialistas, como o de audición e linguaxe e pedagogía, para atender o alumnado con necesidades específicas. O agrupamento dos cursos para compensar esta falta de recursos fai que empeore a calidade educativa e así xurde a desigualdade educativa, sobre todo nas zonas rurais. O estrés e o desgaste dos docentes aumentan e con elo, por desgracia, o fracaso escolar, as dificultades na inclusión dos estudantes con discapacidade ou con necesidades especiais. Todo isto ven dado de recortes históricos que provocan un déficit acumulado con respecto á situación anterior ao ano 2010. Hai un claro e real problema de plazas non cubertas en Galicia,
con casi un 20% das prazas en este curso que están sin cubrir. Este está claro que é un dos motivos de todas as reclamacións. Eu creo que a súa labor como concelleira e a do Concello é moi sinxela. É tan sinxela como ser o defensor das políticas e das malas das políticas que se están aprobando e defender a educación de Galicia antes que defender a mala praxis da Xunta de Galicia. Non é máis, gracias. Gracias, Alex. Ten a palabra o BNG, Gustavo. Ben, bo día a todas e todos. Tamén agradecer aos membros da AMPA, nais e pais que están hoxe aquí. Están aquí por un motivo. Agradecemoslle personalmente porque, aínda que sean AMPA do Martínez Alonso, do que todos coñecemos como Castro Mos, están aquí defendendo a educación pública de todas e todos. Non están pedindo para eles, senón que están pedindo para as meniñas e meniños, que ao final é o máis importante. Facíanos unha reclamación de que, en palabras llanas, que nos poñamos as pilas, a todos. Recollemos ese guante, sempre estaremos do seu lado no Parlamento, en aquel sitio onde teñamos voz. Evidentemente reclamaremoslle aos gobernos donde faga falta unha mellor educación e sobre todo unha mellor inversión. En canto á moción en sí, xa anuncio que imos votar a favor, pero iso non é óbice para que teñamos cousas que decir e críticas que facerlle ao goberno. Porque os pais que hoxe están aquí non tiñan que estar aquí. Terían que estar na escola cos seus fillos, levándose á porta da escola ou no seu traballo ou facendo aquelas labores que sean necesarias na súa vida. Están aquí defendendo a educación pública porque non está ben. E mirar para outro lado ou decir non facer ningún tipo de crítica ou autocrítica tamén é un erro. Debese de reclamar á Xunta porque o inicio escolar está sendo un desastre en todo o país. Non só no noso Concello ou no Colexio Castro Mos, senón en todo o país. Falta de mestres, de mestras, falta de recursos, é un longo etcétera, material, instalacións, etcétera. E a exposición que fixa a concelleira portavoz do Partido Popular, pois non se fai ni unha sola autocrítica de como está a situación da educación pública. E debería de facerse porque calquera que teña un familiar, un fillo ou unha filla, un neto ou unha neta na educación pública, sabe que se está deteriorando a pasos axigantados. Tamén hai que darlle un tirón de orellas á Conselleira de Educación e a Inspección, porque aparte de desoír as peticións que lle fan os mestres e mestras, pais e nais, ten un trato absolutamente indiferente, a veces incluso de mala educación, coas AMPAs e cos mestres cando lle reclaman recursos. Non pode ser que unha vez que se inicie o curso, cando xa fan protestas na porta do colexio, etc., haxa reunións e se busquen solucións. Non se tiña que chegar a ese punto, tiñan que atoparse as solucións e os recursos antes de comezar o curso, non unha vez comezado o curso. As meniñas e meniños merecen o todo, e para iso hai que poñer recursos. E iso faise nos orzamentos do Estado, faise nos orzamentos da Xunta, que é a que ten as competencias, e dentro de apenas un mes ou dous irán os orzamentos da Xunta. E unha vez máis seguiremos reclamando melloras nos recursos en educación. Non só en mestras e mestres, sino tamén nas instalacións dos centros, que algúns teñen máis de 40 anos. Se o Partido Popular puxera tanto empeño en defender a educación pública como pon en defender Altri, teríamos a mellor educación do mundo. Teríamos a mellor educación do mundo. Entón, póñanse as pilas e defendan a educación pública. Como decía, non só son temas de mestres, tamén é un tema de instalacións. Vémolo no noso Concello, temos 5 colexios públicos, algún deles xa preto dos 50 anos. E tamén hai que buscarlle solución, porque os meniños e meniñas tamén teñen que estar nunhas instalacións dignas para ter un desenrolo xusto e necesario. Na reunión, na comisión que tivemos,
do Pleno, se nos decía, prácticamente se nos dixo que a Consellería e a Inspección cumplen con todo, que os catálogos están completos. Os catálogos están absolutamente obsoletos. O catálogo é as necesidades de mestres que ten un colexio. Están absolutamente obsoletos. Por iso, cando na moción poñen que todos os centros, que o Colexio de Castromós teña os mesmos recursos que todos os centros de Galicia, non nos podemos conformar con iso. Porque se todos os centros de Galicia están mal, non nos podemos conformar con que estean mal. Se o catálogo está obsoleto, hai que actualizalo. Se necesita máis mestres, máis PTs, máis recursos, hai que actualizalos. Pola nosa banda, nada máis. Gracias. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Grazas, alcaldesa. Señor Figueroa, vostede falou aquí do 2010. Falou do 2010, eu non iba a entrar aí, porque creo que hoxe non é o día para entrar aí. No 2010 eran vostedes os que fixeron ese catálogo, BNG e PSOE, cando había moitos máis nenos. Eu non iba a entrar aí, pero vostede sí que se meteu aí. Pero mire, nos insistimos e temos que destacar e agradecer os pais e as nais, a AMPA, a dirección do centro, que dende o primer momento se puxeron en contacto coa nosa compañera Julia, que a Concellera de Educación, para transmitirlle a súa preocupación, que ao fin e cabo é a preocupación de todos. Mire, me consta que Julia se reuniu no centro cos pais, como todos vostedes, o día 9 de setembro e axendou, vista a problemática, unha reunión urxente para o seguinte día, xa para o propio día 10 de setembro, coa inspección, co xefe territorial, co inspector jefe, ca dirección do centro e orientadora tamén do centro. A representación da AMPA, os pais e as nais que quixeron ir, ela mesma, como Concellera de Educación, como non podía ser de outro xeito. Según os pais e as nais que estuveron nesa reunión, pois parece ser que foi unha reunión frutífera, a mellor non está todo o que realmente se necesita, pero aí estamos. Se decide que en esa reunión se decide que a orientadora do centro vai enviar un informe á inspección cos datos actualizados das necesidades, no sentido de decir se precisan medio PT, un PT inteiro ou ningún PT. Analizado ese informe, a inspección determina que sí necesita medio PT a maiores. O CIN mestre Martínez Alonso conta en educación infantil, falamos de 3 a 5 anos, con 62 nenos, 67 ponderados e 4 aulas. Con esas 4 aulas teñen 5 profesores. En educación primaria, 194 alumnos, 210 ponderados, 11 aulas e 16 profesores a tempo completo e un profesor a tempo parcial. Ademais, conta con 2 profesores de audición e linguaxe, 2 a eles, 2 profesores de pedagogía terapéutica e un orientador, todos eles a tempo completo. Ademais, inspección, como acabo de decir, despois desta petición mencionada, determina medio PT a maiores. Entendemos, como nos explicaron, que o desdoblamento de segundo de primaria, que a bo criterio fixo a dirección do centro, é o que está a xerar esta controversia desta falta de tutor. O centro aínda non tiña autorización da Consellería para desdoblar segundo de primaria, que estaba por debaixo dos ratios establecidos, pero se desdobla para o mellor funcionamento. Que non nos podemos por en dúbida ningún dos criterios utilizado pola dirección do centro, que a dirección do centro é quen ten os criterios e quen sabe do funcionamento do centro, e por iso tomou esa decisión. Ten que rematar. Remato xa un segundo que lle quero facer un par de... Despois ten outra quenda, Vale, pois, bueno, na segunda quenda sigo. Teño un par de suxerencias. Partido Socialista? Cando nos referimos ao 2010, non sei se me escoitou ben, é que facemos referencia a que eses recortes que se están facendo en educación e en outros ámbitos, pois veñen dende ese ano, dende o 2010. Quería facerlle, non sei se a alcaldesa o ten presente, pero hai outra moción que vai a vir referente ao mesmo tema e me gustaría que tamén se adiantase, non sei se o vai facer. Aquí falaron de infantil, que ten 5 profesores, de que se separou por ratios.
o que están pedindo, como decía o Bloque, o que lle están pedindo os pais, son necesidades que vostedes parece que non o acaban de entender. En infantil é un colexio con necesidades especiais. En infantil, eses 5 profesores para esas 4 clases fan falta, e fai falta outro reforzo. Porque hai nenos que o mellor non poden camiñar e facer as cousas por si mismos, e por iso se están pedindo eses reforzos. Non o están sacando da manga. E o que falábamos na comisión, de que o catálogo que, non sei, bueno, non está Julia, pero o catálogo que o tiñan todo do catálogo. Pero se están dicindo os profesores, os directivos e o centro que ese catálogo é insuficiente, eu penso que non é nada descabellado. E despois vou falalo tamén, pero os profesores saben perfectamente o que necesitan para dar esas clases dunha maneira para asegurar unha educación pública de calidade. Bueno, vamos a votar a favor da moción, evidentemente, nada máis. Gracias, Benega. A ver, varias cuestións. Siguen sen facer ningún tipo de autocrítica. Bueno, neste caso, o Partido Popular ou o Goberno da Xunta ningún tipo de crítica de como se fixeron as cousas estes semanas ou estes meses. E non deixa de sorprender, porque algo de responsabilidade, algo se faría mal, digo eu. E habrá que evitar que se faga no futuro. E para poder evitar un erro, primeiro hai que recoñecer o erro. Se non recoñeces o erro, non o vas a evitar. Entón, aquí o que falta, eu entendo que é unha crítica á Xunta e á Inspección. Eu pido ao Goberno que teña un pouco de valentía nese senso. Despois, aclarar varias cuestións. Vostede fala do 2010 e dice que estaba o PSOE e o BNG na Xunta. O bipartito acabou no 2009. Un ano antes. Non é igual. Non é igual, Feli. Seamos rigurosos. Porque se están falando de que os recortes empezan en 2010, non lle bota a culpa ao PSOE e ao BNG que marcharon do goberno un ano antes. Comezaron con vostedes. Pero dá igual. Se non se actualizaron os catálogos e os recursos non están actualizados, estamos falando de hai 15 anos. Que seguimos? Coas mesmas políticas de hai 15 anos, cando as situacións, as circunstancias cambiaron absolutamente. Hai que adaptarse aos tempos que hai. Hai 15 anos probablemente non había diagnosticados nin o 10% dos rapaces e rapazas que hai agora. E iso é algo moi positivo que estean diagnosticados, porque se dá unha educación personalizada, adecuada ás súas necesidades para que poidan evolucionar correctamente. E iso require de recursos. Se non podemos volver aos anos 40 ou 50, a eses malditos anos. E 50 alumnos de entre 10 e 15 anos na mesma aula. Non temos que volver a iso, teremos que evolucionar, baixar as ratios, aumentar os mestres, e, como dixen ao principio, sobre todo, aumentar os recursos. Despois fala de que a reunión coa Inspección foi maravillosa. Pois alédome un montón. Alédome un montón que fora boa, que hubiera boa sintonía, dixo. Pero esa boa sintonía ten que ser meses antes. O curso non se prepara 2 semanas despois de comezar. O curso se prepara mínimo un mes antes. Entón, que tiveran que ser as nais, os pais e os mestres que tiran que ter que salir á porta do seu colexio a protestar para exixir as necesidades que teñen, pois moi ben, falan moi ben deles e moi mal da Inspección e da Consellería que non escuitan. Entón, aí hai que facer unha crítica, e iso non significa nin ter que levar o tono, nin nada. Pero o que temos é que dicir as cousas claras a Inspección. E, bueno, que o centro desdobrou sin autorización. Bueno, pois os mestres son os técnicos que establecen cales son as necesidades reales. Pois Inspección e Consellería deberían de respetalo. Gracias. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Grazas, alcaldesa. Bueno, sabemos que o centro, falando pola nena esta que se falou, que o centro ten 3 cuidadores a maiores para casos como desta nena. E mire, voume dirixir á oposición. Se vostedes o que pretenden é que esta alcaldesa, este grupo de gobernos, non se poña ao lado da dirección do centro,
Eu sei xa aviso, mire, mellor non perdan o tempo. Non perdan o tempo porque son as nosas máximas prioridades, a educación de Mos. E vostede, o igual que nos teñen que escoitar, acompañar, axudar e buscar a solución que precisan os nosos centros. Non esquezan que Mos defende a educación, o bo funcionamento dos centros educativos de Mos por riba de todo e de unha forma sincera e sin buscar titulares, señores. Mire, vou me dirixir aos pais e as nais que hoxe están aquí, o que antes lle quería dicir na miña anterior quenda. Dende o grupo do Goberno Municipal, e se os pais e as nais e a AMPA, a dirección do centro, o cree preciso, apoiaremos a dirección para que se dirixa a Comisión Técnica de Valoración de Recursos Extraordinarios da Consellería, para que valoren a situación do centro cunha comisión técnica de valoración de recente creación próxima a convocar as primeiras reunións. Aí estaremos nós, ao lado dos pais e as nais. Esta comisión nace co fin de prestar asistencia ás xefaturas de inspección e aos inspectores e valorar a asignación e apoio aos docentes. Asimismo, apoiaremos e axudaremos tamén ao centro no compromiso do xefe territorial de educación para crear ese compromiso. Creo que existiu no momento de que tuveron a reunión e nos estaremos aí apoiando ao centro para crear no CID Martínez Alonso unha unidade de educación especial para educación combinada. É dicir, unha unidade para combinar educación ordinaria máis educación especial. O prazo de solicitude saben vostedes que no mes de abril, para que sexa efectivo no próximo curso, e sempre buscando ese fin, esa educación a mellorar, inclusiva, esa educación exclusiva no propio centro e co fin de buscar sempre o mellor para o noso alumnado que son o noso futuro. Grazas, alcaldesa. Gracias, moitas gracias. Quero rematar este debate desta cuestión. En primeiro lugar, trasladándolle aos pais e as nais a gratitude que sinto como alcaldesa da súa preocupación constante e continua, o seu tempo entregado a esta causa. Tanto eles, todos os que están aquí, como os que en este momento pois están na súa casa ou nos seus postos de traballo e non poden estar no pleno, senón estou segura que vendrían moitos máis. Pero tamén quero facer aquí unha gratitude hacia os profesores e hacia os mestres e as mestras. Eu me gustaría facer unha intervención breve, pero deixar as cuestións claras. En primeiro lugar, non vou a permitir que se faga política con isto. Non o vou a permitir, non. Porque, desde logo, que se me veña desde a oposición a decirme que a miña obriga é escoitar, a miña obriga é atender, que é unha labor sinxela. Pero vostedes que pensan, señores do Partido Socialista e do BNG? Pero vostedes de verdad pensan que a mí non me preocupa o que ocurre en cada un dos centros de Mos? De verdad que vostedes pensan que a mí non me preocupa o que poidan pensar os pais e as nais? De verdade que pensan que eu non estou preocupada pola tranquilidade dos pais e das nais? Que pouco me coñecen e deberían coñecerme bastante. A mí non me fai falta ir á porta dunha escola cando empeza o curso e sacar unha pancarta. Non me fai falta eso, porque vostede é o único que supo facer, Alejandro, o único que supo facer e a súa compañeira que está sentada ao lado e o voceiro do BNG. Pero sabe unha cousa, é que eu desde que son alcaldesa, cando vai a chegar o comenzo de curso, me preocupo. Me preocupo polas instalacións, me preocupo polas melloras, me preocupo polo profesorado, me preocupo porque teñan todos os medios. Por eso estou aquí dando a cara, defendendo os pais e as nais, non a Xunta de Galicia. A mí non me vai a encontrar en ese punto nunca. Solo con que un pai, unha nai, un colectivo me diga atención, alcaldesa, aquí estou eu. Desde o minuto 1 traballando para que a Xunta de Galicia atenda estas demandas, que moitas se atenderon xa. Moitas se atenderon xa. Se lle pregunto a vostede cales se atenderon, non me sabe contestar. Se lle pregunto ao BNG cales se atenderon, non me sabe contestar. Eu sei perfectamente o que ocurre en cada centro de Mos desde que empeza o curso hasta que os problemas se resolven. E sei perfectamente o que falta por resolver a demanda dos pais. Outra cuestión é que haya unha inspección, haya un inspector jefe, haya un jefe territorial e haya un conselleiro que contesten a esta alcaldesa que non é posible cubrir máis demandas das que xa están cubertas porque está o centro completamente cuberto. Entonces, se fai o favor, eu con todo o respeto lle escoitei, e lle pido o mismo respeto para min. Eu creo que simplemente eso. Sei que lle molesta moito o que eu estou dicindo.
Sei que lle molesta moito que me poño ao lado dos pais. Eu sei que vostedes o que quixeran é abanderar unha causa política con isto, pero a mí non me van a encontrar nunca en eso. Porque con que haya un pai ou unha nai en un centro de Mos preocupado por a educación dos seus fillos, eu non teño as competencias, non. Pero eu son precisamente a alcaldesa de un concello que si calquera cousa que pase en ese concello non se resolve, teña que estar intentando resolvela. E iso é o que lle quero transmitir aos pais e ás nais que o saben. Desde o minuto 1, o saben. Pero non solamente cando comezou este curso. Sempre que comenzan os cursos escolares hai problemas. E sempre a Concellería de Educación do Concello de Mos e a alcaldesa trata de resolvelos. Sempre. Esta non é a primeira vez. Esta é unha vez máis. E cando chegue setembro do ano 2026 volveremos a ter problemas. Pero aquí hai dúas cuestións, intentar resolvelos ou colocarse a bandeira de señalarme a min de que? A min de que sí. Polo tanto, o que quero anunciar aquí é que levo traballando coa Consellería, co xefe territorial, co conselleiro, cos inspectores, co centro, co dirección do centro, desde que este problema aparece, de que os recursos, pois, según o que os pais demandan, non son suficientes. Desde que isto ocurre hasta hoxe, está casi todo resolto. Casi todo. Non está todo, é certo que non está todo. Pero tamén é certo que a Xunta de Galicia envía un informe que firman 3 responsables, o inspector, o xefe de inspección e o xefe territorial, dicindo exactamente que garantiza que o Centro Mestre Martínez Alonso non ten ningún problema, perdón, me equivoquei de informe. Este é o informe que dice: con esta dotación que, bueno, pois despois desa xuntanza que se fixo en Vigo, que non é que fose frutífera, para min sería frutífera, corrijo a miña compañeira, se non estuveran aquí os pais. É evidente. En esa xuntanza, hubo xuntanzas no cole, hubo xuntanzas na xefatura territorial, hubo xuntanzas en Vigo, e evidentemente unha xuntanza é frutífera cando, en este caso, a parte que se queixa, que son os pais, non están aquí. Por lo tanto, para min, algo queda por resolver. Claro que sí, que queda algo por resolver. Pero tamén é certo que os responsables do centro, que non é o Concello, o que nos dicen é, efectivamente, que con os axustes que se fixeron unha vez que se produce esa reunión e chega o informe da orientadora á Xunta de Galicia, o centro está correctamente atendido. Eso é o que dicen os responsables do centro, que está correctamente atendido, co aumento que se fixo tanto do PT como do AL, etcétera, etcétera. Que queren escoitar os pais? Que lle diga que a Xunta de Galicia está actuando correctamente? Non o vou a decir. Que queren escoitar os pais? Que a alcaldesa está preocupada. E que estou preocupada, porque a mí me doe moitísimo que estén aquí os pais. Me doe moitísimo que os pais me pidan traer unha moción ao pleno. E aquí está a moción. E o que recolle esta moción é a unanimidade dunha corporación que o que precisa é que o Centro Mestre Martínez Alonso teña todos os medios que os pais reclaman e que os profesores avalan e que para a Xunta de Galicia é suficiente o que está en este momento no centro en marcha. Eu estou sendo moi clara, pero a mí me teñen do seu lado e me van a ter sempre do seu lado. Eso é o que quero transmitir aquí. Por eso traemos esta moción a súa votación. O que necesitamos é que a Xunta recolla as peticións que se están a facer, que non é prácticamente nada, porque a maioría do que se reclamou ao comezo de curso está solucionado e o que queda é moi pouco. Para a Xunta de Galicia, o Centro Mestre Martínez Alonso ten recursos suficientes e por riba do que ten calquer outro centro para atender os alumnos. Para os pais non é suficiente e para a alcaldesa, mentras para os pais non sea suficiente, non o van ser tampouco. Por iso o que estamos a votar aquí é exixirlle á Consellería de Educación que dote o Centro Mestre Martínez Alonso de todos os medios que tería que ter nas condicións que os pais o están a solicitar. O que estamos a votar precisamente
é que a Consellería dispoña dos medios docentes e de apoio que lle corresponda según a matrícula e as necesidades do alumnado, solicitar ao Centro de Inspección oportuna que presente a documentación e os informes necesarios, solicitar á mesma Consellería que se asegure de que este centro non dispoña de menos recursos que ningún outro centro da Comunidade Autónoma ou do Concello de Mos e dalle traslado deste acordo. En definitiva, sin facer política do Partido Popular, o Partido Socialista, o BNG, intentando ser o máis imparcial posible, non quero entrar no debate político, porque os pais é o que non queren. Un debate político entre o BNG, o PSOE, o Partido Popular, non veñen ao pleno a ver como debatimos políticamente as necesidades dos seus fillos. Non vou a facer un debate político. Vou a decirlles que esta alcaldesa sempre se preocupa, e o saben, das instalacións que están en perfecto estado de revista, todas elas. Que todo é pouco, por suposto. Xa me gustaría a min ter centros novos, un centro novo na Pena de Francia, un centro novo en Atincela, efectivamente, pero recursos son os que son. E os centros están todos coidados, mantidos, con todo o esmero desde o Concello de Mos, con o noso persoal de mantemento, cos conserxes, co persoal de obras, de limpeza, e a concelleira máis eu nos ocupamos os días antes da súa apertura de que todo este como ten que estar, sendo ferramentas útiles para os mestres no momento de abrir as súas portas. E, por suposto, que todo o que ocurra dentro do que é o funcionamento, inda que non sea competencia do Concello, nos preocupa. Nos preocupa. Claro que nos preocupa. A Xunta de Galicia ten uns parámetros e fai un informe contundente. Contundente, e dice que o centro ten todos os recursos. E eu teño que dicilo aquí. Eso é o que dice a Xunta de Galicia. Pero é un centro do meu concello, é un centro onde eu, desde fai casi un mes, vexo o malestar dos pais e as nais, que lles dixen que, por suposto, podían estar aquí, que terían a palabra e que aquí está a moción. E non vou a facer un debate desto, porque solamente insisto con que un pai ou unha nai este en disconformidade coa atención do seu fillo, aquí me teñen. E iso é o que quero deixarlles claro. Aquí me teñen. Non veño aquí a defender a Xunta de Galicia, veño a defender o mestre Martínez Alonso, os seus docentes, os seus pais, as súas nais, pero sobre todo os alumnos. E, polo tanto, seguiremos traballando para que o antes posible as súas demandas queden resoltas. E o que decía a concelleira, que estábamos a anunciar que era moi importante solicitarlle a Xunta de Galicia, e me comprometo en este pleno a que se cree esa aula de educación especial. Eso é o que me comprometo en este pleno. Así que vamos a proceder á votación desta moción. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Se absteñen? Votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao segundo punto da orden do día, que é o expediente 2119/2023, dación de conta de novos membros do Grupo Municipal do Partido Socialista de Galicia nas comisións informativas e na representación da Mancomunidade. No seguinte punto... No seguinte punto, unha petición, no seguinte punto que o 5074/2023, inicio do expediente de resolución do contrato de axuda do fogar do Concello de Mos, que pasou a comisión informativa a semana pasada. Pois pasou por comisión informativa de política social, aí presentada unha emenda. Ten a palabra... Alcaldesa, por favor, fixen antes unha petición que non me contestou. Eu creo que é de recibo, xa que hai outra moción con este mismo tema. Non ten a palabra. Non ten a palabra, vostede colleu a palabra. Estou acostumbrado a que vostede colleu a palabra e sempre fai o mismo. Pero non, é que é algo que lle solicitei e me contestou. Dime que non, xa está. Vostede, moitísimas gracias aos pais e as nais que están aquí presentes polo tempo que lle acaban de dedicar. Gracias. Vostede ten
ten a súa moción no punto, non sei cal é, pero desde logo que os pais e as nais do mestre Martínez Alonso lle trasladei que íbamos a traer unha moción ao pleno, que aí vamos a tratar de primeira man, o sea, no primeiro momento do orden do día, e iso foi o que fixemos. O pleno transcurre, hai moitísimas mocións máis de un montón de temas e non lle parece que ese señor tamén é un tema Alejandro que lle non ten a interesa? palabra. Sara, Vale, ten moi a ben, palabra. Gracias por nada, sí. Moi bons días a todos e a todas. Bueno, en primeiro lugar, quería saludar as auxiliares do SAF que nos acompañan hoxe no pleno e darlle as gracias pola súa presencia. Bueno, como saben, o 14 de marzo deste ano adxudicouse o contrato de SAF, da axuda no fogar, á empresa Serveo. O contrato que, para o noso parecer, é o contrato máis importante desta administración. Esta adxudicación foi o resultado dun concurso ao que se presentaron 5 empresas, sendo adxudicada por criterios totalmente dos técnicos esta empresa en cuestión, Serveo, e que quede claro que esta adxudicación non é unha opción política, é unha adxudicación técnica. Comezou o seu servicio o 10 de abril deste mesmo ano e desde o inicio do servicio comenzamos a recibir numerosas queixas, comunicacións por parte dos usuarios, das familias, das auxiliares, e as queixas facían referencia a cuestións como incumprimento dos horarios, baixas e altas mal efectuadas do servicio, incumprimentos na organización, incumprimentos cos recursos humanos, en xeral, un incumprimento total da calidade do servizo. Cabe destacar que, ademais, había acontecido algo semellante, nunca xamais había acontecido algo semellante con calquera das empresas que prestou o servicio en Mos. Tamén o Departamento de Servicios Sociais comeza a advertir estes erros técnicos na execución do contrato por parte da empresa. E comprobamos día a día que a memoria presentada por esta empresa nada ten que ver coa realidade. Falta de proxecto, falta de intervencións individuais coas familias, falta de seguimento das persoas enfermas e dependentes, falta de coberturas do servicio, faltas de respeto. E desde o Departamento intentouse por todos os medios correxir estas incidencias tratando co persoal de coordinación da empresa. Posteriormente, comenzamos tamén a ter reunións periódicas e xa visto en xuño, como o servicio seguía sen mellorar, trasladamos un informe por sede electrónica para advertirlle á empresa o incumprimento total da execución do contrato. 5 meses despois, lonxe de reducirse o volumen de incidencias e queixas por parte das familias, comprobamos día a día que van a máis e que afectan cada día máis aos usuarios. Todas estas cuestións comenzan a desbordar e a colapsar tamén o Departamento de Servicios Sociais, as queixas son constantes, as familias desesperan, o persoal municipal intenta invertir e mediar, pero o persoal de coordinador da empresa en ocasións incluso chega a demostrar que non saben nin do que estamos a falar. Ademais de todos estes acontecementos que afectan os usuarios, súmase unha parte moi grave que 5 meses despois de comenzar o servicio, esta empresa todavía non ten acreditado debidamente a súa autorización por parte da Xunta de Galicia para prestar o servicio en Mos, tal como indica o Servizo de Inspeccións Comunitarias da Xunta de Galicia. Este, como saben, é un trámite obligatorio unha vez que a empresa colle este contrato. Ademais de todo o anteriormente mencionado, a parte administrativa e a parte dos usuarios, hai unha figura importantísima neste servicio que para nós é unha parte fundamental, o pilar deste servicio, que son as auxiliares. Existe un descontento total por parte das auxiliares e dos sindicatos que así mo trasladan, auxiliares que traballan máis de 10 horas, auxiliares facendo o traballo das coordinadoras, apoio cero por parte da dirección hacia as auxiliares, auxiliares que son enviadas aos domicilios sin coñecerlos con anteriormente, auxiliares que precisan poñerse en contacto coa empresa e que lles resulta imposible porque non collen o teléfono, e, ademais, unha bolsa de horas que plantea esta empresa e que os sindicatos e as auxiliares coa que non están de acordo con ela, non a comparten. Unha cuestión nefasta entre a empresa e as traballadoras. Quero aproveitar neste momento da miña intervención para darlle as gracias aos auxiliares por chamarme, por trasladarme incidencias, por trasladarme problemas das familias, por estar aí e pola súa preocupación. Polo tanto, como o noso compromiso é firme cos usuarios, coas familias e coas traballadoras, este debe ser un servicio que se preste de xeito impecable. Non estamos a falar dun contrato de lixo, non estamos a falar dun contrato de señais de tráfico ou de asfalto. Estamos a falar de un servicio onde hai persoas vulnerables, onde hai enfermos, onde hai maiores,
Polo tanto, para nós é un servicio que se ten que prestar de xeito impecable. Este servicio estáse a día de hoxe a prestar de forma deficiente, con moitas confusións, con erros, con desproteccións para os auxiliares e, o que é peor, malas palabras. Por todo iso tomamos esta decisión que lles trasladei de rescindir este contrato. Tuvemos comisión informativas a semana pasada o mércores, reunime cos sindicatos tamén a semana pasada e posterior a esas dúas reunións, tanto coa oposición como cos sindicatos, a empresa se puso en contacto con nós solicitando que en lugar da rescinción do contrato chegáramos a un mutuo acordo das partes e que eles deixarían o contrato. Por lo tanto, traemos esta enmenda a pleno, porque cando fixemos as comisións non tiñamos coñecemento disto, e esta é a nosa postura, chegar a este acordo de mutuo acordo para que a empresa deixe o servicio e busquemos unha empresa que teñamos boas referencias delas de inmediato. Quisiera, antes de rematar, simplemente darlle as gracias a Loli e a Sandra polo seu traballo e o seu apoio estes días e pola súa empatía. Nada máis. Gracias, Sara. Ten a palabra o Partido Socialista. Moi ben. Pois, como di a concelleira delegada, hoxe nos traen a pleno o inicio de rescindir o contrato. En este caso, como acaba de decir, hoxe nos achegan ese acordo que chegaron ca empresa. Non sabemos a importancia que ten o contrato, o complexo que é o servicio, do servicio de axuda no fogar, non? Que leva dando a empresa que estivo dando o servicio dende marzo deste ano. Para o Partido Socialista, este contrato é un dos máis importantes do Concello. Coñecemos a súa complexidade a hora de xestionar o servicio. É un piar fundamental que temos a día de hoxe do noso estado de benestar e, como non, dado das políticas do Partido Socialista. Polo tanto, sempre o tratamos e o trataremos ca seriedade que se merece e sen caer no oportunismo político, como se podería facer en este caso. Se o Goberno toma esta decisión, non vai a ter en contra o Partido Socialista, porque é evidente os problemas que nos van comunicando os usuarios minuto a minuto dende o momento cero. E, por certo, cousa que, como sempre, notamos en falta a información que nos traslada a oposición. Decía a alcaldesa que, ela así, vimos aquí a facer política, non vimos a calcetar. Aquí é que vimos. Vostede é unha política dos pés a cabeza. Vou dicir, é unha alcaldesa que sí, ten toda a información. E a oposición, a información cero. Eu son medio político. Aí ten toda a razón do mundo, pero é que aquí parece que vimos a bailar, a cantar, a facer zapatos. Vimos a facer política no Concello de Mos. Os pais, as traballadoras do SAF e demais, queren que os políticos digamos, debatamos e actuemos en base á nosa representación. Non sei o que ven aquí vostede, pero bueno. Os informes dos traballadores sociais son ben claros en este caso. Detallan os innumerables problemas de xestión, control e de seguimento do servicio do SAF por parte da empresa e, o máis importante, os problemas e recursos humanos, como vostede decía, e a prestación do servicio. O Partido Socialista, primeiramente, queremos dar por feito que se vai rexeitar e tamén estamos moi preocupados pola solución que se vai dar o día de mañá, o día seguinte de rescindir este contrato. Nos preocupa moito o cuidado dos usuarios en ese tempo, no que non teremos a empresa contratada, no tempo que vamos a estar volvendo a redactar os novos pregos técnicos e de condicións, e resolvendo a licitación para contratar a nova empresa. Nas comisións falamos deste tema e os escenarios non son ningún moi convinte, non se mira ningún escenario moi bo. Reitero que nos preocupa moito
que se chegamos hasta este punto, pois teñamos que pornos en ese sentido do cuidado dos usuarios. Tamén facer fincapé que con novo contrato a empresa ten que ter claro o obxectivo do servicio, porque está claro que esta empresa non o tiña. Xa que a empresa non tiña claro cal era a necesidade das familias, non tiña claro como tiña que prestar o servicio, un servicio moi complexo, como ben dixo a concelleira. E sen esquecerse dos dereitos das traballadoras. Moitas gracias. Moitas gracias, Gustavo Benega. Ben, saudamos tamén as traballadoras do SAT de Mos que están aquí presentes, que, como sempre, están na loita e non só están defendendo os seus dereitos como traballadoras, senón que tamén están defendendo un servicio básico e imprescindible para a cidadanía, e o cal, desde aquí, no BNG, queremos darlle as gracias pola súa loita e o seu compromiso. En canto á rescisión do contrato do SAF, bueno, hoxe aquí no pleno estamos vendo unha vez máis que as cousas non se fan ben. Porque se trae unha emenda de última hora para modificar o acordo que había e ni siquiera se explicou a emenda. Despois tratarei un pouco máis devagar. Pero tamén, cando se anuncia por parte do goberno que vai haber unha rescisión do contrato, este grupo entérase polos medios de comunicación que unha xunta de goberno a cal non ten competencias decide rescindir o contrato do SAF. Iso é bastante grave. Non nos estamos enterando das deficiencias do SAF a través de usuarios e das traballadoras, non do goberno. A empresa leva uns meses, apenas uns poucos meses, e as deficiencias foron desde o primeiro día e non se nos trasladou como debería de ser. Porque aquí surge unha cuestión, vaise directamente a rescisión do contrato, cando nós o que entendemos é que primeiro había que iniciar un expediente sancionador á empresa. Calquera de nós, se se salta un semáforo en vermello, recibe unha sanción. O lógico é que a empresa, se incumple flagrantemente cos usuarios, coas traballadoras e co Concello, sea sancionada igualmente. E o propio expediente sancionador, como indica o pliego de o contrato técnico, pode dar paso a iniciar o expediente de rescisión. Pero o que non é de recibo é que a empresa ni siquiera sexa sancionada. O informe que presentan as traballadoras sociais, que tamén dende aquí damoslle ánimos e felicitamos ao seu traballo, que é impecable, fixeron un informe de 20 páxinas demoledor. Demoledor. E só me quero quedar cun dato que indica como traballou esta empresa. O 40% dos usuarios presentaron queixas. O 40%. Iso é unha barbaridade. Por iso insisto que nos sorprende que non se inicie paralelamente ou antes, probablemente debería de ser antes, un expediente sancionador á empresa, como así está contemplado no contrato. Non lle tería que sorprender a ninguén. Bueno, por non falar dos incumplimentos coas traballadoras, que non é desta empresa, que xa vimos de largo e tendido as empresas que prestan o servicio de axuda ao fogar e outros de dependencia, os reiterados incumplimentos que teñen coas traballadoras, que tamén é un exemplo de que o 100, no caso de Mos, o 100% son mulleres. Un traballo totalmente precarizado e que non se remunera como debería nin por asomo. E iso tamén é algo que en algún momento haberá que tratar máis devagar. Bueno, farémoslo na moción que hai despois sobre o SAF. Pero tamén o que máis nos preocupa é o plan B. Unha vez que a empresa deixe de dar o servicio, que facemos? Porque efectivamente sacar unha nova licitación leva moitísimo tempo. Que vamos a estar sin dar o servicio? Eu entendo que o goberno non pretende iso. Pois tamén que se trace unha folla de ruta e que se explique aquí de que se vai a facer, se vai haber un contrato de urxencia, se só se vai a facer unha nova licitación, etc. Pero, bueno, o servicio do SAF mostra as claras, aquí estamos vendo, que isto non debería de ser algo que levara ao Concello. Isto tiña que ser algo que teria que estar na Consellería de Servicios Sociais da Xunta. Isto teria que ser un servicio prestado pola Xunta. Tampouco é de recibo que o Concello de Mos actualmente este financiando o 50% do servicio, cando a lei é clara, 50% a Xunta, 50% o Estado español. E aquí está o Concello, cos recursos propios,
dando este servicio, porque entendemos que é un servicio básico que hai que prestar, e diso se aproveita a Xunta. Por certo, pediría ya ao Partido Popular que cando se levan a iniciativas ao Parlamento de subir a 20 euros a hora que pague a Xunta, que non voten en contra. Que non voten en contra. Creemos que é xusto. Non me quero estender máis, pero sí quero tratar a emenda que se nos presenta. Unha rescisión do contrato de mutuo acordo. Primeiro, unha cuestión técnica. Non temos un informe técnico do secretario ou de quen corresponda, nin de procedimento sequera, nin explicando que suporía unha rescisión de mutuo acordo. O que me explicou o secretario a viva voz, que lle preguntei antes, é que a rescisión de mutuo acordo supón non incautar o aval. Se rescindimos o contrato por incumplimento do contrato, suporía incautarlle o aval á empresa, que iso suporía aproximadamente 150.000 euros. Se vamos ao mutuo acordo, suporía que a empresa quedaríase co aval e iríase deste Concello si unha sola sanción. Remate. Nós iso non estamos a favor. Por iso, unha cuestión, propoño que a emenda se vote a parte. A concelleira de Política Social. Bueno, Partido Socialista, Alejandro, a verdad que non me fale vostede de oportunismo político. Di vostede que as familias lle trasladaban esta problemática minuto a minuto, que vostedes eran coñecedores. Pois a verdad que non os mirei pasar ningunha sola vez nestes 6 meses polo departamento para preocuparse por esta problemática. Xa non digo que me pregunten a min, o mellor non lles apetece preguntarme, pero polo menos pasen polo departamento. E que vamos, me parece increíble. Vostede ten a responsabilidade de preocuparse por isto. E non vir aquí ao pleno. Perdón un momento, Sara, perdón un momento. Para o tempo. Mire, llevou a solicitar que non interrumpa cando falamos o goberno. Eu sei que lle molesta moitísimo o que lle decimos. A min tampouco lle parezca que me gusta o que vostede me dice a min, pero eu aquí, con todo respeto, o escoito. E advierto por primeira vez, manteña silencio cando fala o goberno, ou cando fala o BNG, cando non fala o seu partido. Manteña silencio. Primeira advertencia. Vostedes coñecen esa problemática polo informe da traballadora social, e saben que hai 87 familias que son usuarios deste servicio, 35 persoas que presentaron queixas, 10 queixas por rexistro e o 40% de queixas deste servicio nos últimos 6 meses. Por suposto que tenemos a empresa contratada, non se preocupe, Alejandra, a verdad que me parece unha falta de respeto gravísima hacia os técnicos, que diga vostede que chegará un momento e que non tenemos a empresa contratada. Por suposto que a teremos, sí que acaba de decirlo. Acaba de decir, chegará un momento e non teñen plan B, non tenedes a empresa contratada. Bueno, respecto a Gustavo, di vostede que non estaban tampouco informados. Eu creo que vostede tamén ten a mesma responsabilidade de preocuparse por este servicio. A emenda da que falamos xurde o venres, por iso a traemos hoxe ao pleno, e a diferencia entre a restricción do contrato e que se vayan de mutuo acordo, como di vostede, pois sí, que non se lle encanta a garantía definitiva. Para vostede, o mellor, se gobernaran, o importante serían esos 150.000 euros. Para nós non. Para nós o importante é que a empresa se vaya xa. Queremos unha empresa que preste o servicio impecable xa, mañán mismo. Non queremos que as familias estén desesperadas e que as familias estén preocupadas, que non confíen na empresa, que as coordinadoras fagan un traballo como que están a facer. Queremos resolver isto o antes posible. A verdade é que simplemente con ver o informe da traballadora social xa terían que estar do noso lado. Que están aí a andar por las ramas de que se a garantía, de que se os cartos, tiñan que estar dicindo sí, hai que rescindir o contrato ou teñen que irse. Aquí neste informe constantemente hai como 3 páxinas onde di auxiliar titular de baixa sin cuadrante de sustitución, sen servicio por baixa de auxiliar, servizo sin cubrir e sin avisar, sen servicio por falta de cobertura, 2 servizos sin cubrir o 19 e o 18 de abril, queixas da familia sobre a mala comunicación, excesiva rotación de persoal, insatisfacción por algún servicio das auxiliares. Pero que máis queren? Que máis queren para que esta empresa deixe de prestar o servicio? Tiñan que estar deste lado apoiando. Nada máis. Gracias, Sara. Partido Socialista. Non vou a permitir que se engane a veciñanza. Normal que pídolle disculpas. Pido disculpas porque non é algo que me guste, sí. Pero que diga que non famos polos servicios sociais é unha mentira.
O sea, aquí a concelleira e eu fomos varias veces por ali a preguntar e a falar cas traballadores sociais do servizo. En ningún momento dixen que dixo vostede que nós non queremos que se contrate a empresa, o que é o único que dixen é que nos preocupa ese impas que vamos a ter que facer os pregos, que vamos a ter, e se valoran nas comisións, Sara, non é. Estou dicindo algo que xa falamos outro día sin esta tensión política. Non sei, por ice, estamos falando do problema e creo que falamos do mismo. Non o que nos preocupa é o que se vai facer agora. Creo que tamén a vostedes é normal, non? Que lles preocupe ese tempo que os usuarios van a estar sin unha empresa. Non sei canto será, uns meses, esperemos que pouco. E habrá que tomar unha decisión, ainda non dixeron tampouco cal é o seu plan que van a facer para ahora, home, traen isto, como di o BNG, hoxe tarde mal e arrastro. Nós tamén queremos botarlo aparte, bueno, nós o que queremos é que os usuarios estén ben atendidos. Non somos o goberno, somos a oposición, están cansados de repetilo, sabémolo. Vostedes fagan o seu traballo e punto, non máis. Gracias, BNG. Ben, nós claro que estamos a favor que se rescinda o contrato coa empresa despois de ver o informe, non só despois de ver o informe. É que isto xa tiña que estar iniciado fai tempo. Vostede di que é responsabilidade nosa de enterarnos do que ocurre no SAF. Evidentemente, e como vostede ben sabe, de feito, algunha vez se queixaron no pleno, estou todos os días en servicios sociais. A mí non me pode acusar de que non me entero. Pero a obrigación do goberno, que supoño que algunha obriga terán, será informar non só os grupos da oposición, porque quero recordarlle que nós representamos a veciñanza tamén do Concello de Mos. E vir a este pleno convocar comisións extraordinarias para dar unhas explicacións que non se deu ningunha. Non se deu ningunha. Entón, claro que estamos a favor de que se rescinda o contrato da empresa, pero non nestas condicións. Por iso solicito e pido, ahora que teño o tempo necesario, pido que a emenda de rescisión de mutuo acordo se vote por separado, porque non estamos de acordo que sea de mutuo acordo. A empresa non se pode ir de rositas. Non se pode ir de rositas. Non se pode ir de rositas deste Concello despois das falcatruadas que fixo, que están no informe. E que me diga vostede que o BNG o único que lle interesa é incautar o aval. Oxalá non houbera que incautar nada, oxalá non houbera que incautar nada, pero é impresentable que a empresa non reciba ninguna sanción. Iso é impresentable, nós iso non imos a votar a favor. Que se rescinda o contrato, totalmente de acordo. De feito, na comisión votamos todos os grupos a favor, se non me trabuco. Pero, de repente, no pleno, unha hora antes, nos enteramos que hai unha emenda dun acordo coa empresa, dunha reunión que tampouco se nos informou nada desa reunión. E chegou, parece ser, que o venres a última hora esta proposta. Bueno, pois ao mellor habrá que atrasar esta decisión unha semana ou uns días e convocar un pleno extraordinario para tomar a decisión correctamente. Isto é algo moi serio. É claro que nos preocupa un plan B. Na comisión e aquí tampouco se nos explicou cales son os procedementos e os pasos que van a seguir. Vai ser un contrato de emerxencia o que se vai facer? Vaise facer un novo pliego? Como se vai contratar a nova empresa? Iso todo é moi importante que se diga aquí. E por último, insisto, que o SAF é un servicio básico e esencial e debería de estar nas mans da Xunta nunha empresa pública que prestara este servizo. E ao mellor isto tamén é unha oportunidade para explorar de facer público este servicio, realmente público. De estudiar a municipalización e outras vías a través dunha empresa pública, porque está claro que estas empresas, moitas delas, hai algunhas, non quero meter a todo o mundo no mesmo saco, algunhas que o prestan ben, pero a maioría destas empresas só buscan o seu lucro e o rédito e lles dá igual o servicio ás traballadoras. Entón, pídolle, reitero, que se vote a emenda á parte, porque nós estamos a favor de que se rescinda o contrato, pero de mutuo acordo, que a empresa se vaya sin ningún tipo de sanción, niso non estamos de acordo. Ten a palabra a voceira de Política Social.
Bueno, dígolle a ambos grupos que, por suposto, que estamos preocupados. Claro que estamos preocupados. Como non vamos a estar preocupados con esta situación que non se deu nunca antes neste Concello? E aparte neste servicio que, como lles dicen, para nós é o servicio máis esencial, máis sensible que temos entre mans. Están moi preocupados vostedes por como se fan as cousas, pero é que nos poñemos nas mans dos técnicos, nos poñemos nas mans do que nos indiquen legalmente o secretario, o xurídico, as traballadoras sociais para ver como vamos a facer as cousas. Vostedes están dicindo que queren que sancionemos a empresa. Prescindir o contrato suporía encantar a garantía que a empresa ao mellor pois alegue que sexa o Consello Consultivo de Galicia quen teña que decidir que parte tenga razón. Iríamos nos a mínimo 6 ou 8 meses. Deste xeito, chegando de mutuo acordo, nun mes podemos ter zanjado isto. Nun mes ou menos podemos ter unha empresa prestando o servicio. Eu creo que deberían poñerse no sitio das familias, deberían poñerse no sitio das traballadoras, que queren ter unhas condicións de traballo digno, queren ter unha empresa que as respalde, que as apoie, e xa non digamos as familias. Por suposto, non se preocupen que vai a ser un procedimento totalmente legal, como lles digo, avalado polos técnicos. Di vostede, Gustavo, sempre está co mismo, co de municipalizar o servicio, que experimentemos. Dígalle vostede os 36 concellos que goberna o BNG que experimenten eles, sabe? Porque nós non vamos a experimentar con iso. Nós queremos que este servicio se preste impecable, dignamente. Por iso pensamos, estamos convencidos de que a solución é esta, que chegar a un mutuo acordo, que a empresa se vaya e que entre unha empresa da que teñamos, por suposto, boas referencias por parte dos sindicatos, boas referencias por parte das traballadoras e de outros concellos, que xa está a xefa do departamento desta semana pasada falando con varios concellos que tuveron algún problema, non como este, pero parecido, e que tuveron que cambiar de empresa. Por lo tanto, non se preocupen, que vai a ser impecable o que imos facer para que sexa da mellor xeito para as familias, para as traballadoras, para os usuarios e para o Concello. Nada máis. Gracias, Sara. Solo faltaba que non fora impecable. A ver se non foi impecable hasta ahora todo o que se fixo sempre, sempre. A vostede, señor Barcia, lle gusta a salsa, pero a min me gusta a seriedade. E, polo tanto, vostede aproveita calquera cuestión para facer un debate político. Señor Alejandro, mire, é que efectivamente somos políticos. Vostede se considera un político de metade e a mí me considera unha gran política. Eso é a súa percepción. Non lle vou decir cal é a miña, hacia min ou hacia vostede. O que si lle digo é que, a pesar de ser políticos, ou ademais de ser políticos, hai cuestións que non pode ser cuestión de un debate político, como é os pais e as nais e os nenos e as nenas. Me reitero no que dixen. Non vou a facer un debate político coa educación dos nenos do mestre Martínez Alonso. Non o vou a facer. E con isto tampouco. Porque estamos a falar do contrato máis importante do Concello de Mos, non polo importe, que tamén, polo que supón. Polo que supón porque hai casi 90 familias en Mos que teñen enfermos na súa casa e que necesitan axuda para que estén nas mellores condicións. E con esa bandeira dos enfermos, da dependencia, dos maiores, é co que actuamos con sentido común todos e cada un dos días. Estou segura de todo o que nos dirían se isto non ven hoxe aquí. Nos pondrían verdes. É dicir, nunca imaginei que ante esta contundencia desta alcaldesa, da concelleira do goberno enteiro, que atendemos o que nos informan as traballadoras sociais e, sin dubidalo, rescindimos o contrato, nunca imaginei ter esta reacción. Retrasar a decisión, e que isto é algo moi serio, por suposto. Por eso o traemos aquí, porque somos valentes e porque sabemos o que defendemos, porque isto é o máis serio que temos entre mans. Os maiores, os dependentes e os enfermos. E, polo tanto, desde o minuto 1 atendemos os informes técnicos. E os informes técnicos, tanto de Secretaría como de Política Social, foron dando as pautas do que había que ir facendo. Recolleron as queixas todas que había desde o minuto 1. Nin eu, nin a concelleira ten que chamarlle a vostede para contarlle como mal funciona un servicio.
Solo faltaba. Solo faltaba que teña que contarlle eu que hoxe tuvemos 5 queixas dunhas familias. Solo faltaba. Vostede ten acceso a falar cos técnicos, o solicita e yo transmiten. Solo faltaba que teña que eu darlle esa información. A información do que ocurre no Concello de Mos cada día a teñen os funcionarios e o goberno. E vostede, cando algo queira sabelo, o pregunta. Outra cuestión é que a alcaldesa tome a decisión e a comunique. Primeiro, a tomamos o goberno. Sí, o goberno tomou a decisión e o comunica e se trae ao pleno. A vostede lle parece mal que eu lle dixera antes aos medios de comunicación que a vostede? Pois se iso é o que lle preocupa, o que debería preocuparlle é carai, vou a falar coa traballadora social, coa xefa do departamento, porque isto ten que estar, a verdad, que moi mal para que a alcaldesa tome esa medida. Esa medida que a tomei e a trouxen o antes posible a pleno. Tarde, mal e arrastro, dice o concelleiro do Partido Socialista. É que eu non dou crédito que levo escoitado hoxe aquí. Mire, o primeiro de todo é o informe demoledor. Non solamente por escrito, senón do que Loli pode contar. O demoledor é o que contan as familias. O demoledor é o que contan as traballadoras que tamén aproveito para saudalas. E o demoledor sería non traer isto hoxe aquí. E o demoledor sería que vostedes non voten con unanimidade todo, o acordo e a emenda. E por qué? Porque efectivamente aquí hai dous camiños. Un camiño é o mutuo acordo e iso que significa que a empresa se vai mañán mismo, que deixa de dar o servicio a esa empresa catastrófica, que deixamos de ter as queixas todos os días, que deixamos de ter este descontrol, que non son capaces de poñer este servicio en marcha como ten que ser. Sabe por qué? Porque son estas empresas que o que van é a pela. E isto que lle digo eu a vostede, lle dixen na cara o seu responsable que me reunín esta semana, que solicitou vir a falar comigo para ver se isto se podía reconducir. Por respecto ao atendín, diante da traballadora social, por suposto, do secretario e da concelleira. E lle dixen, non tería que estar aquí sentada, porque non merecía nin que eu escoitara o que me veña a decir despois de todo o que aconteceu estes últimos 7 meses. Pero o que lle quero decir é que se vaya canto antes. Que se vaya canto antes, porque vostedes se presentan o mismo a un contrato de limpeza de camiños que a cuidar as persoas maiores. E aquí non todo vale. Pido silencio, por favor, ao Partido Socialista. Se acaban de presentar a un tema de limpeza do Concello de Mos. E iso é a mí o que me molesta. As empresas que van á pela e lle dá igual que sean enfermos, que sean maiores. E con contundencia vamos a actuar. E polo tanto, o que lle dixen foi: busquemos a maneira, Loli, secretario e Sara, de que se vayan canto antes. E hai dous camiños. Incautar o aval, sí. 100.000 euros, sí. Saben o que significa eso? O que significa eso é que a empresa vai a ir ao Consello Consultivo. O que significa eso que vai ir ao xulgado. O que significa eso que vai a recurrir. E pode pasar un ano, poden pasar 2 anos. E, mentras tanto, Serveo sigue sendo a empresa que está prestando o servicio. Por eso eu aquí con contundencia e valentía lle digo, pois eu prefiero non incautar ese aval, que se marchen de mutuo acordo, pero que se van o día 1 de outubro. E se acabou. E se acabou. E que fai o Concello de Mos? Pois fai un novo prego para contratar unha nova empresa, que vai a tardar, evidentemente. Canto vai a tardar o proceso entre que se sacan as bases, se publican, se inicia o trámite e se adjudica? Pois pode tardar 8 meses. Pero que ocorre? Que no momento que esta xente hoxe votamos o mutuo acordo, se marchan. E o Concello chama a outra empresa para que a partir de mañán empece a prestar o servicio hasta que haya unha nova licitación. Esa é a diferencia. Por iso estou justificando que 100.000 euros importan cando falamos de 87 familias. Non importan. 100.000 euros que cobraríamos dentro de 2 anos e mentras temos que estar aguantando unha empresa incompetente, unha empresa que non responde, unha empresa que pon en situación de pánico as familias, as traballadoras queixándose, unha desgracia. É como podía describir eu leer os informes da traballadora social, escoitala. Entonces, eu o que estou aquí defendendo é que priman para nós os que están sendo atendidos. É o contrato máis importante do Concello, polo que supón, porque hai 87 persoas que están en situación pois, de enfermedade, de dependencia, da súa idade, da súa condición física e necesitan un apoio. É unha persona que entra na súa casa
e que colaboran nas tarefas domésticas. Por iso tamén lle decía eu a este señor que é imperdonable o que acaban de dañar o noso servicio. Esta é a joia da corona, diría eu, porque Mos é un dos concellos da provincia de Pontevedra con 15.000 habitantes que ten máis SAF. Sí, é unha sorte poder decir isto, pero estou documentada. Saben o que conseguiu eso? Quen foi? Pois eso foi unha traballadora social excelente, como é Loli, e todo o equipo que está ao redor dela. E foi pois que as empresas foron cumplindo cos seus máis e cos seus menos. Pero aquí no rural, ser capaces de darlle confianza á xente que lle abra a porta da súa casa para que entre unha persona allea para coidar o máis valioso, que é seu pai, súa nai, seu fillo, pois eso o conseguimos. E eso o están botando por terra. Por eso que ni un minuto máis. O que nos queremos é recobrar a confianza das familias, recobrar a confianza das persoas que necesitan este servicio, e que non o vou a dubidar. E vi aquí a decir cousas que vostedes non fan onde gobernan, é de risa. É de risa, cando non hai ningún concello do BNG que teña isto público, ni uno. Todos o teñen en unha empresa, porque nadie iso quere xogar. Todo o mundo quere facelo o mellor posible. E o concello non ten recursos, nin económicos, nin humanos, para poder dar un servicio con seguridade e que non ocurran pois fracasos. Sí, por que non lle pregunto aos concellos do BNG por que teñen o servicio privatizado? Todos, todos. Porque está moi ben falar coas traballadoras e facer demagoxia, eso está moi ben que o fagan. Pero díganlle a verdade. E díganlle que onde vostedes gobernan, os servicios están como de Mos, privatizado. Porque o que queremos é garantir que o servicio se preste da mellor maneira. E sempre tivemos bastante sorte. Insisto, cos seus máis e cos seus menos. Porque, efectivamente, pois un servicio tan delicado nunca se vai a prestar o 100% de satisfacción para o 100% das familias. Sempre vai haber incidencias. Sempre vai haber queixas, pero hai que tratar de que se presten as mellores condicións. Este servicio non pode continuar nas mans de Serveo. Este servicio necesita que Serveo se vaya do Concello de Mos canto antes, e o que estamos a facer aquí é ser responsables. Primeiro, rescindir o contrato según manda o secretario, según os trámites que marca a lei do regulamento do Concello, e terceiro, facer o posible que é un mutuo acordo para que esta empresa se marche mañán e empece unha nova empresa. Eso é o que vamos a votar aquí en conxunto, para o que pido o voto a favor. Votos en contra, abstencións, BNG, votos a favor, Partido Socialista, Partido Popular, queda aprobado por maioría. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o nomeamento do novo xuíz de paz, que o expediente 2913/25 pasou por comisión informativa. Dictaminado favorablemente na comisión informativa de réxime interior do pasado mércores. Ten a palabra o BNG, perdón, leo. Bo día a todos. Dentro do prazo habilitado, afecto presentar as seguintes solicitudes, que a de Laura Pedreira Estevez e Laura Nieves Crespo González. Visto o informe de Secretaría, con data do 4 de setembro de 2025, tendo competencia ao Pleno para a adopción de acordo correspondente á elección do xuíza de paz sustituto ou titular, que deberá ser adoptado por maioría absoluta do número legal de membros da corporación. Visto o exposto do informe de Secretaría e o ditame da Comisión Informativa correspondente, propónse a adición dos dous seguintes acordos. Primeiro, elixer a dona Laura Nieves Crespo González para o seu novamento como xuíza de paz de Concello de Mos polo Tribunal Superior de Justicia de Galicia, e segundo, da traslado do presente acordo xuíz decano de Porriño, que levará a sala do goberno do TSJ de conformidade co disposto nos artigos 10.1. Con mesmo criterio que se fixo na elección do sustituto, levouse a comisión a valoración e a votación das candidatas, e aquí temos a persoa que quedou nomada. Gracias, Leo. Partido Socialista. Moi ben, traen o nomeamento do xuíz de paz pois sen ter estudiado as candidaturas, como se demostrou nas comisións. En este caso nos traen unha candidata que non é de Mos, que sabemos que posiblemente non sexa a xuíza de paz definitiva, porque non sabemos cales son os seus motivos polos que presentou a candidatura.
Este escenario, pois, comentámolo nas comisións informativas e non sei, pois quero trasladarlle que se volve a vir este tema ao Concello, pois se faga de outra maneira. Está claro que, bueno, vostede en redes, ten as redes para publicar as súas fotografías e demais, pero tamén ten as redes para publicar estes temas para que a veciñanza de Mos se entere e sepa que se está buscando e necesitamos unha xuiza ou un xuiz de paz. Entón, pois, queremos que para, seguramente, que este tema vai volver ao pleno, cando esta rapaza que propoñen que nos absteremos, porque é a súa proposta, e reitero que o que nos gustaría era que se presente alguén de Mos e que sepamos por que se presenta para, digamos, que sexa unha xuiz ou un xuez de paz definitivo. Gracias. Gracias. Gustavo? Ben, é reiterado, non sei cantas veces xa temos traído a este pleno cuestións relacionadas co xuiz de paz ou a xuiza de paz, entre sustitutos, titulares, etc., pois bastantes veces. E sempre nos atopamos coa mesma problemática. A realidade é que o sistema de elección é bastante mellorable e creo que o goberno podería mellorar o sistema de elección xunto co, si quere, porque visto que non queren contar con nós para nada, para mellorar isto. En primeiro lugar, entendemos que poñer o que si, como mínimo que exixe a lei, un simple anuncio no BOPO, no Boletín Oficial da Provincia, non é suficiente para que todo o mundo que este interesado en presentarse para a xuiz de paz se entere, porque non todo o mundo está lendo o Boletín Oficial da Provincia todos os días. Entón, como dixemos na comisión, pois estaría ben que se isto volve a acontecer, pois que se publique nas redes sociais do Concello, na página web do Concello, no tabuleiro de anuncios do Concello de Mos, se publique o anuncio de que hai unha vacante no xuiz de paz para que se presente a máis xente posible. Porque neste caso, noutras ocasións se presentaba máis xente, neste caso só se presentan dúas mulleres. E despois ven outra problemática, como valoramos si son idóneas ou non, ou cumplen os requisitos que establece a lei. A lei o único que establece é que, según o noso criterio, o criterio dos concelleiros, eleximos o xuiz ou a xuiza de paz. Eu non sei vostedes, pero nós, lendo simplemente un currículum, non é suficiente para valorar todas as variables que ten un xuiz de paz, que é resolución de conflictos, coñecemento de territorio, etc. E pois hai outra eiva, que estas dúas mulleres non son do noso Concello, que iso non tería por que ser un demérito, pero tamén pode ser relevante a capacidade de que teñen de acceder ás instalacións do xulgado, que coñecemento teñen do noso territorio, etc. Entón, nós tamén lle propoñamos na comisión que a mellor había que ter unha entrevista persoal, non algo complexo de 300 preguntas ni nada polo estilo, pero a mellor habría que ter unha entrevista persoal coas candidatas e facerlle estas pequenas preguntas: onde vivides, que coñecemento tedes de Mos, por que vos presentades a xuiz ou xuiza de paz, e aí facer unha valoración máis ponderada, non só lendo un currículum e vendo unha foto, que iso que nos expresa é que sí, que son licenciadas en Dereito, pero non nin as motivacións nin os coñecementos que poden ter das necesidades. Imos a externos polo que dixemos, porque nos falta información para ter unha valoración o máis correcta posible de que persoa sería idónea. E propoñemos de que se isto volve a vir no curto plazo a pleno, que se faga dunha maneira diferente para ter un mellor criterio. Nada máis, gracias. Gracias, Leo. Sí, recollemos todas as suxerencias que aportan. De todas maneiras, Alejandro, que miraba que estaba bastante confundido co sistema, fai 3 meses nomeamos a xueza sustituta, en ninguna destas proposicións se fixo. Tuveron unha oportunidade para facelo e dicir, oye, se vai a sustituir sei que está vencendo, porque todos sabemos os plazos, o xuez titular, oye, por que na próxima non facemos estas consideracións? Nadie se aportou e foi fai 3 meses. O sea, que agora está ben que o digan, teñen que dicir sempre algo, pero bueno, eu recollo todo o que dice Gustavo, que dice vostedes, pero fai 3 meses estuvimos con esta mesma historia e non se dixo nada. Gracias.
Algúnha palabra máis? Si, Gustavo? Home, eu recordo esa comisión e cousas dixéronse, Outra cousa é que vostede non se acorde, nin as anotara, que é moi probable. Pero cousas se dixeron que o sistema non estaba ben, planteáronse dudas de como se estaba levando a cabo, porque lle recordo que non era o titular o que estábamos elexindo, era o sustituto. O sustituto, que é un proceso totalmente diferente a este. E o que non tiñamos claro, non sei se vostedes tiñan a información e non la transmitiron, como é habitual, de que o titular fora a cesar ou dimitir do seu posto. Entón, propoñemos as cousas cando as propoñemos, pero nesa comisión, e se quere, recolle a acta, e mire, propuxéronse cousas de que había que darlle unha volta ao sistema. Porque era hasta ridículo, porque non chegou a sustituta que aprobamos, non chegou nin a tomar posesión. Que despois tuvamos que volver a facelo, porque non chegou nin a tomar posesión. Entón, non nos recrimine que non propoñemos nada. Cando propoñemos cousas, vostedes son o goberno, fan o que queren. Cando as propoñemos, é que non nos dixestes antes. Aclárense, porque despois non fan nada do que lle propoñemos. Non fan nada do que lle propoñemos. É que eu alédome que recolla, está ben que isto estea grabado, porque as comisións non son gravadas, e que recolla. Se por desgracia isto volve a ir a pleno no curto prazo, pois veremos se toma nota ou non. Pero non nos recrimine que non propoñemos cousas, porque sí que as propoñemos. Outra cousa que vostedes fan oídos sordos. Leo? Nada, simplemente que o que se falou na comisión non é estritamente o que estamos a falar neste momento. Ali están un pouco perdidos, que o que se solicitou nesta nova elección do SUID, que foi participativa e incluílos, foi porque se está rindo. Lle digo por segunda vez ao Partido Socialista que manteña silencio. É que non estou dicindo nada que non fora nese momento, pero... No. A ver, por favor. Vamos a ver, pero de maneira que nos podíamos chegar a unha proposta e nos o que quixemos foi, dado calado da decisión que era do SUID de Paz, de facela en común con vos ali. Se comentaron temas, pero non se dixo nada, como ahora neste momento me dices, para a próxima vez queremos entrevista detallada, pois poñemos unha entrevista detallada, pero non estaba. Isto facímoslo fai 3 meses, non foi fai un ano. Simplemente o que te estaba dicindo. Gracias. Bueno, moitas gracias a todos. En todo caso, pois todos somos conscientes de que este é o procedimento que marca a lei, é o procedimento que fan todos os concellos e que pode estar desfasado, pois pode estar. Pero non simplemente o que estamos facendo o que marca a lei, porque a ver se da maneira que vostedes están expresándose no debate é que algún veciño pode pensar que nós estamos facendo as cousas mal. Estamos facendo as cousas como marca a lei. Que poida estar obsoleto, podrás estar obsoleto, efectivamente, pero non hai onde máis rascar con respecto a esta cuestión. Así que a alcaldesa é a que fai unha proposta da candidata a SUID de Paz e se vota. Vostedes teñen dereito a absterse porque están na oposición e nós temos que nomear a alguén porque estamos no goberno. Así que procedemos á votación da SUID de Paz. Votos en contra, abstencións, Partido Socialista, BNG, votos a favor, Partido Popular, queda aprobado por maioría. Pasamos ao seguinte punto, que é o expediente 487 do ano 23, que é a desestimación do recurso de reposición imposto contra o acordo de aprobación do proxecto de expropiación para a execución da obra Humanización da Estrada Pereira hasta Meiga. Isto pasou por comisión informativa, dictaminado, non sei se podería tratar co seguinte punto. É do mismo, son diferentes, sí. Pasou por comisión informativa? Dictaminada favorablemente na comisión informativa do pasado mércores. Sí, son os textos plurinais. Adiante, ten a palabra Laura, a concelleira responsable deste expediente. Bueno, buenos días a todos y a todas. Siendo interés del Ayuntamiento la ejecución de la obra Humanización Estrada Pereira hasta Meiga, a esta obra que abarca desde Camino La Siña hasta La Candosa, tras la aprobación definitiva de este proyecto en pleno en marzo de este año y debido a que no fue posible obtener de manera amistosa la totalidad de los terrenos afectados, estamos hablando de 3 parcelas de un mismo titular de entre más de 100 parcelas que tuvo que acudir a un procedimiento de expropiación y que se aprobó en el pleno del pasado mes. Se notificó a los expropiados y presentando uno de ellos un recurso. Entonces, se somete a votación la desestimación del recurso interpuesto por el titular de la finca número 3, al no estar de acuerdo con la superficie expropiada y mostrando su preocupación porque la finca quede con el acceso que antes tenía. Siguiendo los informes jurídicos,
Este recurso va a ser desestimado teniendo en cuenta que la expropiación se realizó sobre la base cartográfica como es el catastro, cuyo contenido tiene la presunción de exactitud, presunción que no desvirtúa al recurrente al no haber aportado ningún plano georreferenciado que sustente mínimamente su pretensión. Respecto de su preocupación por el acceso, evidentemente en el proyecto de obra se contempla el servicio de acceso en las mismas condiciones de las que disponía con anterioridad a la ejecución del proyecto. Concluyo diciendo que, que esto es una buena noticia, que el Concello ya tiene la disponibilidad de los terrenos necesarios para hacer y llevar a cabo la obra, que una vez que se encuentran levantadas las actas de ocupación y de pago, y que estas obras se iniciarán próximamente calculamos en el mes de noviembre. Esta es una obra que suscita entre todos los vecinos gran interés, principalmente en las parroquias de Pereira, Sanguiñeda, Petelos y Tameiga, por la cual discurre la vía. Pero no solo en estas parroquias, sino también del resto de vecinos de nuestro ayuntamiento, al ser un vial que vertebra una gran parte de nuestro territorio y que conecta importantes centros educativos, instalaciones deportivas y accede a viales principales como es la autovía Vigo-Porriño. Por eso pido el voto favorable. Gracias, Laura. Partido Socialista. Este outro recurso que ten o proxecto da carretera de Pereira hasta Meiga, no que neste caso se di claro que non se contempla o deseño dos accesos nas fincas afectadas no recurso e tamén se di que é necesario deseñar algún tipo de solución tipo rampa ou similar. O Goberno do Concello comprenderá que non podemos votar a favor de desestimar este recurso sen antes ter claro cal vai ser a solución a ese problema que se plantexa no recurso. Como sempre, a oposición se facilita información tarde, mal e rastro, xa que o coñecimos na convocatoria das comisións. E a información que se nos deu na comisión foi simplemente que non era tal a problemática que había neste recurso. Nada máis, queremos simplemente recalcar a importancia que teñen este tipo de feitos para obras como esta e que se que queren o voto favorable da oposición informen antes destas comisións. Gracias. Gracias, Bénega. Ben, o asunto que se está votando non é a obra en sí, nin o proxecto. Fixe unha explicación do proxecto, alabando as súas virtudes, non vamos a entrar nese tema, senón que estamos votando a desestimación dun recurso de reposición. Con respecto á obra e ao proxecto, o que decimos sempre, hai que ter ambición e pensar máis a longo plazo que a curto prazo, que é como se están facendo últimamente as obras e os proxectos, e iso sí que yo criticamos. En canto ao que é o recurso de reposición, xa dixemos na comisión e vamos a decir aquí no pleno. Cando unha persoa, un veciño, unha veciña, presenta o recurso, unha alegación, hai que contestarlle, nos entendemos, co mismo cariño co que as persoas presentan a alegación ou o recurso. E nos entendemos que esa contestación non é válida co que se lle contesta. Se a veciña, neste caso, a veciña está dicindo que o catastro non reflexa ben, como todos sabemos, o catastro non está ben, aínda que a lei lle dá a presunción de veracidade, non lle dá tanta cando dice que se está o rexistro, o que prevalece é o rexistro público, o rexistro da propiedade, perdón, sobre o catastro, é que son conscientes de que o catastro ten moitísimas eivas. Se na alegación o que está dicindo esta veciña é que non está ben recollido no catastro, é que o proxecto e o Concello non presenta un estudio topográfico, o que non se lle pode contestar é dicir, non, presente o vostede. Home, eu creo que non se lle debe de contestar así. Porque está facendo unha preocupación que ten, está poñendo uns argumentos que efectivamente habrá que rebatir con outros argumentos, non decir, bueno, o que digo o catastro. Bueno, eu creo que non sei. E despois, fala de que no proxecto non está contemplada como se van facer as rampas de acceso. E aquí se lle contesta que están previstas rampas de acceso. Non se lle está contestando o que está dicindo. Se está dicindo que non están contempladas como se van facer, non que estean, sino como. Se van ir dentro da propiedade, se van ir en espazo público,
si van ter a inclinación ou van respetar o rasante ou non. Todo iso non se contesta na alegación. Simplemente se dice, están contempladas, pero non é o que presentou. Presentou que non se especifica no proxecto como se van a facer. Porque non é o mismo que fagan a rampa de acceso en terreno público que fagan na propiedade. Cambia. Por tanto, nós non imos a votar a favor, imos a externos, porque entendemos que non está ben contestado o recurso desta veciña. Gracias, Gustavo. Laura. Bueno, muchas gracias. Bueno, decirte que empecé la respuesta diciendo, o la presentación, perdón, diciendo que se sometía a votación a desestimación. Vale. Después, todo el proyecto, digamos, la referencia fue el catastro para llevarlo adelante, tanto para lo que fueron las cesiones como para después las expropiaciones. Seguimos refiriéndonos al catastro, sigue siendo nuestra referencia y si no estás de acuerdo con lo que allí se establece, como el resto, pues entonces tendrás que tú presentar, entiendo, un levantamiento topográfico que respalde lo que tú estás diciendo. Eso es lo que yo creo. Y eso es lo que sostiene el informe jurídico que avala esta desestimación. En cuanto al proyecto, el proyecto es, no sé si lo has consultado, se puede consultar y allí está recogida que se mantiene el acceso. Que se le explique a la persona detalladamente cómo se va a hacer, si lo que se garantiza es el acceso y creo que con eso es suficiente. Gracias. ¿Más palabras? Gustavo, Alejandro. Ben, a ver, primeiro, si o Concello circunscríbese únicamente a lei, só faltaría. Aquí o que estamos dicindo é que efectivamente dos 100 propietarios que hai, só no proceso anterior creo que 3 presentaron alegacións e agora só unha persoa presentou o recurso de reposición porque non estaba de acordo coa desestimación que se fixo das alegacións anteriores que votamos no pleno pasado. Nós o que estamos dicindo é que hai que ter un pouco máis de mimo a hora de contestar, porque se esa persoa se molestou e perdeu o seu tempo, tamén o goberno, o Concello, tamén debe de ser perder o seu tempo nunha contestación o máis acaída posible. Claro, un estudio topográfico para unha persoa, eu entendo que é dificultoso, aparte de caro. Entón, eu entendo, aparte de que, bueno, nese punto, a mellor se lle pode exixir que sea el quen presenta as probas, pero, bueno, é que a ela, ou neste caso a quen lle están expropiando. Entón, poñer a carga sobre o usuario, bueno, esa parte podemos estar máis ou menos de acordo, pero na segunda non. Se a alegación é que non está contemplado como van ser os accesos, o mínimo que os técnicos expliquen como van a ser. Non que existen. Que existen está claro. Pero como? Polo que lle decía antes, a rampa de acceso vai ser na propiedade ou en dominio público. Vanse respetar as rasantes, que ancho vai ter, etcétera, etcétera. Iso non está contestado simplemente se dice, no proxecto están contempladas. Pero que iso non é o que se pregunta. Bueno, perdón. E por iso entendemos que se debería de afinar a resposta. Evidentemente, non se vai convocar outro pleno para afinar. Nós entendemos que en cuestións futuras que se afinen un pouco mellor as respostas neste eido. Bueno, gracias, Laura. Bueno, manifiesta su preocupación por el acceso. Si también la persona estaba tan preocupada, no me consta que haya ido al ayuntamiento a solicitar información concreta de cómo va a ser ese acceso. No me consta. Entonces, está en el proyecto y solamente tiene que consultarlo. Si tiene dudas, pues hablar con el técnico competente. ¿Vale? Ya está. Procedemos, ¿no? Procedemos a votación. Votos en contra, abstencións, BNG, Partido Socialista, votos a favor, Partido Popular queda aprobado por maioría e pasamos ao punto 6, que é o expediente o mesmo 487/23, elevación dos límites temporais dos gastos plurianuais do contrato de humanización Estrada Pereira Satameiga. Foi tamén a mesma comisión informativa? Tamén ditaminado favorablemente. Moi ben, ten a palabra Laura de novo.
Bueno, nada, decir que esto es un trámite administrativo necesario cara a la contratación de esta obra que hablamos anteriormente, la humanización de la Estrada Pereira hasta Meiga, y que el pliego de cláusulas administrativas particulares pues, prevé que empiece, que tenga una duración de un año, que se inicie en este año 25 y que finalice en el año 26. Entonces, es la intervención municipal la que determina la necesidad de adopción de este acuerdo plenario de elevación de los límites temporales del gasto plurianuales previamente a la autorización del gasto de la contratación de la obra de la humanización Estrada Pereira hasta Meiga. No tiene más, es un mero trámite administrativo. Unha intervención? Non, bueno, pois, como di Laura, é un mero trámite administrativo no que neste caso estaremos a favor. Gracias. Benega? Procedemos á votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Perdón. Vale, votos a favor, Partido Popular, Partido Socialista, abstención do Benega. Pasamos ao seguinte punto, que é o número 7, que é o expediente 3281/2025, irmanamento con Pecinoc, que ten tamén pasado por comisión informativa. E tamén favorablemente na Comisión Informativa de Réxime Interior de Persoal. Bueno, pois como non está Julia, pois tamén vai a ser Sara quen defenda este asunto. Adiante, Sara. Bueno, a aprobación desta memoria é un paso máis que ten por obxecto establecer os fundamentos e base do irmanamento entre o municipio de Mos, en Pontevedra, e o municipio de Pecinoc, en Eslovaquia, situados a unha distancia aproximada de 2.100 kilómetros. Este irmanamento susténtase nos lazos económicos e sociais xerados pola empresa Copo, que conta con plantas de produción en ambos os dous municipios, promovendo o emprego, o desenvolvemento industrial e a riqueza local. Este proxecto nace, como dixen, do Grupo Copo, empresa internacional de referencia na fabricación de componentes para o sector automobilístico, que mantén un forte arraigamento nos dous municipios, en Mos e en Pecinoc, xerando unha rede de intercambio económico e cultural. Ambas as comunidades comparten intereses comuns, como o desenvolvemento sostible, a innovación tecnolóxica e o benestar social. Pecinoc enmárcase na rexión de Bratislava, ao suroeste de Eslovaquia, é unha cidade que conxuga historia milenaria, paisaxe vitícola e unha identidade cultural moi marcada pola tradición do viño. Está situada a 20 km ao nordés de Bratislava e ten unha poboación de ao redor de 24.500 habitantes, o que lle confire un ambiente de cidade pequena onde o rural, o histórico e o moderno entrelázanse. Un dos eventos máis emblemáticos de Pecinoc é a súa festa da colleita, celébrase anualmente durante a terceira fin de semana de setembro e tuvemos a sorte de poder compartir esta festa con eles. Fomos invitados este ano e acudimos a alcaldesa, a concelleira de Emprego e eu como concelleira de Cultura. Durante esta festa, que ocupa todo o centro histórico da cidade, pois Pecinoc transfórmase e as rúas enchense de postos de gastronomía típica eslovaca, música tradicional, música contemporánea, mercados artesanais, desfiles folclóricos, actuacións culturais, arte, actividades para as familias e degustación tamén en bodegas. Serveunos esta visita para intercambiar ideas entre a súa festa e a nosa festa da Rosa, que, inda que son diferentes, pois teñen bastantes similitudes. Destacar tamén que nos parece moi importante que o nome de Mos estivo presente durante toda a fin de semana, sendo un gran orgullo para nós. A pesar de que Pecinoc, como dixen, é un concello de 24.500 habitantes, durante as festas é visitado por máis de 50.000 persoas. Polo tanto, pedirlles o voto a favor para poder proceder e poñer en marcha proxectos de interese para o noso municipio e para os mosenses. Gracias, Partido Socialista. E traen a aprobar o expediente do irmanamento con Pecinoc. Pero o certo é que xa parece que estivera feito. Vostedes, o goberno de Mosa, xa viaxaron a Pecinoc antes de debatilo e aprobar no pleno, non? Bueno, sabemos que o teñen que traer a pleno para notificar aos centros exteriores e o resto da igual. O único que queda claro con isto é que o que buscan, como sempre, é a foto, non? O aprobar o expediente despois. Primeiro a foto e despois e tal aprobamos o expediente, vale. O noso grupo non ten nada en contra de irmanarse con povos, por iso pois nos vamos a abster.
Aínda que isto non significa que tiñamos moi claro, nada claro, os beneficios que vai ter o Concello de Mos con este irmanamento. Na memoria, para justificalo, atopamos grandes referentes da cultura mosense, como pode ser Juan Magán. A Festa da Rosa, festexada coa banda da Deputación de Ourense. En serio que iso que teñen que resaltar vostedes de Mos? Onde están as rondallas? Onde está a banda de música de Torroso? Onde está o Teatro de Louredo e o Teatro de Cela? Onde está a banda de acordeóns Metropolitana e Argonaut Band, que son a día de hoxe a mellor banda de arconistas de España? Aínda que todos os grupos que lle nombrei antes teñan unha escasa colaboración do Concello de Mos, recorden que son de Mos. E como gran infraestructura, como non, o grande proxecto 360 que saben que toda a problemática que supuxo, non sei. Algo que imagino que cando veñan aquí os corporativos de Pecinoc lle van a ensinar, e lle van a ensinar como hai unhas obras destrozando un monte que creo que en Pecinoc, polo pouco que vexo, pois eles sí que coidan bastante o monte. Nombran o Pazo de Mos, pero nomeano por riba. Nombran o Castro de Torroso, pero normal que teñan que nombrarlo por riba porque non adicaron nin nada, para pôr en valor o Castro de Torroso. E os muiños tamén din algo, pero nada, temos unha vía romana tamén, pero tampouco din nada. O importante é Juan Magán, a Festa da Rosa e o Celta, xa sabemos. É moi triste, é moi triste esta memoria para nós. Nos irmanamos con un pobo que iba al liño, non? Ten un casco histórico coidado, incluso me atrevo a decir polas fotos que ten unhas rúas peonísteas de postos, bueno, falan da típica comida eslovaca. Eles, por desgracia, non teñen a Juan Magán, como parece que temos en Mos. E sí que falan da súa música tradicional, falan dos seus mercados artesanais, falan dos desfiles folclóricos, da súa arte, da súa tradición vitivinícola, dos museos do viño e da cultura do viño, do que ven sendo a cultura do pobo. Iso que tiñamos que teremos, bueno. Das tradicións de Pecinoc, dos xardíns que teñen os castelos e demais. Bueno, hai máis cousas que ten Pecinoc, como poden ser servicios públicos como transporte, que tamén ten Pecinoc. Díganlle os traballadores de Pecinoc que veñan a traballar a Copo que compren un coche, porque non van a poder ir en transporte público, como seguro que os traballadores de Mos que están en Pecinoc poden ir en transporte público a traballar. Vamos, o que ven sendo un espello de Mos, se pomos en frente ao Pecinoc que a Mos, é un espello, un espelliño. Vale, non temos claro cal vai ser o beneficio, nin vostedes o teñen claro porque quedou claro na comisión, que van improvisando como é o habitual do goberno, non? Sobre todo en cultura, en estes temas, pois primeiro se aproba, primeiro surge a idea e despois vamos facendo. Os gastos non os sabemos, os gastos que se van a supoñer, non hai unha ruta e tampouco sabemos o que este irmanamento vai a supor para nós. Aprendan, como din na memoria, aprendanse o bo facer do goberno de Pecinoc, que eu creo que lle ten que dar moitas leccións. Gracias, Alejandro. Vénega. Ben, no pleno anterior votamos en contra do inicio do expediente baseándonos nun argumento fundamental, que era que se truxera unha liña de traballo, un informe elaborado con contundencia e con suficiencia para saber cal eran as iniciativas que pretendían facer e como se iba a facer. Díxesenos que se iba a traer a este pleno. Efectivamente, aquí está.
Pero, dende logo, este informe ten un montón de eivas e carencias que sinalamos na comisión, que tamén vamos a sinalar aquí, que, dende logo, non xustifican a que votemos a favor disto. Na memoria proposta, aparte de que, como se sinalou, que só se poñan fotos da Festa da Rosa e do Celta, home, pois indica unha pobreza de presumir do noso Concello de todas as virtudes que ten un pouco escasa. Un pouco escasa. Non vamos a entrar a valorar Pecinoc, porque iso terían que facer os concelleiros de Pecinoc, se lle parece ben que está ben reflexado. Pero sí, bueno, que se teña como fío condutor Copo, xa o dixemos no pleno anterior, home, para nós non ten suficiente entidade como para que levemos todo este traballo. Creemos que hai que buscar algo de contundencia que se podría aportar aquí, entendemos que non. Por certo, estaría ben no informe que tamén falaran da Comunidade de Montes de Tamega, que gracias a eles Copo sigue en Mos. Entón, igual teñen que agradecerlo. Con respecto á proposta de irmanamento, que é o relevante, na comisión, e no pleno anterior, dixémoslle que truxeran unha memoria económica. No informe non existe nada parecido a unha memoria económica. Nin que gastos vai a supoñer, nin que beneficios vai a traer, nin como se van a obter os recursos a un longo, etc. E despois, o que se propón son todo lugares comuns que non se concretan en absolutamente nada. Por exemplo, obxectivos de irmanamento: fortalecer os vínculos culturais, económicos, sociais entre Mos e Pecinoc. Vale, eso está ben. En que se traduce? Que se vai facer? Como? Cando? Con que recursos? Fomentar o intercambio de experiencias no ámbito industrial, educativo, deportivo e cultural. Impulsar proxectos conxuntos, consolidar unha rede de cooperación, promover o turismo e o coñecemento mutuo das comunidades. Non fan ningunha proposta en concreto. Fan vaguedades, generalidades que non se traducen en nada. Posibles actividades e accións, intercambio cultural e educativo. A ver se aquí temos algo en concreto. Organizar programas de intercambio escolar e universitario. Hasta onde eu sei, o Concello de Mos non ten competencias en educación e tampouco temos unha universidade dentro do noso territorio. Está moi preto. Entón, non sei como dentro do Concello se vai organizar iso. Realizar feiras culturais, exposicións artísticas e concertos, desenvolver talleres e cursos de idiomas. Preguntei na comisión. Será de eslovaco e de galego, entendo. Tampouco se dice, non se dice nada. Crear mesas de traballo conxuntas entre os concellos e as empresas. Fomentar a creación do emprego local. E para iso hai que irmanarse con Pecinoc para fomentar o emprego local. E que son vaguedades, son cuestións que están ben sobre o papel, nadie vai estar en contra. Pero non o traducen en algo concreto, nunha proposta concreta. Como decía, un cando, un como e con que recursos. Na comisión se nos dixo que, bueno, que en Pecinoc, cando a alcaldesa e a Conselleira de Cultura e Educación foron ali, que o alcalde de Pecinoc, o goberno de Pecinoc, dixo que a través de fondos europeos. Pero aquí tampouco se pon. Nin se reflexa como, nin cando. E os fondos europeos van supeditados a un proxecto. E xa dixen ali, os viaxes que fixeron a Pecinoc, que nos sufraga? O Concello, vostedes do seu bolsillo, cando veñan eles acá, que nos sufraga? O Concello de Mos, o Concello de Pecinoc, cando se leva algún grupo, cando se faga algún festival alá, quen financia iso? Iso non é a través dun proxecto europeo. Iso non está na memoria. E por último, é tan importante iso, porque despois hai reparos de intervención, hai problemas de pago de facturas, etc. Supoño que en breves analizarán o tema do orzamento municipal de cara a 2026. Esperamos que, polo menos, poñan os gastos que prevén para isto no orzamento de 2026. Rematou. Gracias. Sara ten a palabra. Bueno, é unha pena, a verdad, que teñan esta triste visión deste irmanamento, de que non se alegren de poñer a Mos no mapa, de que non se alegren de que Mos este presente traspasando fronteiras. Os gastos
non se preocupen que os gastos non teñen que vir reflexados na memoria, os gastos aparecerán cando teñamos os proxectos, non, Gustavo, non. Os pasos a seguir, o primeiro paso que fixemos foi coñecer o lugar, o segundo, solicitaremos financiamento, pois sí, a través de fondos europeos, que para iso hai que estar irmandados primeiro, para poder solicitar os fondos, e despois presentaremos unha memoria dos proxectos que imos levar a cabo. Respecto aos gastos, o aloxamento foi pagado polo Concello de Pecinoc, estábamos convidados a ir, polo tanto, pagar un aloxamento. Os billetes pagounos o Concello, 4 billetes da alcaldesa, as concelleiras, unha persoa que se brindou a acompañarnos para facer de traductora, e foron un total, teño aquí a factura, de 1.500 euros os 4 billetes. E a estancia, o que son as comidas, cenas, traslados e todo iso, foi pola nosa conta. Decirlle tamén que sí que hai uns beneficios, preguntaba Alejandro polos beneficios, pois por suposto que hai uns beneficios. Sería fantástico que estudiantes de Pecinoc puderan vir a Mos e coñecer todo o que vostede dixo, as nosas rondallas, o teatro, as pandereteiras, os grupos de música, todo o que temos en Mos. Sería fantástico, pero para iso hai que mandarse e hai que pedir a subvención a través de fondos europeos. Con todo isto, pois que poderíamos facer? A verdade é que non somos os primeiros en estar orgullosos do noso, non fai falta que nos veña a dar leccións. Por iso, nos gustaría que pudiéramos facer intercambios culturais, intercambios educativos, fomentar o desenvolvemento económico. Estábamos ali, a verdade que me resulta curioso, non, ver que estén poñendo trabas a isto, e nos, en cambio, estábamos ali, estábamos pensando en que poderíamos facer para darlle vida ao noso Concello e que Pecinoc coñecera todo a riqueza cultural que existe en Mos, no? Crear intercambios de contactos no sector empresarial, no turismo, no ecoturismo, organizar programas de intercambios escolares, como lles dixen, realizar feiras culturais, exposicións artísticas, concertos entre ambos concellos, crear mesas de traballo conxuntas, impulsar desenvolvementos de proxectos innovadores tecnolóxicos. Hai miles de cousas que podemos facer hermanándonos, non con Pecinoc, con calquer outro concello. Para nós, a verdade é que é un orgullo haber feito este viaxe e poder empezar a traballar con eles. Compartir incluso boas prácticas de xestión municipal, aprender un concello do outro. Por lo tanto, nada, pedirlles o voto a favor, que me imagino que será en contra, pero que o pensen, nada máis. Gracias, Alejandro. O único que lle estamos pedindo é que planifiquen, Sara. Xa non é a primeira vez que traemos estas cousas que se poden... Sí, son beneficiosas, claro que son beneficiosas, dixen yo antes. Non vamos a votar en contra, nos vamos a abster, porque, como lle dixen antes, escoite, non estamos en contra de absternos, de irmanarnos con povos. Evidentemente é algo bo. Que pasa? Que, como sempre, o Concello de Mos non o planifica ben. Non o planifica ben. Non ten claro como ten que pedir esas solicitudes. Creo que eses dos fondos europeos deronlle outros a idea, palabras súas, foron a Pecinoc que non sabían como tiña que facer, e outro pobo que estaba irmanado, non é así, outro pobo que estaba irmanado con Pecinoc, dixe como se facían as cousas. Ai, Dios mío, non? Foi así, temos... Eu me imagino que constará na acta, pero eso foi unha idea que lle deu outro pobo que estaba irmanado con Pecinoc. Aquí a salto de mata, como se suele decir. Pero bueno, isto é algo que trae copo. E como decía o concelleiro do BNG, copo quedou en Mos a pesares do Concello de Mos. E gracias a unha comunidade de montes que foi quen de dialegar a pesares do bombardeo que estaba sufrindo esa negociación de parte do Concello de Mos. É unha vergonza. E agora traen isto de copo, nos parece moi ben. Nos parece moi ben, pero tamén queremos ver que teñan máis proxección. Bueno, xa se encargaron de darlle máis contido a parte do contido de copo. Gracias. Gracias, Gustavo. A ver, tamén hai cosas que me sorprenden un pouquiño, porque decir que non fai falta unha memoria económica cando xa hai gastos, pareceme un pouco... Gobernan así. Ala, que entren facturas polo Concello adentro, nin prevemos que vai haber o gasto, nin sabemos canto vai ser. Isto é a aprobación definitiva, Isto é a aprobación definitiva. Isto tiña que estar moito mellor traballado.
Así, despois nun punto que temos na orde do día, hai que levantar un reparo suspensivo precisamente porque non prevén os gastos. Pero sábenos perfectamente. Non vou entrar a valorar se eses 1.500 euros de viaxe son moito ou pouco. Iso é unha cuestión aparte. Pero iso xa é un gasto, iso vai en fondos europeos. Eu creo que non. Eu creo que non, porque como dixen antes, os fondos europeos van vinculados a proxectos. Vostede dice que os fondos europeos fan falta, hai que estar irmanado. Non. E máis, vostedes mesmo o dice o informe técnico do secretario. Non existe un protocolo ni unha lei que fale dos irmanamentos. Non fai falta vir aquí irmanarse con calquer concello para facer un proxecto en común. Non fai falta. E claro, dice que foron alá e aprenderon das boas prácticas municipais. Aquí non nas están aplicando. Porque unha boa práctica municipal, un orzamento é unha previsión. Non é o gasto real, iso sabe o calquera. Vostedes aquí non presentan ningún tipo de orzamento. Por non dicir, non presentan ningún tipo de proxecto nin actividade en concreto. Entón, isto non é unha boa práctica municipal. Igual teñen que ir a Pecinoga que llo expliquen. E despois, evidentemente, o Concello de Mos e calquera concello do planeta ten virtudes e ten cuestións culturais, históricas, paisaxísticas que mostrar ao mundo. Non fai falta ir a Eslovaquia. Podemos ir a Fornelos de Montes, que seguramente moitos de nós non coñecemos todo o rico patrimonio que ten paisaxístico, histórico e artístico. Non fai falta ir a Eslovaquia. Está ben? Sí, pero nós o que lle antepoñemos, e sempre o decimos, é que os recursos públicos son escasos e hai que mirar o céntimo. E vostedes iso non o fan? Evidentemente, porque como o diñeiro non é seu, pois tiramos pa diante. E así non se fan as cousas. E por iso hai que traer unha memoria económica, por lo menos para decir, temos previsto gastar 10, 20 ou 30. Nisto, nisto e nisto. E son previsións, que iso é un orzamento. Despois entrará e farase a liquidación e mirarase céntimo a céntimo. Pero, dende logo, isto non se pode traer así como se trae aquí. Isto é un panfleto. Isto é unha nota de prensa o que traen aquí. Dende logo non é un proxecto serio. E nós imos votar en contra. Moitas gracias, Gustavo. Ten a palabra a Sara. O de que iso é un panfleto é a súa opinión, por suposto. Se quixéramos ir a Fornelos, seguramente tamén estarían en contra. Porque están en contra, é o non polo non, sí. É o non polo non. Traíamos o que traíamos, sempre van a estar en contra. Alejandro non manipule, porque xa dixemos no anterior pleno que estes proxectos os levaríamos a cabo cos fondos europeos. O que dixemos foi que na visita coincidimos con persoas dunha institución de Albania e que xa estaban facendo os proxectos con fondos europeos. Non nos lo dixeron eles, xa o dixemos no anterior pleno. O que pasa que vostede se queda co que lle interesa. Eu creo que o único que foi unha vergonza, a verdad que foi a negociación entre Copo e a Comunidade de Montes de Tameiga. Chegar aos extremos que chegaron, iso sí que foi unha vergonza. Decirlle tamén que fala vostede dos gastos económicos. Hombre, eu creo que nos no noso orzamento temos unha partida para protocolo, que podemos gastar de 1.500 euros. Non temos por que traer un proxecto para viaxar a coñecer Pecinoc e empezar con este proxecto. A memoria económica será posterior, será cando sepamos se vai a ir un centro educativo, cantos rapaces van a ir, cando van a ir, como van a ir, onde se van a aloxar e o que costan os billetes. Iso será a memoria posterior. E, por suposto, non dixen que aprendéramos nesta viaxe boas prácticas municipais, dixen que era un punto desta memoria, non que as aprendéramos esta fin de semana. O que pasa é que vostedes manipulan e din o que lles parece. Este irmanamento que representa unha oportunidade única para fortalecer os lazos entre Mos e Pecinoc, promovendo e desenvolvemento cultura, educación, economía de ambas as comunidades e consolidando unha relación basada na cooperación, o entendemento mutuo e que queremos levar a cabo. Nada máis. Moitas gracias, Sara. Eu creo que estamos de noraboa, porque foi unha gran oportunidade a que Copo Ibérica nos levou a este hermanamento. Unha iniciativa de Copo, porque todos saben que efectivamente ten unha planta en Mos, unha planta en Pecinoc, condicións semellantes ao noso municipio do Deles. Bratislava, a gran cidade a donde se acercan os habitantes de Pecinoc a traballar e en este caso o movimento de Bratislava hacia Pecinoc, parecido ao de Mos e Vigo. Creo que desto xa falamos bastante, pero algunha pincelada sí que teño que dar. En primeiro lugar, isto retorcer
todo o que se pode retorcer unha cuestión. É dicir, que non porque non. Que non a Volta, que non o Celta, que non a Pecinó, que non a todo. Que non a todo. Eso é o que vostedes fan. A mí me parece un pouco incómodo cada vez que ven a pleno unha cuestión que é favorable para o noso futuro, para a nosa cultura, para salir das nosas fronteiras. Me parece incómodo ter que estar aquí explicándolle cousas que a vostedes lles dan igual. Podía non intervir, porque de verdad que se me revolveu un pouco o estómago cando lle escoitei, sobre todo a vostede, señor Figueroa. Pero non me vou a calar, vou a decirlle algunha cousiña que se vai a levar para a súa casa. Mire, que veña vostede a falarme de Copo Ibérica, da Comunidade de Montes de Tameiga, e que o señor Tuto faga así coa cabeza, deberían de meterse debaixo da mesa. Porque eu sí que fun testigo de todo o que aconteceu, e eu fun chamada a Copo Ibérica máis de unha vez, que tomase cartas no asunto, que mediase a Xunta de Galicia coa Comunidade de Montes de Tameiga, porque a Comunidade de Montes de Tameiga se marchaba para Portugal. Perdón, porque Copo Ibérica se marchaba para Portugal. Vostedes saben o que pretendían cobrarlle? Casi 800.000 euros de canon. 800... No, vostede non ten a palabra. Vostede non ten a palabra. Faga o favor, lle advirto que non ten a palabra. Non ten a palabra. E vostede non está aquí como directivo ni como persona da Comunidade de Montes de Tameiga. Está como concelleiro do Partido Socialista e este señor é o seu voceiro en este momento. E lle estou contestando a él. Si se dá por aludido, vostede aquí non está como persona da Comunidade de Montes de Tameiga. Moito lles molesta que lle conteste a estas cousas. E lle contesto con toda a valentía. Que non podía creerme eu que me viñeran a decir isto. Porque eu sei que efectivamente isto podía ocurrir, se podían marchar a Portugal. Sabía que había centos de familias que podían ver que se quedaban sin o seu emprego. E a presión laboral, a presión dos postos de traballo, foi o que fixo a Comunidade de Montes de Tameiga ter que doblar, porque non iban a aguantar a presión. Todos sabemos a que se dedica a Comunidade de Montes de Tameiga, e aí o deixo. E eu, desde logo, que non vou a defender aquí nunca a Comunidade de Montes de Tameiga. Despois do que leva feito, co futuro de Mos, cos intereses de Mos, e dice o señor Figueroa que presumimos do Galicia Sport 360, ese proxecto que está destrozando o monte. E que sobran palabras, señor Figueroa, sobran palabras. Eu lle digo que efectivamente ese é o noso proxecto, Galicia Sport 360. O proxecto que pon en valor o monte, o proxecto que pon en valor a Mos, o proxecto que pon en valor o deporte, salir Mos das súas fronteiras, de ser un territorio de oportunidades, e moito máis se podía haber feito, se non fora a manipulación e os intereses persoais e políticos. Pero vostedes veñen aquí a falar en un asunto de Pecinó, de cousas que non veñen ao caso, e que xa non teñen como encher os seus discursos, xa non teñen, porque mire, me fala de Juan Magán, da banda de gaitas de Ourense. Eu me sinto moi orgullosa de que viñera Juan Magán, que nos lo trouxera a Xunta de Galicia, de que estuvera abarrotado o Pazo. Me sinto moi orgullosa de que viñera a banda de Ourense, a banda de gaitas. Pero que ninguén deste concello dubida da paixón e da entrega e da defensa que facemos dos grupos de Mos, de manter as tradicións, de cuidar a nosa historia, de poñer en valor cada unha das nosas parroquias, dos nosos recunchos, das nosas gaitas, das nosas pandeiretas. Que vostede, mire, me paso os fins de semana visitando os centros, os actos, dándolle todo o respeto deste grupo de goberno onde vostedes non acuden a nada, nin vostedes nin os señores do BNG. Así que vostede acababa a súa intervención maravillosa dicindo que era moi triste todo isto. O que é moi triste é o que vostede dixo del principio a fin. A mí me gustaría que a xente de Mos hoxe escoitara o seu discurso. O seu discurso de voceiro do Partido Socialista, que é o grupo mayoritario da corporación na oposición, que escoitara o discurso que fixo para decir que non está de todo de acordo en que Mos se irmane con Pecinó. Unha poboación moi semellante a nosa. Eu estou moi agradecida á súa corporación, pero sobre todo a Copo, por haber querido este hermanamento que o único que vai a facer é reforzar os nosos lazos empresariais, moi importante, os nosos lazos culturais, os nosos lazos a todos os niveis, educativos,
de idiomas, etcétera, etcétera. Isto non fixo máis que empezar. Empezou con un acordo inicial que eles tomaron, tamén como a nós, que se termina con un acordo definitivo hoxe, que eles tamén tomaban esta semana, e que agora o que hai é que tratar de facer unha folla de ruta donde sexa todo o máis rico posible este irmanamento. Pero cal é o partido que non está de acordo en que un municipio se irmane con outro, precisamente en Eslovaquia? Si é unha sorte, xa lle gustaría a outros concellos da contorna que unha empresa teña esta iniciativa. Pero de verdad que vostedes tendrían de verdad unha forza de decirlle a Copo Ibérica non nos vamos a hermanar, porque non acabamos de ver os objetivos que podemos ter en común. Non acabamos de poder ver para que vendrá isto para mos de ben. Vostede non o dixo o señor Barcia. Estou facendo unha contestación de ambos os grupos. Vostede se abstén porque non acaba de velo e o señor Barcia está en contra porque non o ve de ninguna maneira. Que protocolo fai falta aquí? Si non hai nin protocolo, nin lei, nin orzamento, es que non hai que traer nada. É que ningún hermanamento está amparado baixo ninguna lei, ni ningún protocolo de lei. Non. Isto é, mos se quere hermanar con Pecinoc. Hai un punto de partida que é Copo Ibérica. E nos hermanamos. Porque todo o que vai a vir é bo. Desde logo que nada malo. E que teñamos que gastar 1.500 euros de gastos do municipio do orzamento, de protocolo. Pero vostede, que cree que me vou a poñer eu colorada porque eu e máis dúas concelleiras viaxemos e o concello pague 1.500 euros en billetes de avión? Vamos, hombre, é que, por favor, os cartos do concello hai que cuidalos. Os cartos hai que cuidar cada euro, cada orzamento que se aproba, cada factura que se paga, por suposto. Pero estou segura de que os mosenses están de acordo, a súa maioría, por suposto, en que a alcaldesa e dúas persoas máis fósemos a Pecinoc a representar a Mos en Eslovaquia e que ora veña Pecinoc a Mos e que representen a Eslovaquia en Mos. Vostede que quería? Aquel concello donde era un territorio de paso, donde non había casi industria, porque, por certo, se falamos de polígonos industriais, vostedes xa se puxeron en contra dese polígono de Arrufana. Vostedes non queren que aumente a industria. Vostedes, sí, vostedes non queren que veña o Celta. Vostedes non queren que veña o Galicia Sport 360. Vostedes non queren que nos imanemos con Pecinoc. Vostedes non queren que veña Juan Magán. Vostedes non queren nada. Por non querer, non queren nin que veña a Volta Ciclista a Mos. De eso falaremos máis tarde. Pero resulta que eu goberno este municipio dende hai casi 20 anos. Non se pondrá a pensar que o mellor o que non está acertado é vostede. Póñase a pensar o que lle estou dicindo, porque o que estou facendo é responder o que creo que os mosenses pretenden dunha alcaldesa. E de momento tan mal non foi. Será que estoulle dando respostas ás súas inquedanzas? Non será que vostede ten que pensar se está no lugar apropiado? Non será que vostede ten que pensar se lle merece a pena solamente por intentar señalarme ou facerme daño político, poñerse en contra de todo o bo que pode chegar a Mos? Creo que debe facer esa reflexión. Reflexione, porque ao final hai decisións que vostede toma, actitudes que vostede posiciona, que o que fan é dañar a imaxe do noso municipio. E de verdade digo que costa moito chegar hasta aquí, Costou moito chegar hasta aquí, chegar a ter este municipio industrial, chegar a ter este municipio con oportunidades, chegar a que o nome de Mos escoite por todas partes. Costou moito. Non o voten por terra. Desde logo, por terra non o van a votar porque vostedes van a seguir onde están. Eso o teño claro. Pero téñalle un pouco de cariño ao municipio. É que de verdade debería pensar no que lle estou dicindo. Estamos pedindo un voto favorable a irmanarnos con Pecinoc, un pobo de Eslovaquia, ao lado de Bratislava, igual que Mos e Vigo, cunha empresa referente en Galicia que está de referencia en Eslovaquia, que nos pide que nos irmanemos, que hai traballadores polo medio, que hai cultura polo medio, que hai fontes de un montón de cuestións polo medio, e votan en contra. Pero reflexione, faga o favor de reflexionar. Pídolles o voto favorable a este trámite definitivo de irmanamento con Pecinoc. Votos en contra deste irmanamento, BNG. Abstencións, Partido Socialista. Votos a favor, Partido Popular. Queda aprobado por maioría. O seguinte punto que vamos a tratar é o expediente 3181/2025, que é o peche e liquidación do orzamento, conta xeral. Pasou por comisión informativa no mes de agosto, creo que foi. E foi dictaminada favorablemente na comisión informativa de contas do mes de agosto.
Ten a palabra a concelleira de Facenda, Feli. Grazas, alcaldesa. A fin de dar cumprimento ao disposto no artigo 212 do Real Decreto Legislativo 2/2024 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locales, e unha vez convocada a Comisión Especial de Contas para do informe preceptivo, se trae a pleno esta conta xeral do exercicio 2024 para acordar aquí neste pleno a súa aprobación e co obxecto de proceder á rendición da mesma perante o Consello de Contas de Galicia e o Tribunal de Cuentas. Poñemos en coñecemento de todos os grupos que estas contas contan co informe favorable do Departamento de Intervención e son unhas contas con un orzamento de preto de 15 millóns de euros, como xa todos sabemos, o máis alto da historia do Concello, unhas contas con un resultado presupuestario de preto de 2.100.000 euros, cun aforro neto de preto de 3 millóns de euros, un remanente de tesorería positivo de 1.043.000 euros e unha estabilidade presupuestaria de preto de 3,5 millóns de euros. Quedanos un nivel de endeudamento do 16,38%, isto falamos a 31 de 12 de 2024, como xa todos vostedes coñecen. Estes datos da conta xeral que se vai a presentar o próximo mes no Consello de Contas de Galicia e no Tribunal de Cuentas, como antes dixen, deberán ser aprobadas por este pleno e por iso hoxe se traen ao pleno municipal. Gracias, Carlos. A liquidación nos fala da situación do Concello. E aínda que se escuden que os remanentes de tesorería e o aforro neto son positivos, hai que fixarse en outros indicadores que non son bons, como, por exemplo, a liquidez a curto prazo do Concello, que non é boa. E isto é por unha mala xestión que se ven acumulando ano tras ano. O ano 2024 rematou con máis de 1 millón de euros con facturas pendentes de pagar, porque non había crédito, porque non se fixeron ben os procedementos. E isto é unha cuestión negativa, parece que, bueno, non o di, evidentemente. Non estamos cumprindo co pago a proveedores. A inversión do Concello por habitante é tan só de 140 euros ao ano. Ahora, cando lle ten que decir os veciños e as veciñas de Mos que está orgullosa da súa xestión, cando lle digan que inverte 140 euros ao ano por veciño. Aínda que é da moita débeda por liquidar, vostedes o mellor se endebedarían máis, pero estar endebedado non é algo do que estar orgulloso. Ter deuda non é algo bo. 83 expedientes con reparo. Non se fixeron os trámites ben. Moitos son de contratación, outros de persoal, de subvencións. E isto é mala xestión. É unha xestión que está clarísimo que é mala xestión. Hai un claro problema cas horas extraordinarias e as gratificacións. Se omite a fiscalización previa, que non se dispón de crédito. Para o persoal laboral son excesivas estas horas extraordinarias e gratificacións. Se precisa máis persoal, haberá que xestionalo. Pero o uso indebido das horas extras provoca que o persoal duplique o seu salario con esas gratificacións. Hai que ter un plan estratégico de subvencións. As subvencións a dedo non son unha boa solución. Estas cuestións non os dice o Partido Socialista, o dicen os informes dos técnicos. Hai que controlar o gasto, gastar cando hai crédito, planificar, controlar e facer seguimento dos gastos. En definitiva, para realmente estar orgullosos da súa xestión económica, aínda lles queda moito que facer e moito que traballar. Gracias. Gracias, Benega.
Ben, con respecto á conta xeral, votamos un pouco de menos unha valoración máis política por parte do goberno de como ven as contas e non soltar cifras aquí en riba, poñer cifras todo o tempo, que como hai un dito que di que os números se poden torturar hasta que digan o que ti queiras. Vostede presenta unhas cifras que nun principio presenta como favorables, pero aquí se lle poden presentar outras que indican todo o contrario. Entón, votamos de menos certa valoración de como é a conta xeral e de como xestionan vostedes. Pero, bueno, a falta de valoración é un indicativo de que non xestionan nada. Ni se molestan siquiera en dar explicacións. A conta xeral é un reflexo, bueno, unha fotografía fixa, unha radiografía de como xestionan o Concello. Vostede resaltou aqueles números que lle interesa resaltar. Sí, porque non fala do 1,5 millón de euros de facturas do ano pasado que aprobamos hai uns meses. Diso non falou. Diso non falou. Iso tamén demostra como xestionan. A planificación, a conta xeral é a radiografía do que se fixo. Así é como se xestiona. E vostedes non xestionan ben. Un exemplo tuvamos no debate anterior, dicindo que non fai falta unha memoria económica para levar adiante un plan. Así xestionan, así, veña, que se presenten facturas para diante que nos levantamos o reparo. Só hai que ver os reparos que teñen constantemente dos técnicos, eses que dicen vostedes que respetan. E despois, cando lle presentan un informe de reparo suspensivo ou lle dicen como se deberían de facer as cousas da mellor maneira, vostedes saltan ou nin lle fan caso. Non planifican absolutamente nada. Decir que temos un remanente positivo de 1 millón de euros, visto así, é algo positivo. É algo positivo. Bueno, aí hubo certa trampa contable, que ocurre en todos os concellos, iso non é responsabilidade súa, pero hai certa trampa contable. Se presentan 1.400.000 euros en facturas do ano anterior, é que nin siquiera co remanente positivo cubrimos os gastos que fixeron. Habría casi medio millón de euros a máis que non planificaron ben. Pero que despois, ni siquiera ese 1 millón de euros de remanente positivo se pode utilizar para pagar gastos correntes de facturas, etc. Sí, a concelleira queixase de que non pode. Bueno, por unha lei que aprobou o Partido Popular. O sea, que vostedes mesmos aprobaron. Que hasta vostedes fastidian os seus propios concellos, o cal é inaudito, pero, bueno, é a súa política, é habitual. Outro exemplo do que non hai criterio, outro día preguntámoslo na comisión, é que a esta altura de casi outubro de 2025 non temos o plan cultural aprobado. Na aprobación de facturas que foi no mes de maio, iban varias miles de euros en facturas do plan cultural do ano anterior. Este ano estamos igual, sin aprobar o plan cultural. Bueno, este é un pequeno exemplo. Temos un montón de cuestións, subvencións que se perden, que hai que facer modificados, etc., etc. Entón, iso todo está reflexado na conta xeral, porque aplica varios termos, e o que hai é cero autocrítica. Claro, vostedes diránme o de sempre, que toda a crítica que iramos, pero que vostedes dá igual que a conta xeral sala ben, mal, regular ou medio pensionista, dá igual que haxa remanente positivo, remanente negativo, que a política súa é sempre exactamente a mesma. Gastos en control e gasto para diante. A alcaldesa dirá que os veciños os poñen aí. Bueno, iso é retorcer un pouco a realidade, porque vostedes nos seus mítings ou no seu programa electoral non lle poñen aos veciños que van a gastar, ou que lle van a pedir á Xunta, van a gastar 50.000 euros na volta ciclista, esa que tanto lle gusta. Iso non o poñen. Non o poñen. Porque depois dicen que non hai recursos suficientes para darlle a todos os centros culturales, pero para 50.000 euros para darlle a unha empresa privada Unipublic, aí aparecen o diñeiro. E para outras cousas, tamén aparece o diñeiro. Entón, para concluir, o que lle pedimos é que empecen a endereitar o rumbo. E o que lle pedimos á alcaldesa é que se poña ao fronte, que pense menos en Madrid e que pense máis no Concello. Porque se mira nas contas e se mira nos números que non están o que teñen que estar. Gracias, Gustavo. Feli. Gracias, alcaldesa. Mire, vostede sabe que a maioría é señor Figueroa, estou falando con vostede, sabe, e tamén co señor Barcia, sabe que a maioría das facturas que se levaron ao recoñecemento
saben? Pois esas facturas, a maior parte, foron recibidas no ano 25 e pertenecen ao exercicio 24. Vale, eu creo que iso debía ter un pouco claro, pero parece que non. E outra cousa, como lle gusta a vostede controlar as subvencións do Concello de Mos? Cal é o motivo? Canto mellor lle vai a Mos, pior lle vai a vostedes? Ese é o motivo? Eu creo que sí. A vostede lle gusta moito controlar as subvencións. Bueno, tanto lle gusta que enseguida aparece no Parlamento. Por se acaso vamos a ter demais. Mire, eu digo unha cousa. Señor Barcia, se a vostede moito lle preocupa esta cuenta que tenemos aquí, esta cuenta que vai ir ao Consello de Contas o próximo mes, por que non estuveron na Comisión Especial de Contas? Estuveron os señores socialistas, estuvo este grupo, pero vostedes non apareceron. Eu non sei se é porque era vacacións ou non sei, foi no mes de agosto, é certo. Estábamos de vacacións algúns e tuvemos que vir. Non sei se ese xa o seu motivo. E mire, nos sentimos moi orgullosos. Nos sentimos moi orgullosos dese remanente positivo que acadamos. Porque se acadou con traballo. Eso sí, de todo o grupo de goberno e de todos os técnicos municipales. Pero tamén estamos moi preocupados porque temos moi pouca débeda. Ese remanente se ten que utilizar para pagar débeda. E vostede o sabe. É unha mágoa que o goberno central pois non aprobe eses orzamentos para que non sepamos a cantidad que nos corresponde como Concello. É certo que estes últimos anos que non aprobaba os orzamentos deixaba utilizar ese remanente positivo para poder utilizalo en gastos correntes. Este ano non. Este ano non aprobou. E nós temos que utilizar este remanente positivo para pagar débeda a pesar de ser uns dos concellos menos endeudados. Grazas, alcaldesa. Alejandro. Parece que lle doe pagar a deuda, según o que acaba de decir. Pagar a deuda tamén é invertir nos veciños, Bueno, nada, eu simplemente quero recalcar o que dicen que non dixo nada, pero, bueno, hai problemas como, pois, os persoais laborais, que teñen excesivos horas extraordinarias, que algúns duplican o seu salario, o Bloque e a oposición pídelle controlar o gasto e facer controis, e vostedes nada, sigan así. E nada, pois creo que van a aprobar en solitario o expediente, como fan todo, e nada, se queren ter os nosos votos favorables, pois cambien, é moi sinxelo, creo que é máis sinxelo facelo ben que facelo mal. Gracias. Gracias, Gustavo. A verdade é que non me esperaba unha argumentación tan... non sei nin como calificala. O sea, decir que eu non asistín, neste caso, que eu non asistín á Comisión de Especial de Contas ou que o grupo non asistiu, que tipo de argumento é? Isto ven a pleno. Temos a documentación aquí. Sacar iso aquí no pleno como intentando deixarnos en evidencia non sei que pretende, porque a que faltou a comisións de orzamentos, comisións de contas xerales foi vostede en repetidas ocasións. E cando lle preguntábamos aos seus compañeiros sobre o orzamento, sobre a conta xeral, respondían que non sabían e que tiña que contestar a concelleira de Facenda que estaba ausente. Porque importalle máis ir a Santiago que atender as necesidades do noso concello. Nós, non los tres, ningún dos tres está liberado, a diferencia de 6 concelleiros do goberno, máis 2 persoas que teñen dedicación exclusiva, unha polo Senado, cobrando 100.000 euros, e vostede polo Parlamento, sobre 60.000. E aínda así vostede non asistía ás comisións. O sea que moito interés polo Concello e as contas do Concello non ten. Iso é unha realidade. Vese aquí. Despois di que as facturas que se pagaron este ano en maio, que prácticamente todas son de decembro, prácticamente todas son do 31 de decembro. Dende mediados de ano deixaron de pagar a luz. Iso non é decembro, Iso é xunio e xullo. Dende aí deixaron de pagar a luz. O plan cultural superáronse os importes do que había. Por poñer un exemplo. Por non falar de que veñen a recoñecemento, vieron facturas do ano 23 e do ano 24. E moitas das facturas, como van vir o ano que ven,
como van vir o ano que ven, ou como as que imos a tratar no seguinte punto, son porque non teñen contrato nin orzamento. Non fan unha boa previsión. Aquí nunca traen unha modificación de crédito. Iso non é xestionar ben. E vostede non fixo ningún tipo de autocrítica diso. Ao marxe de que no BNG somos malos malísimos. Iso está claro. Iso sabemos. E despois, o remanente positivo. Volvo a repetir, é unha lei que aprobou o Partido Popular de que non se poidan usar os remanentes, que os remanentes teñen que ser usados para pagar débeda. Leven unha iniciativa ao Parlamento Español, a senadora pode tamén iniciar unha iniciativa para que se derogue, para que se modifique a Constitución Española e que non se teña que priorizar o pago da débeda. E non fai falta que haxa orzamentos do Estado para que saquen unha normativa para que se poida facer iso. Poden non facer. Evidentemente, con estes mimbres non hai un bo cesto, entón non podemos votar a favor. Gracias, señor Gustavo. Feli? Xestionar ben. Xestionar ben para vostede non é ter unhas boas contas, non é ter un bo remanente, non é ter unha deuda moi baixa, para vostede iso non é xestionar ben. Non sei realmente o que será xestionar ben para vostede. E mire, señor Barcia, eu non sei se realmente a vostede lle importan as comisións. Eu entendo que sí. Entendo que sí. Este foi unha salvedade, teño claro que sería unha salvedade, creo que lle importa. Pero é certo que no seu grupo son 3, eu cando falto tamén no noso grupo somos 10. Bueno, si traballaba, estaba disculpado, non habría problema ningún. Xa lle digo que non había problema ningún. Pero bueno, aí estamos nos... Mire, a aprobación desta conta xeral vai ir este próximo mes, porque temos que cumprir o prazo que corresponde, e o faremos sin o seu voto ou co seu voto. Pero realmente non pode decir que os números non son excitados. Moitas grazas. Gracias, Feli. Bueno, se hai algo que dixo certa a oposición hoxe, é que este documento que traemos tan orgullosos é unha foto fixa da nosa xestión. Eu me pregunto que nos dirían vostedes se os números que truxéramos foran negativos, porque o discurso é o mismo. É tremendo, o que non sepa o que vamos a aprobar, pois pode pensar que efectivamente o remanente é negativo, a regla de gasto negativa, estamos endeudados máis que nunca. Como pode ter tanta cara? Como pode ter tanta cara e intentar manipular a información ao seu antollo e dice que hai certa trampa contable? Pero como pode ter tanta cara? Mire, orgullosa estou eu destas contas, que vai a saber todo o mundo. E que resulta que no ano 23, que estaban mal dadas, efectivamente, non foron boas contas. E tiñamos unha estabilidade presupostaria, hai un ano, de menos 873.000 euros. E resulta que o que traemos hoxe aquí para darlle conta aos veciños de Mos é que a estabilidade presupostaria é de máis 4.634.000 euros. Aquí non hai trampa nin cartón, señor Barcia. O que lle molesta moito é a vostede, porque todo o ben que lle vaya a Mos, a vostede lle disgusta. Canto mellor vayan as cousas en Mos, vostede máis triste se pon. E eu estarei aquí para recordarlle todas e cada unha das cousas. Mire, estamos nun 16% de endebedamento. O 16%. O Concello chegou a estar en un 70% de endebedamento. E estamos en un 16%, que efectivamente o remanente de tesorería, por culpa de Sánchez, non se pode investir en obras, en gasto corrente. E que Sánchez leva gobernando desde o ano 18. Vostede me vai a seguir botando a culpa ao noso partido. Desde logo, se algo me queda claro hoxe, é que este señor a algo aspira. Porque moito fala de Santiago, moito fala de Madrid. Non teña medo, señor Barcia, non teña medo, señor Barcia, que a alcaldesa está onde ten que estar. Aquí, no Concello de Mos, e efectivamente, algúns días do mes, tiven a sorte de que o meu partido, non como a vostede, me colocou no Senado de España. Sí, votaron os meus veciños, pero o partido me deu a oportunidade que a vostede non lla deu. A vostede non lla deu. E a señora que estaba falando antes, a miña compañeira, está no Parlamento de Galicia porque o noso partido lle deu a oportunidade a Mos. Mos ten voz no Senado e Mos ten voz no Parlamento. Vostede
fai os seus pinitos como pode. Entón, agora, pois lle botou un pulso a Ana Pontón a ver se a recompensa é facer ese paripé interno no BNG, a ver se a recompensa é o que vostede busca, que como sabe que non vai a ser nunca alcalde, a ver se o colocan no Parlamento de Galicia. Sí, eso é o que vostede pretende. Por eso, moita envexa que ten, moita envexa que ten. Mire, lle sigo dando os números, e os números máis importantes son os do remanente. Por iso que aquí non hai trampa nin cartón. Déixese de cuestións que son mentira. Aquí está a xestión de un goberno. Aquí está a xestión que ten un remanente positivo de máis 1 millón de euros. Que hai facturas pendentes que pasan dun ano para outro, sí, é certo, pero que aquí está o resultado, unha xestión impecable a que trae hoxe o Concello de Mos. Que hai gastos improvistos? Pois sí, como de Pecinoc, pois é a verdad que no mes de decembro do ano pasado pois non sabía que podíamos chegar a irmangarnos con Pecinoc. Bueno, pois é verdad que tampouco tiñamos claro cantos argentinos iban a vir e quen iba a pagar todas esas facturas, e a Xunta, o Concello, pois son detalles que cando un aproba un orzamento non ten que ir ao detalle, porque se poden facer modificacións de crédito e a figura do reparo está para algo. Efectivamente, hai facturas pois que hai que reparalas, por eso existe o reparo e o levantamento do reparo. Este é o resultado da inversión. Estaba outro día eu intentando calcular canto debe levar investido a Xunta de Galicia en este Concello, desde que está gobernando esta señora máis o goberno, e pasa dos 100 millóns de euros. O exemplo máis claro é o que podemos ver cando tiveron a oportunidade de coller a Deputación de Pontevedra, vostede máis o Partido Socialista, e machacaron a este Concello, machacaron as asociacións culturais, as que falaba Alejandro antes de que tiñamos que acordarnos delas, machacaron a todas e cada unha das asociacións que non lle deron nin o máis necesario que podían precisar, lle daban carteliños e axendas. De que me veñen a falar vostedes a min? Que non me chegan as horas do día para buscar fondos autonómicos, fondos provinciales e fondos estatales que, por certo, esos nunca chegan. Mire, a folla de ruta a teño clara. E os veciños tamén, porque os veciños de Mos son moi listos. Moi listos. E cando teñen que ir ás urnas saben ben o que fan. E saben o que votan. E eu son transparente cando me presento con un programa electoral que é o que levo a pé da letra. E efectivamente estas contas que traemos hoxe aquí, pois eu non contaba que foran tan boas, porque é verdad que as necesidades son moitísimas e os recursos son limitados. Pero sí, ao final hai que felicitar a todo o equipo de intervención, hai que felicitar a concelleira e tamén ao final hai que felicitar a todo o goberno. Permítame que lle puntualice unha cuestión. A vostede non lle pode sorprender que a miña compañeira lle diga que non foron a unha comisión informativa tan importante. Cando vostede leva toda a mañán dicindo que, claro, que hai cousas que non van a comisión e que non se nos contan e que non se ten en conta, pois é normal que despois de haber dito eso unhas cuantas veces, lle digamos, hombre, pois unha comisión tan importante e que vostedes non acudan, pois bastante pola súa parte deixa que desear. Mire, eu a vostede, querido Figueroa, señor Figueroa, querido Alejandro, dixo unha frase que é moi sinxelo facelo ben. Eu lle vou a pedir, por favor, que vostede siga o facendo como está facendo e que o seu partido o siga tendo de portavoz a vostede. É o que lle quero pedir a vostede e ao Partido Socialista. E nada máis, vamos a votar estas contas que de verdad lle digo que estamos moi satisfeitos. O gallá que o vindeiro ano 2025, cando peche e demos a liquidación no ano 26, o gallá teñamos unhas contas como estas que será complicado repetilas. Votos en contra? Partido Socialista, BNG, abstencións, votos a favor, Partido Popular. Moitísimas gracias. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a aprobación do calendario fiscal, que foi a comisión informativa. Ditaminada na comisión informativa do pasado mércores. Ten a concelleira responsable, se quere facer, queren algunha intervención? Algunha intervención? Sí, pois faga unha exposición. Sí. Como xa se dixo en comisión e considerando oportuna a aprobación do calendario fiscal para o ano 2026 que regule os períodos de cobranza involuntaria dos tributos vencemento periódico correspondentes ao exercicio 2026. Visto o informe elaborado pola Tesorería Municipal sobre a adecuación dos períodos de cobro en función dos orzamentos de Tesorería do ano 2025 realizada
a tramitación legal establecida á vista a competencia do Pleno en virtude dos artigos 22.2.d e 49 da Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, propónse someter a ditamen da Comisión Informativa, en este caso, que así foi, e neste caso remitida a pleno, que é o que hoxe traemos aquí. O seguinte acordo. Primeiro, a aprobación do calendario fiscal do Concello correspondente ao exercicio 2026 en relación aos tributos de pagamento periódico xestionados en período voluntario de pago polo Concello de Mos nos seguintes termos. Sería o impuesto de bens de tracción mecánica, o sea, de vehículos, data de inicio 1/6/2026, data de finalización o 31/7 de 2026. A taxa de lixo e máis a taxa de vados co período 1/11/2026 ao 31/12/2026. Isto é o que hoxe traemos aquí. Sometemos este calendario á información pública, publicando no boletín oficial da provincia e tamén no tabloide de anuncios do Concello de Mos. E, asimismo, este estará na sede electrónica do Concello de Mos. Gracias, Feli. Partido Socialista, BNG. Sí, primeiro unhas previas, porque quero recoñecer aos concelleiros portavoces que polo menos teñen a valentía de debater con nós. Porque a alcaldesa nin siquiera se atreve. Tan segura está dos seus argumentos, tan segura está do que fai, que non se atreva a debatir cos portavoces da oposición. O cal é bastante lamentable. Despois fai un mitin de media hora, ao cal non nos dá posibilidade nunca de responder. Non é que me moleste, ni idea. Vostede o que lle molesta é debatir. Non se atreva a debatir con nós. Atrévase algún día a debatir con nós. En vez de gastar media hora falando do divino e do humano... Sí, si pode intervir... Hasta me interrumpe nos meus turnos de palabra. Vaya o asunto. Estamos falando do asunto. Estamos falando do asunto. A iso vou. Home, vostede falou das miñas aspiracións políticas na conta xeral. Vostede sí que foi ao asunto. E ven a mí a recriminarme que non estou no asunto. Estou no asunto. Ve como non se atreva a debatir? Porque ten medo que lle contestemos. Non sabe contestarnos. Atrévase. Polo menos nas mocións atrévase a debatir con nós. Vaya o asunto, por favor. Despois, con respecto ás comisións, que tamén me recriminou a min e ao meu grupo, que non asistimos ás comisións, eu levo 6 anos neste Concello. Faltei a unha comisión. A unha. Ningún de vostedes, ningún, pode dicir o mesmo. E isto non é unha recriminación a vostedes, porque eu entendo que cada un ten a súa vida, as súas facetas. A señora alcaldesa leva 18 anos sin asistir a comisións. Son tan importantes que non asiste a ninguna. Ela responderá que ela está enterada de todo. Igual que nós, porque as comisións son para asuntos de pleno. Nós o que lle reclamamos é que hai que facer comisións informativas para informar dos asuntos que non van a pleno, que tamén é o seu deber. Con respecto ao calendario fiscal, vou a decir o que decimos todos os anos. Estamos de acordo coa súa aprobación e o que lle pedimos é que o publiciten nas redes sociais e na página web como corresponde para que toda a veciñanza sea coñecedor do mesmo. Moitas gracias. Eu quería decirlle que vostede que algunha persona pode pensar que o que vostede dice é certo, que eu non me atrevo a debatir con vostede. De verdad que o pensa. Mire, a mí non me ten que retar a nada porque eu aprobei un regulamento que aprobou o BNG na Diputación. Me pareceu tan estupendo ese regulamento, o regulamento de Carmela, donde a presidenta preside e cerra o debate, e que me pareceu que era o que merecían vostedes. E aquí o trouxen. Siguiente, eu no calendario fiscal lle contestei o que vostede me dixo. Oiga, mire, é que resulta que vostede fala do Senado, do Parlamento, e eu non podo falar das súas aspiracións políticas. Hombre, eu contesteille o que vostede me dixo. Cando falo da Comunidade de Montes de Tameiga e de Copo Ibérica, contéstolle o que vostedes me dicen. Non chegou o día que no meu turno de intervención que vostedes chaman meeting porque lle molesta. Eu son a presidenta deste pleno, pecho o debate e contesto o que recollo de todo o que vostedes me dixeron. E nunca me salgo do que me contestan, do que me dicen e do que levo aguantado aquí con respeto cada vez que toca un punto, mentras teño que pedirlle a moitos concelleiros que se calen e que manteñan respeto cando estou intervindo. As comisións informativas as fan os concelleiros responsables,
Que intenta dicir aquí? Que eu non acudo porque non quero acudir? Non, é que cada concelleiro responsable, cando empeza a legislatura, eu delego as áreas en 9 persoas. E cada un asume a presidencia de esas comisións. E isto é como funciona o ROF. Funciona así. Que pretende dicirlle a xente? Que estamos facendo as cousas mal? E que teño que dirixirme a este grado de explicación porque o señor Barcia o que pretende no pleno é intentar transmitir a opinión pública de que eu fago o que me dá a gana. Pero vamos a ver, hombre, faga o favor. Procedemos á votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor, queda aprobado por unanimidade. O seguinte punto tamén é económico, que é a bonificación do ICIO por fomento de emprego, foi a comisión informativa. Ditaminado favorablemente na comisión informativa de contas do pasado. Ten a palabra a concelleira responsable. Traemos a pleno a bonificación do imposto sobre construción do ICIO solicitada por 3 empresas do polígono da Veiga-Daña. Falamos 3 empresas que integraban o PEMOS. Tal cual yo expliquei a vostedes na comisión e consta no informe de tesorería. Estamos a falar de 3 empresas, de PMA Nutrigas, Little Electricar e Ruth Vigo, cuyo ICIO abonaron a construción das naves onde se ubicaban, cumpre a súa bonificación ao cumprir as condicións de interese e de utilidade pública municipal de fomento de emprego, o ser na data de construción o noso concello, un concello emprendedor. A bonificación que se lle corresponde aplicar neste caso será a do 50% pola creación de ata 10 postos de traballo. Falamos que PMA Nutrigas pagou por ICIO 30.000 euros, 30.214,80 euros, sería a mitad. Little Electricar España pagou 29.533,80 euros, sería a mitad, e Ruth Vigo pagou 25.264,40 euros e corresponderíalle agora a mitad. Iso todo contando co informe favorable de tesorería e unha vez aprobado no pleno se ha remitido este acordo a oral para que realicen as comprobacións pertinentes e procedan á liquidación definitiva, que son eles que van a ter a liquidación definitiva para logo facer a devolución correspondiente. Moitas gracias, Feli. Algúnha intervención? Procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Perdón. Votos en contra, abstencións, BNG, votos a favor, Partido Socialista, sí? E Partido Popular. Seguinte punto da orde do día é a aprobación de modificación de crédito 4922 mediante suplemento de crédito 125. Pasou por comisión informativa. Tamén ditaminada na comisión informativa de contas do pasado mércores. Algúnha intervención? No. Procedemos á votación. Votos en contra, abstencións, BNG, votos a favor, Partido Socialista, Partido Popular. Punto 12. Expediente 2920/2025, aprobación de concesión aprobación, non vexo nada xa. Aprobación, concesión, subvención en especies á Asociación Galega de Residentes de Mos en Bos Aires. Foi a comisión informativa. Ditaminada a comisión informativa do pasado mércores. Moi ben. Ten a palabra a concelleira de Cultura. Bueno, neste punto que traemos é a aprobación da Relación Provisional de Facturas número 31 que obra no expediente 2920/2025 por importe de 22.441,29 en relación ás facturas da Asociación da Visita con motivo da Festa da Rosa da Asociación Residentes de Mos en Bos Aires. Partido Socialista. Moi ben. Bueno, nós, o noso grupo, ao ler esta convocatoria, nun primeiro momento, nos alegramos. Nos alegramos de que o Concello de Mos se fose conceder unha subvención á Asociación de Residentes de Mos en Bos Aires. Pero para a nosa sorpresa non era así. Era unha subvención en especie, como se di no informe, para sufragar os gastos da súa visita. O sea, unha subvención do Concello de Mos que se lle dá ao Concello de Mos.
O que estamos a facer aquí é levantar un reparo da forma que ten o pago das facturas de intervención. Di que non están planificadas no orzamento. Algo que é habitual, xa non o vamos a repetir, sobre todo na parte cultural do Concello. O máis sorprendente é que os orzamentos foron aprobados en marzo e vostedes planificaron a chegada dos arxentinos a finales do ano pasado. E fixérono porque querían planificar, non sei que planificaron, non planificaron nada. Nos rexeitamos esta cuestión no pleno de xuño podería terse feito moito mellor a viaxe dos arxentinos. E isto é un exemplo, non? De terlo incluído nos orzamentos, se tería controlado o gasto, porque aquí vese que o gasto non está nada controlado. E quizáis ata se podería reservar unha parte para o que pensamos nós que iba a vir a pleno, que é unha subvención para a asociación anual, pois un convenio cooperativo ou como fixeran facer, pero tampouco. É algo que nos gustaría que estenderse as outras asociacións do municipio, non? Subvencións de concurrencia competitiva, Feli, que iso é que nos pedimos. Imos votar en contra de levantar o reparo. Claro, creo que está claro. Este informe ten un reparo e vamos a votar en contra de levantar o reparo, que é o que se pide aquí. Non terxiversen as palabras, non digan que non estamos de acordo que as visitas dos arxentinos a Mos e demais vainas. Vamos a votar en contra de levantar o reparo. Gracias. Gracias, Alejandro. Gustavo. Ben, este é outro exemplo perfecto de como xestionan o Concello. A concelleira falou de relación provisional. Non sei se iso quere dicir que se prevén máis facturas relacionadas con isto ou non, porque entendo que isto é unha aprobación definitiva. Entón, que o aclare na seguinte quenda, se ten a ben que aclare o que quere dicir con relación provisional. Traen aquí 22.441 euros con 29 relacionados coa visita dos arxentinos aquí a Mos. Bueno, aparte de que é un pouco injusto meter todas as facturas que meteron aquí, porque meter os menús do festival que se fixo igual non tiñan que vir aquí, e outra serie de cuestións. Pero despois, como decía, isto é un exemplo de como xestionan. Nós totalmente de acordo, e nós entendemos que hai que ser vos anfitrións, e cando se invita a unha asociación que ven da Argentina, que mínimo que pagarlle o aloxamento no noso Concello, porque son invitados, están convidados por nós. Igual que cando, supoño que cando veñan os de Pencinoc, farase o mesmo, ou cando vostedes vayan alá, ali fagan o mesmo. Iso é ser bo anfitrión. Agora ben, nós con esa parte podemos estar de acordo. Pero agora, gastar 6.000 euros en excursións, nós entendemos que iso non é fiar o diñeiro público, ver cada euro, como a alcaldesa antes confirmou que hai que ver cada euro. 2.160 euros por ir de excursión a Santiago, no cal se inclúe a comida, entendo que o transporte. Nos entendemos que isto non son gastos necesarios que se teñan que atribuir ás arcas municipais. En todo caso, quizá o máis importante, se vostedes creen que iso era necesario, cando aprobaron o orzamento en febreiro ou marzo deste ano, tiñan que orzamentalo, ou non tiñan nada disto previsto. É verdad que vostedes non prevén, vostedes a medida que entran as facturas van mirando o que se gasta. Non tiñan previsto, de verdad, que iban a aloxar aos argentinos 24? Non tiñan previsto? Por que non o orzamentaron? Por que non traen a pleno unha modificación de crédito? Modifiquen o crédito e doten a partida orzamentaria. Aquí nunca traen unha modificación de crédito para iso. Non entendemos por qué. Despois dicen que lle fan sempre casos técnicos municipais. O informe da interventora é moi claro. Non se seguiu ningún tipo de procedimento. Ningún tipo de procedimento.
Entón, despois presumen de que fan unha xestión maravillosa. Bueno, este é o exemplo perfecto de que non fan ben as cousas. Porque algo que tiñan planificado dende finais do ano pasado, ni siquiera o puxeron no orzamento. Non traen unha modificación de crédito. Imputan facturas aos viaxes salteños que non deberían de estar. Estamos totalmente de acordo que o aloxamento teria que correr a cargo do Concello. Totalmente de acordo. Agora, iso son 10.000 euros. Os outros 12.000 son bastante discutibles. Bastante discutibles. E non usen a asociación como escudo, porque probablemente eles non estén de acordo con iso. E probablemente se alguén lle explicara non podemos asumir certos gastos, o entenderían perfectamente. Entón, o que lle pedimos é que teñan moderación, e que non a teñen. E creo que o que estamos dicindo é perfectamente razonable. Home, non sei, a mí pareceme moi caro 2.000 euros unha excursión a Santiago. Ainda que sea para ir ao ver o Parlamento de Galicia. Parécenos moi caro. Por tanto, nós imos a votar en contra desta relación. Porque vostedes podrían facer unha modificación de crédito, podían orzamentar no orzamento e non o fixeron. Gracias, Gustavo. Ten a palabra Sara. Pois sí, a finais do ano pasado decidimos nomear a Asociación Residentes de Mos en Bos Aires Valedores da Rosa, merecido nomeamento, e nos puxemos en contacto coa directiva para trasladarlles que tiñan que estar aquí para recoller este galardón sin saber pois cantas persoas virían, pensando que o mellor virían 2 ou 3 persoas representando a directiva. Eles nos trasladan que a súa ilusión sería vir todo o grupo e en ese momento empezamos a buscar financiamento. Conseguimos, despois de moito traballo, que a Xunta lles financiara todos os billetes de avión ás 25 persoas que viñeron, casi 25.000 euros, que non é fácil. Comenzamos a buscar estes fondos e pensamos que tamén era importante por a nosa parte que o Concello lle pagara o aloxamento. Preparamos un itinerario pois con todo o noso cariño para que se sentiran da mellor xeito posible, para que estuveran cómodos. Buscamos un lugar onde aloxalos o máis preto de Mos, tamén un sitio acorde ás súas necesidades, que estuveran cómodos, e o que quixemos foi que se sentiran como na casa. E, por suposto, vostedes critican as excursións, pero eles nos trasladan, ademais, estuveron aquí 10 días, ademais deses 10 días visitando as parroquias, nas que visitaron, les podo decir o que visitaron, donde visitaron a Ruta dos Muños de Pereiras, San Eleuterio, o Pazo de Mos, as igrexas todas das parroquias, o Castro de Erville, a Escola de Cototorrón. Quero darlle as gracias tamén á Comunidade de Montes de Pereiras por a súa implicación ese día que estuveron na Ruta dos Muiños invitándoos a comer alí, unha churrascada, unha comida típica galega, e a Comunidade de Montes tamén de Torroso, que tamén lles invitaron o día que estuveron no Festival de Torroso. Pero ademais de todos esos días que fixemos este itinerario marcando todo en relación á Festa da Rosa para que cada día aproveitaran ao máximo as horas, ademais de todo iso, eles nos trasladan a súa ilusión de facer 3 excursións. Unha era a Catedral de Santiago, aproveitamos para que visitaran o Parlamento de Galicia e a Catedral con unha guía oficial, e, por suposto, 2 excursións máis, unha era a Vila de Cruces, a de Ferro, e outro era ao Obradoiro de Gaitas Antón Corral. Por lo tanto, eses 3 días que se marcharon pola mañán e volveron pola noite, hai que pagar a guía oficial, o traslado en autocar disponible todo o día para 30 persoas, a comida, a merenda, a cena, todo o que iso supón telos fora da casa. Eu non sei vostedes o que pensan que costa iso, pero 30 persoas todo o día critican os gastos. Eu creo que 10 días un autocar da mañán á noite a súa disposición, iso costa cartos. O autocar estuvo aquí con eles o día que viñeron a ver a Juan Magán, estuvo aquí con eles recolléndoos no Festival Intercéltico, levándoos a residencia a cambiarse, volvendo para o Pazo para que puderan cenar aquí. Me refiro, todo iso costa cartos. Entón, a mí me parece bastante lamentable que critiquen estes gastos. Di Alejandro que vai a votar en contra de levantar o reparo. Votar en contra de levantar o reparo é votar en contra de que as empresas de Mos cobren estes servicios que fixeron. Non sei se se dá conta. Non sei se se dá conta de que hubo un chofer 10 días a disposición do grupo. Pero bueno, se lle fai ilusión votar en contra, criticar a excursión a Santiago, pois eu creo que o que decía, 30 personas todo o día.
Nada, facer hincapié en que os billetes foron subvencionados pola Xunta e que se dividimos estes 22.000 euros entre as 25 persoas que estuveron aloxadas, porque as excursións os acompañaron algúns familiares, son 800 euros, que fai referencia a todos eses 10 días con todas as dietas, os traslados e, ademais, o que decía vostede, os menús do grupo de Murcia e do grupo de Pereiras que lles acompañaron no Festival Intercéltico. Non sei, se quere lle digo aquí o Pazo, que foi o que puso os menús, que desconten os menús dos grupos de Murcia e os menús dos grupos de Pereiras. É unha factura dese día que estuveron aquí con motivo de que estaban o grupo de Argentina. E despois hai unha factura da despedida en Costollas de todos os grupos de Mos, que tamén estaban eles. O sea, me parece que todas as facturas están ben traídas a pleno e ben traídas neste expediente. Nada máis. Alejandro. Por que di que estamos en contra? Estamos en contra da súa mala xestión, como di que... Non, pero é que vostede non chegou onte ao Concello. Os funcionarios están repetindo o que teñen que facer. E repito, alcaldesa, o doado é facelo mellor, é facelo ben. Vostedes o fan complicado, non sei por que o fan tan complicado. Porque vostedes sabían o que tiñan que facer. Aquí o di moi claro, non está prevista nomeadamente no orzamento, non existe convenio que justifique o interese xeral, nin as obrigas. O único que existe no expediente son as facturas que tiveron entrada no Concello. E creo que é algo que os funcionarios lle repiten dende hai anos constantemente. E non meta as empresas polo medio, porque vostede vai a pedir un servicio e non sabe se ten cartos. Ese é unha mala labor súa. Creo que, a ver, non sei, ten que consultar con outros compañeros dos concellos como fan ben, porque se fai ben, se pode facer ben. Non sei vostede porque non o fai ben e non aprende dunha vez, como quen di. E nada, pois darlle a razón ao BNG que estas facturas pois son desorbitadas, algunhas, ao nos entender, incluso serían parte da festa da Rosa e a traen aquí para pagar. A mí parece moi ben que se pare, pero eu non vou a votar a favor de levantar un reparo que pon unha interventora por unha mala praxis. E que é doado, eu penso que é moi doado facelo mellor que como están facendo vostedes. Gracias. Gracias. Alejandro. Gustavo. A ver, non quero que pareza que estamos reiterando sempre dando voltas no mismo, pero que ao final a súa xestión de como xestionan as facturas, os pagos e todo é un absoluto desastre. E vostede acaba de expoñelo perfectamente. O sea, que nós, se votamos en contra, estamos en contra de que cobren as empresas. En contra das empresas están vostedes. Están vostedes. Que lle dicen ás empresas que van a cobrar ou que lle presten un servicio cando non teñen o diñeiro. Hai unha cousa que se chama RC, que se chama retención de crédito, que se aplica cando se quere facer un gasto, fais un RC, unha retención de crédito, onde se reserva un diñeiro para pagar facturas. Eu creo que vostedes non deberon de aplicar iso na vida. Na vida. Non sei se siquiera si saben o que é. E vostedes dice que xa sabían dende que se lle deu a valedoría da Rosa como iban a facer. E outro exemplo, volvemos a insistir, de como planifican as cousas. É dicir, nun principio contan que viñan 3, falan con eles e dicen, queremos ir todos, pois somos 25. Vostede non acaba de decir que contaban con que viñeran 2 ou 3 membros da directiva e que eles lle dixeron que lle facía ilusión vir todos. Acaba de decilo no pleno. Pero que ese non é o debate, non me vou a centrar niso. Que veñan 3, 15 ou 100 é o de menos, é que vostedes terán que planificalo con antelación. É dicir, se veñen 25, bueno, pois, que me supón? Pídese orzamentos, a donde sea, e se planifica. Pero vostedes non, veña, a 8, o que veña, o que entre, sean 10.000 ou 50.000. E despois, tamén hai que planificar cando están aquí, pero iso ten que planificarse con tempo, todos os viaxes, excursións. Non vou entrar a valorar se é moito ou pouco, eu que lle estou dicindo é como xestionan.
Se teñen previsto gastar 20.000, 30.000 euros, orzamenten. E se non está no orzamento, fagan unha modificación de crédito. Despois o que non poden decir, como dicen moitas veces aquí, cando veñen os orzamentos e lle presentamos emendas ao orzamento, é que non hai diñeiro para todos. Non hai diñeiro para todos. Hai 6.000 euros para excursións a Santiago, pero para aumentar 3.000 euros nas entidades deportivas, aí non. Iso tamén é xestión e priorizar. E a veces hai que decir que non a certas cousas. Como decía, totalmente de acordo en que se lle pague a estancia aquí, porque son convidados e temos que ser vos anfitrións. Pero tamén hai que moderar e saber como se gasta, e sobre todo planificar. E se vostedes creen que hai que gastar 30.000 euros nesa viaxe, orzaménteno e preparen un orzamento e sigan os procedementos. Gracias, Gustavo. Sara. Pois sí, Alejandro, a verdad que non cheguei onte, aquí levo 14 anos como concelleira de Cultura e creo que unha traxectoria bastante impecable e non teñen nada que decir de min as asociacións, e menos os expedientes dos meus departamentos. A verdade é que destes 25.000 euros, o que podíamos haber feito dos 25.000 euros que financiou a Xunta, sería moi fácil, sería decirle á asociación, non, tedes que vir a mitad, a Xunta de Galicia vos paga todo. Nós o que fixemos foi buscar solucións para que pudieran vir todos e comprometernos a que desde o Concello lle pagábamos o aloxamento. Iso sería o fácil, sería o fácil. Eu non dixen que contábamos que viñeran 3, lle trasladamos que viñeran a recoller o galardón. Non sabíamos cantos íbamos a vir na primeira conversación con eles. Cando nos trasladan que quere vir o grupo, empezamos a buscar solucións, porque xa lle digo, fácil sería con eses 25.000 euros da Xunta, hubiéramos pagado o de 5 ou 6 persoas. É que así de claro. Fala vostede de 6.000 euros na excursión de Santiago. Non é a excursión a Santiago. Son 6.000 euros en 3 excursións e o transporte. Un autocar os 10 días para 25 persoas. É que non sei, igual non saben vostedes o que costan as cousas. Nada, simplemente, a ver, me gustaría pedir que votaran a favor, porque, como lles dicen, hai empresas detrás destas facturas e o ideal sería que votaran a favor pola asociación e polas empresas. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Sara. Non van a votar a favor nin de isto, nin de nada. Silencio, por favor. Nin de nada que sea bo para nós, porque por eles nin eran valedores os de Bos Aires, nin era factible facer unha festa da Rosa con valedores, e van a estar en contra de todo, sempre. De todo, o que sean cousas boas e que o goberno ao final este demostrando que lle preocupa, que o Mos se coñeza máis alá das fronteiras, de que a xente de Mos poida vir aquí a recoller un galardón, de que a festa da Rosa creza, de todo van a estar en contra, sempre. Sempre, non busquemos aquí apoio porque non o vamos a ter. Porque canto mellor nos vaya a nós, como goberno, máis tristes están eles. E a volta ciclista é o exemplo que despois falaremos. Canto mellor lle vaya a Mos, máis tristes están eles. E iso é non quererlle a Mos. E iso é atacar a Mos. E iso era antepoñer o que fan sempre, os intereses políticos seus, por riba dos intereses de Mos. Mire, isto é algo puntual, e vístao como queira e póñase como queira, porque efectivamente, cando se aprobou o orzamento non había previsto gastar 20.000 euros na xente de que viu de Bos Aires a Mos. E eu lle digo que non teño ningún problema en traelo aquí e xustificalo. En primeiro lugar, a Xunta de Galicia asume 25.000 euros para o seu traslado. En segundo lugar, a xente de Mos nos pide encarecidamente e nos roga que quere vir todo o grupo completo. Pero serei eu a que non busque a maneira de solucionalo a esa xente que leva máis de 100 anos defendendo a nosa cultura alá a 12.000 kilómetros de distancia, que os antepasados de moitos os que estamos aquí. Pois buscaron un refuxio económico para sair adiante nos anos 40, nos anos 50, nos anos 30. Pero de verdad que llevamos a chorar ahora a esa asociación que é o máis maravilloso que pudo haber tido este concello na historia cultural. Vamos a chorar 12.000 euros? Vamos a chorar 6.000 euros? De verdad que vostedes teñen decencia como para vir aquí a contar os euros de si 6.000 foron a autocar, Santiago, Parlamento, a Vila de Cruces, de verdad? Bueno, pois non se preocupen, porque eu sí lles digo que o defendo. E teño de novo a valentía para traer aquí algo e decirlle todo o que están dicindo vostedes é moi duro para que o poida estar escoitando. Esa asociación que ten un grupo moi numeroso de personas que todos os sábados se siguen reunindo, siguen abrindo as portas de un cachiño de Mos en Bos Aires na calle Humberto Primos 3751, donde están aí as nosas raíces, a nosa historia, e veñen a recoller un galardón que lle damos
que a vostedes non lles importa. Eso está clarísimo. Que todo o que fixemos mellor non o hubiéramos feito. Xa o temos claro. Pero vamos a seguirlo defendendo. E aquí veñen 25 personas. A Xunta de Galicia nos dice se o Concello dá arreglado todos os gastos que traer aquí as 25 personas na estancia, nos pagamos os billetes. E aí foi o acordo. Cumplimoslle ese desexo de que viñera o grupo completo, sabendo que íbamos a ter que traer aquí unha serie de facturas dos gastos que estiveron durante esos 12 días, que recorreron o Mos enteiro, que interactuaron con todas as asociacións culturais, que foi pois unha estancia maravillosa, o que puderon recoller e o que nos puderon deixar. E o Concello pois trae hoxe aquí o pago de facturas que según o BNG son bastante discutibles, 12.000 euros, bastante discutibles. Pois siga o pensando, traemos 12.000 euros de gastos de saídas, de excursións, de gastos que tiveron esas persoas que lle digo, non representan e tuveron que deixar a súa vida alá durante 12 días e vir aquí como lle pedimos que así o fixeran. Hai cousas puntuais que pasan, como foi o de Pecinoc, como é isto. Como lle digo, é que mañán o mellor pode pasar algo coas rondallas, porque, pois, vostede sabe, non? A repercusión que está tendo Santa Eulalia de Mos. Vostede sabe a repercusión que está tendo esa película que se inspirou nunha rondalla nosa. Pois o mellor o Concello mañán tendrá que soportar algúns gastos que non creíamos e que nos vai a pedir pois o mellor Santa Eulalia. E iso é algo imprevisible, porque aquí, ademais de ter unhas contas cadradas, o día a día, cando un palpa, sinte, está e se preocupa, xurden estas cousas. E por iso eu digo que este non é nin o primeiro, nin será o último. O que hai que estar ao lado da xente. E a xente de Mos cree que lle vai a molestar que nós truxéramos as 25 persoas dese centro que temos en Bos Aires e pasaran aquí 12 días? Lle vai a molestar? Vostede cree que sí? Eu lle digo que estaban moi satisfeitos e moi orgullosos. Sobre todo, cando hai unha porcentaxe moi grande de mosenses, onde me incluyo, que as nosas familias tuveron que coller un barco en Vigo e marchar sin saber a donde iban e como sería a súa vida. E esa nación lle deu cobertura, lle deu cobixo, lle deu vida. E estos son os seus familiares. Ten valor de vostede de vir aquí a contar os euros? Eu, desde logo, quedo boquiabierta. Non deixa de sorprenderme. A vostede xa nin lle contesto. Vamos a votar. Votos en contra, Partido Socialista, BNG. Votos a favor, Partido Popular, queda aprobado por maioría. Pasamos ás mocións, que a primeira é do Partido Popular sobre apoio ás medidas da Xunta de Galicia fronte aos incendios forestais deste verán. Foi a comisión informativa. Dictaminada na Comisión Informativa de Medio Ambiente do pasado mércoles. Pois ten a palabra a concelleira Félix Rodríguez. Grazas, alcaldesa. Galicia sufriu no mes de agosto, deste pasado mes de agosto, unha vaga de incendios forestais de magnitudes sen precedentes en Galicia, concentrados en Ourense xunto con as outras 3 provincias. Vivimos unha situación de incendios anómala e de especial virulencia polas condicións climáticas actuais. A resposta da Xunta de Galicia foi inmediata e contundente. Ademais da provincia de Ourense, activouse o nivel 2 de emerxencia o día 12 de agosto, o que permitiu mobilizar todos os recursos dispoñibles, incluída a Unidade Militar de Emerxencias, a UME, que se sumou aos medios autonómicos e aos medios locales. A virulencia dos lumes, favorecida polas condicións climáticas extremas e pola seca, obrigou a priorizar a defensa das persoas e a priorizar a defensa das vivendas. Desde o primeiro momento solicitouse a colaboración do Goberno Central con especial insistencia na chega de maquinaria pesada e medios aéreos adicionales. Neste sentido, o Goberno galego está ao carón dos afectados, impulsando o gran esforzo técnico e económico para atender as necesidades dos veciños danificados polos lumes. Con axudas dirixidas tanto a familias como a explotacións agrogandeiras, a empresas locais conscientes de que a recuperación económica e social das zonas afectadas é unha prioridade. Estamos obrigados a reforzar as políticas de prevención da vixilancia e facemos un chamamento á responsabilidade. Por iso, resulta imprescindible que todas as administracións, a Xunta, o Goberno Central, as deputacións e os concellos traballan conxuntamente na prevención e na capacidade de resposta.
Por iso, este grupo trae hoxe aquí a pleno esta iniciativa e esperamos acadar un acordo unánime. A iniciativa di así: primeiro, instar a Xunta de Galicia a resolver con axilidade e celeridade as axudas habilitadas en apoio ás persoas, familias, empresas, explotacións gandeiras ou agrícolas afectadas polos incendios. Segundo, solicitar ás administracións competentes estatal e autonómica no ámbito das súas competencias, novedamente Augas de Galicia e Confederación Hidrográfica Miosil, que se intensifiquen e coordinen as medidas de recuperación ambiental, incluindo actuacións inmediatas de protección do solo, restauración hidrolóxica e forestal e plans de recuperación da biodiversidade das zonas queimadas. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a fortalecer os programas de prevención e vigilancia en colaboración cos concellos, garantindo o reforzo das brigadas, a mellora das infraestructuras de defensa e a limpeza das masas forestais nas zonas de maior risco. Cuarto, propoñer a creación de mecanismos de coordinación permanente entre Xunta, o Goberno Central, as deputacións e os concellos para mellorar a planificación e a prevención e a capacidade de resposta fronte aos futuros episodios de incendios forestais. Quinto, instar ao Goberno de España a creación dunha base permanente da Unidade Militar de Emerxencias, a UME, unha base permanente en Galicia, nas instalacións do Centro Integral de Loita contra o Lume no Concello de Toén. Sexto, dá traslado deste acordo ao Concello de España, o Goberno de España, a Presidencia da Xunta de Galicia, a Consellería de Medio Rural, as Deputacións e a FEGAN, convidando a todas as administracións a sumar esforzos no camiño da prevención, recuperación e na defensa do noso territorio. Isto é o que di a nosa iniciativa. Eu, insisto, espero acadar o apoio unánime de todos os grupos, porque é a nosa responsabilidade e a nosa responsabilidade estar ao lado da seguridade de todos os povos de Galicia, pero como este é un pleno local, lóxicamente nos vamos a pedir pola seguridade dos nosos veciños e das nosas veciñas de Mos. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Partido Socialista. Moitas grazas, moi bo día a todas e a todos. O primeiro, agradecer a gran labor de todas as persoas que participaron en mitigar os incendios forestais que asolaron os nosos montes. Agora, falando desta moción tipo, a olela queda claro que é un branqueamento da nefasta xestión forestal do PP, e máis concretamente na xestión de prevención de incendios, que quedou en evidencia este ano, no 2022 e no 2017. Se chove no verán non se aprecian, pero en veraos cálidos como os nomeados acaban sendo catastróficos. A Xunta do PP o único que lle interesa dos montes é o seu saqueo e o seu uso produtivista. Os exemplos son Ence e Altri, que sabendo do perigo do monocultivo de eucalipto, seguen crendo neste tipo de industria. Galiza debe industrializarse, sí, pero con actividades que engadan valor, non só vivir da pasta de papel. Con respecto a isto, compre falar da moratoria do eucalipto, que moi acertadamente inclúe o BNG na súa moción, e que o PP quere sacar. A Xunta fala de beneficios ás familias, pero en realidade é para Altri e Ence. O de Altri non me sorprende, pero sabe o que sí me sorprende? Que redactou esta moción non nomea o cambio climático en ningún momento. E iso denota que sempre van con retraso. Esta lei de prevención, a 3 do 2007, saiu un ano despois dos lumes de 2006, con Touriño, pero leva tempo desfasada. E que fixo a Xunta? Nada. Mire, tamén me chama a atención a precisión de certas cifras que están redondeadas e me fai pensar que o mellor están infladas, pero a hora de falar de hectáreas queimadas din miles. Máis de 140.000 son uns cantos miles. Por que non o din claro? Esta moción é un lavado de imaxe clarísimo. No punto 5 falan de creación dunha base permanente da UME en Galicia, nas instalacións do Centro Integral de Loita contra o Lume no Concello de Toén. A base permanente da UME máis cercana a Ourense é a de León, en San Andrés del Rabanedo, a menos de 3 horas da capital. Non cremos que faga verdadeira falta, inda que si hai informes que o avalen,
estaremos de acordo. Pero, ademais, lembrolle que a UME non faría falta de haber servizo de bombeiros forestais eficiente. Son para casos de emerxencia. E a pesares disto, as propostas son tan obvias e de perogrullo que é medio aceptable a moción, inda que o branqueamento é moi grande. O que pasa é que o Partido Socialista votamos en falta propostas e ideas para Mos. Non se lle ocorreu ningunha. Presentaron isto para diante e xa está. Nos propomos algunhas emendas. Por exemplo, un mapeo das pistas, dos sendeiros, dos cortalumes, coas súas anchuras, para que en caso de incendio en Mos, os medios de extinción coñezan o terreo. Iso en formato GIS, Sistema de Información Georreferenciado. Outra podería ser a sinalización nos montes, con isto darlle axudas ás comunidades de montes para que o leven a cabo. E outra emenda que lle propoño son cursos de formación e de profesionalización dos traballadores do GES. E pouco máis. Pola miña parte, isto era o que tiña que dicir. Moitas gracias. Veregá, Alberto. Sí, hola. Bos días a todos e a todas. E veña ánimo que non queda nada. Bueno, eu esta moción empezarei un pouco polas propostas de acordo. Aquí, as propostas de acordo, como dixo Bruno, pois podíanse coller como positivas, pero, bueno, utilizan os verbos, palabras como agilidade, celeridade, intensifiquen, coordinen, fortalecer, creación de mecanismos e convidar a todas as administracións a sumar esforzos. Pero aquí faltan datos. Está moi ben a vontade, porque realmente hai unha vontade moi boa, pero faltan datos e concretar un poquinho máis. Sobre a exposición de motivos, dice que teñen máis medios que nunca. Menos mal, menos mal. Menos mal, porque senón o resultado sería bastante peor. Falan de que a Xunta centra todos os recursos na extinción, en lugar de priorizar unha auténtica política preventiva, que a mellor o que había que pensar. O Pladiga 2025 que mencionan na exposición son actuacións anunciadas, pero son medidas puntuais e discontinuas. Deberían ser, creo que, máis constantes e abarcar máis territorio. Despois, o investimento en prevención será ser minoritario. Segundo a propia Xunta, alrededor dun cuarto do orzamento, uns 50 millóns, son en prevención. Cando entendemos que debería ser ao revés. Se tes unha mellor prevención, evitas que haxa tantos incendios ou incendios desta índole como este pasado verán. Poñen o foco nos incendiarios. Sí, estamos de acordo que hai incendiarios porque senón creo que o 99% do monte non ardería. En iso estamos totalmente de acordo. Pero tamén están agochando o abandono do rural, o monocultivo de eucalipto de piñeiro e a desprotección da propiedade veciñai. Igual tamén había que centrar a política en esa parte. O abandono do rural. Galicia, como ben saben, perdeu case 200.000, 150.000 explotacións agrogandeiras. O monte encheuse de eucaliptos, de toxo, e a Xunta non ten unha política de recuperación deses espacios. Igual deberían tamén tomar nota disso. Por último, sí, como tamén o PSOE dixo, o PSDG, perdón, sobre Mos, aquí na exposición de motivos hai un punto que sí pode ser válido para Mos, e igual era voto en conta. O Goberno galego vende a anunciar que a Xunta axudará aos concellos a asumir a xestión a limpeza de faixas secundarias naqueles municipios con menos de 10.000 habitantes, identificando así como mesmo cos concellos as rozas máis urxentes e prioritarias. Só temos que ver por esta ventana. Somos un concello de 15.000 habitantes. Eu creo que isto, en vez de ter o criterio de habitantes, deberíamos ter outras características. Isto tamén debía pasárselle ao Goberno da Xunta. En un principio, esta é a miña primeira parte. Gracias. Gracias, Alberto. Ten a palabra Feli. Vamos a ver, gracias, alcaldesa. A oposición sempre intenta buscar rédito político das desgracias e, lóxicamente, claro, a oposición de Mos non podía ser menos. Mire, o Goberno da Xunta de Galicia estará porque Galicia é a súa prioridade. Pero, mire, a min me gustou o que dixo o señor Duto e creo que é importante falar a nivel local. Porque, mire, señor Duto, claro que pensamos en Mos. Por suposto que pensamos en Mos. E ahora mesmo vamos a falar de Mos. Por certo, vou dicir unha cousa, a Mos nos gusta moito ter os montes limpios.
tamén lle importa a vostede a limpieza dos montes. Non sei se realmente é así. Pero, mire, seguimos a falar de Mos. Mire, como exemplo de goberno, mire, vou enseñar unha foto. Reunión da Xunta de Galicia cos alcaldes do Concello de Mos, Cañiza e Redondela. Con que fin? Por en funcionamento os grupos de emerxencias municipais en base na Cañiza, en Redondela e en Mos. Os de Redondela darían cobertura a Mos, Pazos de Borbén, Redondela e Sotomayor. Os da Cañiza, a Arbo, Crecente, Covelo e As Neves. Pero vamos por partes, porque, mire, eu digo a verdade que isto non ten desperdicio. Sempre estamos falando a nivel local, Os veciños merecen verdades e vostedes tratan de enganar seguramente con que fin? Pois tapar o desgoberno ali onde vostedes gobernan. Mire, Redondela, Servicio de Emerxencias Supramunicipais en Redondela. Tiña que haber arrancado despois desta firma, igual que arrancamos. Igual que esta alcaldesa o arrancou. Pois Redondela non ten servicio supramunicipal, non ten GES. Quen vai ás emerxencias de Redondela? GES de Mos. Porque, mire, Mos é un concello que realmente ten compromiso, seriedade e respeto. Os servicios de emerxencias supramunicipais son unha prioridade imprescindible e a vaga del mes de agosto así o dixo. Pero Redondela non ten servicio de emerxencias, non ten GES pese ao ofrecemento da Xunta de Galicia. Mire, pero hai máis. Vamos a Cañiza, que tamén gobernan vostedes. Tampouco constituíron os GES. Iban a facelo, pero non o fixeron. E máis, escoite que isto, espere, señor Barcia, que isto non ten desperdicio, Iban a constituílo, que pasan? Que iban a constituílo e non o constituíron. E tiñan un camión autobomba rural pesado agochado nun garaxe. Mire, esta é a foto. Esta é a foto do camión agochado nun garaxe. A Xunta, sí, señor Barcia, sí. E a Xunta foi a reclamalo. Foi a reclamalo porque, lóxicamente, non pode estar. Mire, na vaga de incendios, os veciños decían que non tiñan emerxencias, que non tiña un camión de bombeiros, pero que era moi bello, estaba enriba de 2 cepos. Este é o camión do Concello da Cañiza, enriba de 2 cepos. Mire, vostedes realmente isto como lle chama? Incompetencia municipal, desgoberno, falta de compromiso de responsabilidades. Ten que rematar. Mire, aquí se mira a diferencia de xestión. Vemos 2 tipos de gobernos e vemos a xestión e vemos a responsabilidade para os nosos veciños. Grazas, alcaldesa. Gracias a vostede. Bruno Tuto. Sí, disculpe que antes se me esqueceu dicir que si aceptan estas emendas estaremos a favor da moción. Di que a Xunta estivo, pero, bueno, é porque ten as competencias, máis lle vale estar. Sobre a limpeza, non sei por que me pregunta da limpeza dos montes. É un tema extenso, non é siquera os montes limpos ou non. Ás veces pensamos solo como seres humanos e queremos todo limpo, pero os montes teñen vida, os sotobosques teñen vida, todo é importante. Entón, manter un equilibrio é o que interesa nos montes. Non é todo limpeza, non é todo sotobosque. Hai que manter un certo criterio. Por exemplo, por que non me fala de encerrar os eucaliptos, os eucaliptais, de crear bosques autóctonos que protexan aos centros onde se vive, nas vilas, intentar encerrar o eucalipto, porque o eucalipto tamén ten certos usos. De feito, na Comunidade de Montes de Tameiga, os eucaliptos utilízanse para leña, da que piden entre 130 e 150 persoas. Entón, non é todo eliminar, senón planificar. De ordenación, planificación, non se falou, sí que un pouco di na moción, pero a vista está de que non é suficiente e non se está facendo ben. Entón, compre empezar a planificar e ordenar mellor o territorio. E estou soltando algunhas ideas. Despois, dime de que falemos de Mos, pero me fala de Redondela, da Cañiza. Eu non teño información por que decidiron iso. Cada concello é lexítimo e que decidan o que queran. Nós estamos moi orgullosos e está moi ben que teñamos un GES aquí, e está moi ben, pero vamos a cuidalo, vamos a profesionalizalo, vamos a darlle máis capacidade.
E fala de camións, dun camión que estaba escondido na caniza. Informándome para esta moción, constame que en Ourense a Deputación di que ten 27 camións, pero só se estaban usando 9 nos días fatídicos. Entón, non sei onde estaba o resto. Non sei se se podían utilizar, se estaban escondidos como este que di, ou non o sei. O que quero repetir é que, bueno, as propostas de acordo son potables, pero si aceptan as nosas emendas, non sei se quere que llas repita, pero son pensando en Mos, un mapeo das pistas, sendeiros e cortalumes, a sinalización en montes e un curso de profesionalización dos traballadores do GES de Mos. Moitas grazas. Gracias. Alberto? Bueno, da foto do camión, pois, pareceme, bueno, pois que non tuxen foto. Entón, como a moción iba polo apoio da Xunta de Galicia, pois nós insistimos no mismo. A mellor ese tema do camión é igual que unha coordinación a nivel autonómico entre concellos, Xunta e Diputación, igual se podía solucionar. Igual son temas que ten que sair á mesa. Nos único que queremos destacar é que, ao final, creo que isto ten unha política de prevención, non podemos ir cada vez que arda o monte, que cada vez vai ser peor, todos lo sabemos, sacar todos os medios a lo loco, despois veñan un montón de pasta que hai que pagar. Entón, entendo que a prioridade sería invertir en prevención, cuidar máis os montes, potenciar a masa forestal, os gandeiros, que iso, ao final, estáse abandonando por todos os lados. E, por último, xa comentei ao principio que os acordos parecennos razonables, pero o que pedimos é, como emenda, que a exposición de motivos, como non nos contan o que van a facer, pois que se retire, así tendrán o noso apoio. Gracias. Gracias. Ten a palabra Feli. Grazas, alcaldesa. Mire, os traballadores do GES, digo, lle paso de afirmación porque seguro que descoñece, pois fan cursos continuamente na Academia Galega de Emerxencia da Estrada. Son grandes profesionais, están totalmente orgullosos, dos que estamos nós totalmente orgullosos, e non dubidamos en ningún momento de que están preparados para profesionales tales como son. Miren, mentre os lumes se cebaban con o noso territorio e cando a súa prioridade era apagar lumes, a prioridade dos grupos da oposición en ese momento, falo desde outro, a mellor desde outro ámbito, pero están aí, e teño que dicirlo, foi non apagar lumes, foi o alboroto e foi a manifestación. E iso é o que non se pode facer. Estamos falando de que estamos en plena vaga de lumes, do mes de agosto, e vostedes, ambos os dous grupos, estaban convocando manifestacións cando a xente estaba pasando moi mal. E iso é o que eu teño que dicirlle agora. Esta diferencia de goberno, un goberno que está e un goberno que non está. Estamos xa vou a rematar, xa me quedo sin tempo, simplemente dicindo que, repito, que non é o mismo gobernar que estar no goberno. Galicia demostrou un goberno comprometido, ou igual que Mos, que ten un goberno comprometido en particular coas emerxencias, con ese grupo de emerxencias supermunicipais, os GES, que nos sentimos moi orgullosos porque algo prioritario para Mos é a seguridade de todos e cada un dos seus veciños. Moitas gracias. Sí, fago unha pregunta. A quen se dirixen esas propostas que vostedes fan? A parte do GIS, do tema dos camiños, que entendo que o do mapeo que do Concello, o resto, a quen lle están pedindo que faga as limpezas, as sinalizacións, os cortalumes? Non dixe limpeza nin sinalización. Eu non falei de limpeza, falei de crear un mapeo de todos os sendeiros, dos cortalumes, sinalización. E sinalización. Non estou inventando, dixo sinalización, xa, pero non, están mesturando as emendas, perdone. Un sería un mapeo de pistas, sendeiros, cortalumes, coas súas anchuras, porque houve problemas na extinción de que os camións non sabían por onde ir. Outra sería a sinalización nos montes. Pero por parte de quen? Que o a quen lle insta que faga eso?
que o fagan as comunidades de montes, pero buscando axuda para elas, intentando buscar financiación para elas, non que asuman, por suposto. E bueno, todo isto, instar yo a vos, pero podemos buscar financiación en outros lugares. É que o que non vamos a poder... Non yo digo o Concello. Efectivamente, o que lle quero decir é que todo o que acaba de expoñer, pois eu non podo estar en contra, nin o goberno vai estar en contra de pedir melloras para os montes, de que haya máis cortalumes, de que haya un mapeo, de que haya mellores servizos, mellores camiños, mellor sinalización, todo eso é necesario sempre. Pero claro, que quede claro que o que nos faltaba a nós é ter que asumir eso como Concello, porque vostede sabe que hai moitas comunidades de montes que teñen máis recursos que o propio Concello de Mos. E vostede sabe do que estou falando, estou no uso da palabra, e lle quero decir que o mellor algunha comunidade, en lugar de xestionar polígonos industriais que tiña que xestionar o Concello, tendría que dedicarse máis a cuidar o monte. Dito isto, lle digo que eu acepto, o goberno acepta a emenda, se vostede o que está é tratando de buscar solucións que non sean a vía municipal, dende logo. E por outra parte, o que non estamos de acordo é que se inclúa aquí o dos GES, porque parece que os nosos GES que non están ben non teñen unha boa formación e que non son uns grandes profesionales, e si o son, porque mire, é que nos que acabamos de quedar sin 5 GES, porque se foron a corpos de bombeiros de concellos importantes como, por exemplo, o de Vigo. Vaya por diante, que eu tamén quero dende aquí darlle as gracias a todos os profesionais de Galicia polo que levan feito en esta vaga de lumes e, por suposto, os de Mos, que toca madeira, que todavía non salimos do tempo, pero os de Mos, en este caso, pois tamén hai que darlle as gracias por todo o que fan. E quería puntualizarlle simplemente unha cousa e que vostede se olvidou do ano 6 e do ano 5, sabe? Eu, unha noite do ano 5, cando gobernaba Emilio Pérez Touriño, que estiven no monte desde as 10 da noite hasta as 11 da mañán do día seguinte e que non éramos capaces de ter medios de ningún tipo da Xunta de Galicia de Emilio Pérez Touriño e que nos asistiu foi en aquel momento o Concello de Vigo que precisamente gobernaba o Partido Popular. E isto non é que se o teña que creer, isto é, yo dice calquera das personas que estiveron comigo no monte, os membros da comunidade de Monte de Mos, e etcétera, etcétera. Non o estou inventando. Eso calquera yo pode contar. É dicir, que fala do ano 22, fala do ano 17, pero no ano 5, que vostede supoño que era moi mozo aínda e non estaba na vida pública, eu xa lle estaba, e a memoria non a vou olvidar. Así que lle agradezo, se é posible, que nos acepte esta moción, porque é unha moción importante para Mos e para Galicia. Nos aceptamos as enmendas se retiran o dos GES. Pareceme correcto. Eu quero puntualizar que non dixen que non estén profesionalizados, hai que mantelos profesionalizados e que estén preparados para calqueira tipo de emerxencia. E sobre os lumes do 2006 sí que os nomei. O que fixo o goberno o ano seguinte foi crear a Lei 3/2007 que sigue vixente e está desfasada. Sí que o dixen na miña intervención. No, vostede non falou do ano 2006. Eu estou falando do que aconteceu no ano 2006 e do que aconteceu no ano 2005. Do que aconteceu de que Galicia ardía e non había medios. Eso é do que lle estou falando. Non había medios. Non me interrumpa. E iso foi o que vivín eu como veciña desta parroquia. E non había medios. Entonces, se retiran o dos GES, pois aceptamos a súa emenda. Por suposto, pero se tomaron medidas o ano seguinte. Pregunto, lle retiran o dos GES? Sí, retiramos o dos GES. Perfecto, pois aceptamos a emenda retirando dos GES e procedemos á votación. A nosa que? Pois a súa non o recordo. Cal era a súa emenda, Alberto? Nos estamos de acordo nunca mellor cos acordos, pero como a exposición de motivos ao final nos dice as medidas a tomar, que se retire desta moción a exposición de motivos e simplemente que se queden os acordos. No, eso non o vamos a retirar. Procedemos a votar as enmendas primeiro, non? Ou votamos todo xunto? Bueno, se se aceptan as enmendas, incluímos as enmendas e votamos a moción coas enmendas do Partido Socialista. Votos en contra? Abstencións, BNG, votos a favor, Partido Socialista, Partido Popular, queda aprobado por maioría. A seguinte moción é do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o sistema Biogen. Ten a palabra o concelleiro Leo Costas. Bo día a todos. Paso a exposición directamente de motivos.
A dignidade, a seguridade e a vida das mulleres vítimas de violencia de xénero deben ser sempre unha prioridade absoluta para calquera goberno. Sen embargo, nos últimos tempos asistimos con preocupación a unha situación extremadamente grave, o fallo nas pulseiras de control telemático para maltratadores, que impediu durante meses coñecer os movementos de homes con ordes de afastamento vixentes. Tal como recolle a última memoria anual da Fiscalía Xeral do Estado, esta deficiencia supuso unha potencial desprotección das vítimas, xerando incluso numerosos sobreseimentos provisionais ou absolucións. Do mesmo xeito, María Ángeles Carmona, entón presidenta do Observatorio contra a Violencia Doméstica de Xénero, adscrito ao Consello Xeral do Poder Judicial, afirmou públicamente que se advertirá a ministra de Igualdade deste risco no ano 2024. Pese a estas advertencias, o Ministerio de Igualdade fixo caso omiso, deixando as mulleres soas fronte aos seus agresores. Trátase dunha responsabilidade criminal, pois quen ten a obriga de garantir a seguridade das vítimas incumpriu de maneira reiterada e consciente. Non podemos esquecer que o mesmo goberno xa puxo en risco as mulleres ca chamada lei do solo si é sí, que facilitou a reducción de condenas e a saída anticipada de depredadores sexuais, primeiro co si é sí e agora co fallo nas pulseiras. Dúas mostras evidentes dunha xestión nefasta e perigosa para as vítimas de violencia de xénero. Por todo isto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Mos entende que a ministra de Igualdade, Ana Redondo, debe presentar de inmediato a súa dimisión ou, no seu defecto, ser cesada polo presidente do Goberno, Pedro Sánchez, evitando así que continúe impartindo leccións de feminismo mentre abandona as mulleres a súa sorte. Vistos a responsabilidade do Goberno de España de garantir a seguridade e a vida das vítimas de violencia de xénero, a constatación pola Fiscalía Xeral do Estado e polo Observatorio contra a Violencia Doméstica e de Xénero de que os fallos nas pulseiras supuxeron unha grave desprotección, a reiteración dos erros legislativos e de xestión que teñen posto en risco as mulleres, tanto a lei do sí o sí como os fallos das pulseiras antimaltrato, e considerando que quen non é capaz de garantir a protección das mulleres maltratadas non pode seguir a fronte dun ministerio que leva ese nome, que a confianza das vítimas nas institucións non pode verse destruída polas incompetencias políticas, que este Concello, como administración máis próxima á cidadanía, debe alzar a voz en defensa das vítimas e trasladar a instancias competentes esta denuncia. Por todo iso, traemos os seguintes acordos. O primeiro, instar a ministra de Igualdade, Ana Redondo, a presentar a súa dimisión inmediata polo grave fallo nas pulseiras antimaltrato e pola súa incapacidade para garantir a seguridade e a vida das mulleres vítimas de violencia de xénero. Segundo, solicitar ao presidente do Goberno, Pedro Sánchez, que proceda ao cesamento da ministra de Igualdade no caso de que esta non dimita voluntariamente. Dar traslado deste acordo á presidencia do Goberno de España, ao Ministerio de Igualdade e á Fiscalía Xeral do Estado e ao Observatorio contra a Violencia Doméstica e de Xénero. Instar ao Goberno de España a asumir responsabilidades e pedir perdón ás vítimas polo gravísimo fallo no sistema de control das pulseiras antimaltrato vinculadas ás ordes de afastamento en procesos de violencia de xénero denunciado recentemente pola Fiscalía Xeral do Estado. Solicitar a relación dunha auditoría independente para coñecer a dimensión da gravidade do ocorrido co fallo das pulseiras antimaltrato co obxectivo de depurar responsabilidades, dispor de toda a información, evitar algo semellante que volva a suceder no futuro. Requirir ao Goberno que informe sobre o número de vítimas que quedaron sen protección e o número de procesos judiciais que se viron afectados polo fallo do sistema Cometa dentro 20 de marzo de 2024. E, por último, demandar que se garanta a protección das vítimas de violencia de xénero con dispositivos telemáticos seguros, fiables, garantistas e realmente útiles, que acheguen información veraz en todo momento e que axuden as mulleres vítimas a afrontar esta situación con confianza e seguridade, incluído de maneira expresa as mulleres que residen en contornos rurais. Moitas grazas. Intervencións, Partido Socialista. Moi ben. Esta moción comeza falando da dignidade e da seguridade das vítimas de violencia machista. Algo que os socialistas temos moi claro que al ler a súa importancia. Comecemos falando da dignidade das vítimas, de xogar co seu sufrimento, de alimentar a súa desesperanza, a súa tristeza e alimentar a súa ansiedade. No Pacto de Estado contra a violencia machista trátase a importancia de evitar a revictimización das vítimas. O que ven sendo expoñer as situacións de sufrimento ou dano adicional que xa teñen por ser mulleres no seu violadas. Poñen en dúbida o sistema judicial e a asistencia. Vostedes son a oposición e teñen que facer estes aspectos. Pero non se esquezan do que asinan. En este caso, un pacto de Estado, onde se fala
de evitar esa revictimización que neste eido é tan delicado. A seguridade do sistema Biogen queda reflexada no momento que se sabe que ningunha das 4.700 víctimas que utilizan o sistema foron asasinadas. Temos unha ferramenta como son as pulseiras que sí, que están fallando. E que falla o goberno? O que ten que facer, volver a licitar o contrato para que o dispositivo Cometa de control telemático dos asesores busquen melloras técnicas para introducir innovacións tecnolóxicas e que permita o acceso continuo dos datos dos dispositivos, que é o que estaba fallando, o que ten que facer un goberno. E os gobernos teñen que replantearse sempre algunhas accións dos seus contratos dos servicios que dan moi delicados, como é este caso. E, por desgracia, pois é algo habitual na xestión dun goberno. Hoxe o goberno de Mos tivo que facer unha desas. Hoxe o goberno de Mos tuvo que tomar unha decisión moi importante sobre o contrato máis importante do Concello de Mos. E isto mellor é o contrato máis importante do goberno de España. Sabe, non? Moléstalle, pero é o contrato máis importante. É o tema máis importante, a defensa das mulleres e a súa seguridade. Cal é a diferencia dos casos da oposición do Concello de Mos e a oposición do Goberno de España? O sentido de Estado que está perdendo o Partido Popular en España. Está perdendo ese sentido de Estado e nos preocupa moito. E xa, como veciño, pois é algo que nos preocupa que o Partido Popular este tomando estas decisións. A oposición en Mos apoia o goberno en momentos difíciles, non poden dicir o contrario. Polo menos o Partido Socialista o apoian nos momentos difíciles. A oposición en España non tira o fango e cae no oportunismo político. O que decía antes Feli, cos lumes. Pois vostedes, vamos, telita. O Partido Socialista e o Goberno de España importalle moito a seguridade das víctimas de violencia machista. E o que é máis importante, a erradicación desta lacra. Algo que o Partido Popular tamén defendía hai un tempo. Pero ahora, por desgracia, vemos como abraza a ultradereita. E, por desgracia, está pondo tamén en cuestión, está negando esta cuestión. E iso é moi importante. Non sigan vendendo a súa alma por gobernar. Gracias. Gracias, Sara. Bo día a todas e todos. Esta moción non deixa de sorprender non o seu contido, sino o momento de presentala. E vos preguntaredes por qué. Porque estades denunciando os fallos que se veñen dando dende inicios do 2024. Unha problemática que o BNG xa denunciou no ano 2024 máis dunha ocasión, tanto socialmente como nas instancias pertinentes, é unha problemática que xa advertiu a finais do ano 2024 a Fiscalía Xeral do Estado. Entón, non deixo de preguntarme o porqué desta denuncia neste momento. Pero, xa que está o debate sobre a mesa, é importante debatilo aquí tamén porque realmente é unha grave problemática. Efectivamente, dende o cambio dos dispositivos de localización, en marzo do 24 se detectaron problemas precisamente cos dispositivos, as chamadas pulseiras, tanto na cobertura, porque sí que se atoparon fallos na mesma, e isto é algo que tamén se atopaba con anterioridade incluso a este cambio de dispositivos, porque no rural xa sabedes que estes dispositivos teñen un sistema moi similar aos teléfonos móviles, en moitas ocasións é moi complicado ter cobertura. É unha eiva que se produce dende sempre, pero que se incrementou con este cambio de dispositivos e produce nas víctimas moito medo e inquedanza. É algo que, sen lugar a dúbidas, hai que solucionar. Pero o que se detectaron tamén foron fallos moito máis graves que foron na migración dos datos entre a compañía entrante e a saínte do servizo. Pois nesta migración de datos non se fixo o traspaso correcto e levou que moitos datos dos almacenados neses dispositivos non se transmitiran e non se puderan utilizar nese caso como probas, porque é fundamentalmente a proba que se teñen nos delitos de quebranto de condena acontecidos antes de marzo do 2024.
E así o establece a memoria de Fiscalía. O Goberno do Estado debe asumir responsabilidades políticas pola falta de vixiancia e por non ter tomado medidas efectivas ou ser coñecedor destes fallos que xa advertiu a Fiscalía e o BNG. Tamén creemos que é imperativo unha explicación detallada con datos concretos por parte da ministra, así como unha avaliación pública e transparente das consecuencias xurídicas destes erros e medidas de reforzo inmediatas que se tomaron e se están tomando ao respecto. É unha cuestión que é moi importante e que non se falou en ningún momento, é que se lle abriu un expediente sancionador a esta empresa pola súa neglixencia na portabilidade dos datos, algo que non saliu á luz en ningún momento. Pero é que, en xeral, todo o sistema de protección da víctima ten que mellorarse, tanto a nivel do Estado como a nivel de Xunta, xa que non se pode falar de medidas de protección, como acontece con estes dispositivos, sen abordar os problemas existentes no bioxen, que os profesionais levan anos demandando persoal e medios para facer unhas valoracións psicosociais do risco efectivas. Pero isto non queda aquí, porque o Partido Popular ven de votar en contra no Parlamento galego a proposta de mellora do sistema de protección das vítimas e estudiar o incremento dos feminicidios e dos intentos de feminicidio en Galicia nas mulleres que estaban precisamente nesta rede. Ademais, é o responsable directo da falta de persoal do IMELGA para elaborar os informes psicosociais e o responsable directo de non garantir o reforzo do persoal e financiamento que lle corresponden aos CIMs. Ante estas eivas anteriormente indicadas, este grupo municipal queremos propoñer para ter o noso voto a favor, emendar a moción engadindo 3 puntos a maiores, que serían demandar que se aborde en colaboración coas administracións estatal e galega, Xudicatura e Observatorio Galego de Violencia de Xénero as necesidades de mellora dos dispositivos telemáticos en Galicia, singularmente referentes á falta de cobertura aos problemas derivados da proximidade de víctima e agresor en contextos rurais e a reticencias dos operadores xurídicos a decretar esta medida. Demandar a atención das restantes debilidades do sistema de protección ás víctimas recollido no informe da Fiscalía, singularmente a falta de elaboración de valoracións forenses urxentes de risco e psicosociais, instando a Xunta de Galicia a comprometer o aumento do persoal do IMELGA nos próximos orzamentos do ano 2026 con unha partida específica e demandar á Xunta de Galicia a avaliación de forma específica e coas demais administracións e organismos implicados o repunte de violencia machista rexistrado en Galiza no primeiro semestre do 2025, singularmente cando o aumento de feminicidios e intentos de feminicidio nos que a víctima xa acudir ao sistema ven a través de inclusión en biogen ou a través da consulta e asesoramentos das forzas policiais ou centros de información á muller, avaliando as circunstancias particulares o adecuado funcionamento das medidas e das propostas posibles. Teño estas 3 emendas que queremos engadir por escrito para pasarlle aos grupos políticos. Vale, gracias. Pásenas para aquí. Leo, ten a palabra. Sí, ben, a verdade é que, visto as exposicións, empezando polo final, o Bloque Socialista sabría isto fai tempo, pero nos enteramos por a memoria da Fiscalía, que hasta ahora non era público, non sei se sabían porque eran socios do goberno ou por outro tipo, pero nos enteramos como todo o mundo, por eso este tema saltou. E ao final un pouco o resumen é que, ainda que a ministra e o seu ministerio teñen un error máis grave, creo que incluso que no momento, incluso que a lei do SER sí que se recorda, pero a culpa é do PP, porque ao final a culpa é da Xunta, a culpa sempre ten que haber un trasfondo, non se pode ir a esta moción a intentar realmente atacar un fallo gravísimo donde non só nos exige, non se están depurando responsabilidades, sino que por encima se toma mofa, porque só hai que escoitar moitas veces a ministra. Miren, señores do PSOE, isto é un tema de máxima responsabilidade. A seguridade das miñas vítimas de violencia de xénero non é unha broma, e parece que está tratando unha broma, porque eu vos escuito a vostede e que parece nun cometa vive vostede. Porque se escoita e analiza a súa intervención é alucinante. Quedou unha cousa e dixen, non vai dicir nada de algo de ultradereita, pero bueno, tiña aí o comodín, sacou a muleta da ultradereita, que sempre está aí, que foi a que desconectou os dispositivos, seguramente. Mire, non estamos a falar de ideoloxía ni de confrontación política, estamos a falar de vidas humanas, de mulleres que confían no Estado para que as protexa, que foron abandonadas pola incompetencia dun ministerio que debía velar por elas.
Durante meses as pulseiras telemáticas que debían vixiar os maltratadores non funcionaron. Este fallo non o digo eu, como xa falamos, recollo a Fiscalía e tamén o Observatorio contra a Violencia Doméstico. E o Ministerio de Igualdade fixo oídos sordos. Pero peor é que nos entramos esta semana que tanto o Ministro de Interior como o Ministro de Xustiza o sabían e calaron. E se calaron, querían agochalo. O resultado, mulleres en protección, procesos judiciais sobreseídos ou absolucións e agresores campando as súas anchas nunha situación que calquer goberno responsable jamás debería permitir. E non a primeira vez, xa o vivimos ca lei do sí e sí, e supuxo unha reducción de condeas, escarcelacións de agresoras e agora volven a unha nefasta xestión que volve a poñer as vítimas no centro da indefensión. Pero para colmo, a roda de prensa lamentable da delegada do Goberno contra a violencia de xénero que ten a desfachatez de pedir desculpas ás vítimas polo ruido xerado. Pero non tuvo a dignidade de pedir desculpas por deixalas desatendidas, desprotegidas frente aos seus maltratadores. O primeiro que tiña que facer era dimitir, e vostedes pedido aquí tamén hoxe, e non seguir defendendo. Dendemos, como a estación máis próxima á veciñanza, non podemos quedar calados, temos a obriga moral e política de denunciar esta situación, de alzar a voz por esas mulleres que se senten soas e de exixir que se depuren responsabilidades. A nosa moción é clara, exiximos a dimisión da ministra de Igualdade, o seu cesamento por parte do presidente do Goberno, e pedimos unha auditoría independente que esclariza cantas mulleres se viron afectadas, cantos procesos judiciais quedaron comprometidos e que medidas van a tomar para que isto non volva a repetirse. Porque a ministra mentirosa, que leva máis dunha semana mentindo cada vez que lle preguntan, non dá unha sola explicación. Cada vez que unha vítima escoite, teñen que revolverse as tripas e segue dar datos concretos. Falaba dun fallo dun 1%. Vostedes saben cantos son 1% no sistema Cometa? 45 mulleres. Saben cantas vítimas hubo no 2024? 47. Unha vergonza dar ese tipo de explicacións, unha vergonza, unha ministra de Igualdade que se leva unha semana escondendo os retratos negros. Me despistei. Apoien esta moción, porque o feminismo de pancarta non salva vidas, o que salva vidas é a xestión eficaz, en este caso non se está a facer. Gracias. Gracias. Alejandro. Cantas mulleres morreron polo sistema Cometa? É algo efectivo ou non é algo efectivo o sistema Cometa para as mulleres que están en ese caso de que son terriblemente peligrosos os seus agresores? Iso non quedou en evidencia para nada. E despois fala do goberno que non pide disculpas e máis. Foi o primeiro que fixo a delegada do goberno contra a violencia de xénero tratar con máximo cuidado este tema. Non intenta engañar a nadie. Cando dice que o Partido Socialista non trata con cuidado este tema, trata con cuidado este demais. É algo que a xente o pode ver. É algo que a xente a ve a vostede facer. Iso sí que é tirarse o fango político. Iso encántalle a vostede. Todo o mundo sabe. Encántalle a vostede aproveitarse destas cousas que son delicadas. Eu hoxe podía facer o mismo co contrato do SAF. Podíamos facer o mismo co dos lumes. A vos parecíalle normal que estuéramos aquí facendo o que vostede fai en Madrid e sí, apoiándose. É moi importante apoiarse hoxe en día nos que teñen o lado. Porque os que teñen ao lado que Vox e a ultradereita están tendo unha mala praxis que está apoiada por gobernos seus. Pidan disculpas tamén dos seus gobernos que sí que tuveron mortes detrás deles. Falando da moción, o punto número 4, insta o goberno a asumir responsabilidades, xa están asumidas, a pedir disculpas, están pedidas. Por último, eu simplemente quería porlle un pouco de cordura e dicirlle ás mulleres que realmente precisan este servicio, que é un servicio que se está dando por un goberno que pensa nas mulleres realmente na súa protección. É algo que non hai dúbida, é algo que non fai o Partido Popular, pois decirlles que están protegidas, que sí que hai problemas, pasa no sistema Cometa, pasa en moitos máis contratos, que o Goberno de España, eu penso que está tomando as decisións que ten que tomar, e que non é un goberno que lle trema a man, nin que teña medo a pedir disculpas, cousas que non poden decir outros gobernos do Partido Popular, e que a día de hoxe siguen pedíndolle
que teñen que pedir moitas desculpas á cidadanía e fixeron moito dano aos seus gobernos. Rematou. Gracias. Benega. Non contestaron a se iban engadir ou non as enmendas? Vale. Pois, sinceramente, alégrome de que acepten esas enmendas, esas peticións, e que non sexa únicamente unha moción de ataque ao Partido Socialista, porque realmente este tema é un tema moi importante, un tema no que hai que buscar solucións xa, un tema no que xa non é únicamente as problemáticas que teñen estes dispositivos e que se deron neste cambio de contrata coas coberturas e a falta de transmisión desas localizacións dos maltratadores, sino que é un tema dun sistema bioxen que hai que avanzar cos medios técnicos que teñamos para tratar de protexer na medida do posible canto máis as víctimas, porque neste aspecto estas pulseras hai que deixar claro que a pesar dos fallos da cobertura que teñen e destes graves fallos da migración de datos, son unha medida pensada para reforzar a seguridade da víctima ante potenciais quebrantamentos, pero é unha única das medidas que se utilizan para este reforzo, esta seguridade das víctimas. E a pesar dos fallos detectados, é importante indicar que non foi asesinada ningunha muller que levara este dispositivo. E ante estas alertas e estes ataques presentados, que incluso se chegaron a decir por membros do Partido Popular que as pulseras se compraron en AliExpress, dicindo que quedaran libres agresores, isto non é así. As sentencias absolutorias que existiron foron por un delito de quebranto das medidas das medidas de achegamento, non por un delito de materia sexual contra unha víctima, sino contra un delito de administración, que non deixa de ser importante, pero que é un matiz moi importante, porque o único que se soluciona con este creo de bulos e de falsedades é que estas víctimas, estas mulleres que están sendo víctimas de violencia, non denuncien, e iso é unha cousa moi grave. Hai que deixarlles claro que é necesario estender o uso destes dispositivos, modernizalos, está claro que hai que modernizalos, e tratar de reducir ao mínimo os fallos que presenta. Porque o primeiro son as víctimas, o primeiro é a súa protección e seguridade, e isto é o que se ten que intentar dende todas as instancias, tanto do Goberno do Estado español como do Goberno da Xunta. Grazas. Gracias, Leo. Sí, creo que perdemos o enfoque da gravidade. Está claro que aceptamos as emendas porque creo que estamos en sintonía en que o sistema biogen ten que funcionar e todos os fallos que poda ter temos que solucionalos, pero isto non é un tema menor. O Ministerio de Igualdade provocou que se perdesen todos os datos de xeolocalización. Insisto, todos os datos de xeolocalización dos violadores e agresores sexuais previos ao ano 2024. Esta información, lonxe de comunicarse ás vítimas para que se protexeren este verán, ocultouse durante meses. Isto é gravísimo. Como non vamos a pedir a dimisión da ministra? Pois o pregunte directamente ao PSOE se van a seguir defendendo a súa ministra ou van defender as vítimas, porque siguen defendendo a ministra. O que falamos antes desa feminismo de pancarta, están no poñendo ustedes totalmente aquí. Se daban golpes no peito de pedir a bandeira LGTBI no balcón do Concello, pero non son capaces de recoñecer que teñen unha ministra incompetente que está na súa casa. Lle pregunto, é que as cousas poden fallar, pero se solucionan no instante, e se non se solucionan, e se agochan, e se esconden, e non traemos para a prensa, entonces aí a persona responsable ten que marchar para casa. Nos decímoslo sin rodeos, cando unha muller denuncia, o Estado non pode fallar. E se falla, quen está ao fronte ten que irse para casa. Pero enviamos unha mensaxe clara, que a vida das mulleres non se xoga, pero claro, ese goberno que usted defende é o goberno que se denomina a sí mesmo como máis feminista da historia e está presidido polo xénero dun dos donos dos puticlubs máis famosos de Madrid. O goberno que se denomina a sí mesmo como máis feminista da historia tivo como ministro estrela na primeira parte da legislatura a un home que se debatía se aquela outra prostituta facía mellor ou non facía mellor. O goberno que se autonomina como a sí mesmo o mellor progresista feminista da historia foi o primeiro da historia en deixar as rebaixas de penas e violadores soltos na calle. Entón, este goberno que ha provocado que moitas mulleres non podesen dispoñer da tenida suficiente por unha mala xestión da súa ministra, ten que dimitir. Pero se dicimos aquí, siguen do lado da ministra ou siguen do lado das vítimas. O PSOE pode seguir defendendo a ministra. Nós vamos a seguir cas vítimas. Moitas gracias. Gracias. A verdade non sei se intervir.
Non sei se intervir. Eu quero agradecerlle a Sara as súas aportacións e quería matizar algunha cousa que non estou nada de acordo. É que isto non pode ser decir é que non mataron a ningunha muller, é que hai 4.700 pulseras e non mataron a ningunha muller. Ese é o consolo que vostede ten. Vostede sabe canto lle pode costar no tempo, canto tarda un asesino en matar a súa víctima? Uns segundos. Entón, me parece que está moi ben vir aquí a traer enmendas onde instemos a Xunta de Galicia, que nos lle aceptamos, pero non me parece nada lóxico o seu discurso de sacarlle importancia a isto. Mire, é que hubo borrado de datos, durante 8 meses, pero non o dice Nidia, non o dice a alcaldesa, o dice o fiscal general do Estado, o dicen as audiencias provinciales, os dicen os xuíces, o dice o Observatorio do Consello General do Poder Judicial. Como é posible que me conteste eso? Me parece fenomenal que trae esas enmendas, pero que non lle quite importancia a esta moción, o peso desta moción. Este señor que non sabe nin o que defende, o seu discurso hoxe foi o máis lamentable de todos os que podíamos escoitar. Como persona humana, xa lle digo. E empeza dicindo que cree que ningunha das 4.700 mulleres víctimas que andan coa pulsera foi asesinada. Eso foi o primeiro que vostede empezou dicindo. Cantas morreron? Non morreu ningunha. Pero de verdad que vostede pode decir ese discurso. E o que é máis grave é que pasou hoxe aquí en Mos, é o mismo. É dicir, o que acaba de ocurrir aquí en Mos é o exemplo dun goberno que funciona, que no momento que detecta que unha empresa non cumple, a cesa, lle rompe o contrato. Isto empezou no mes de abril e estamos no mes de setembro rescindindo o contrato. Evidentemente non se pode terminar de en abril a maio ou a xuño, e que tuvo que pasar o tempo suficiente. O propio voceiro do BNG decía que porque antes de chegar a isto non se fixeron non sei cantas cousas. E vostede quere comparar esta xestión eficaz de un servicio de axuda no fogar a un contrato que ten que protexer a vida das víctimas. Pero resulta que despois de 2 anos, cando salta a luz pública, cando dicen os medios de comunicación, é cando a ministra reacciona. Primeiro, dice que non é verdad, que son fallos puntuales, que só lle afectou o 1%, 47 mulleres é o 1%, pero que é mentira que lle afectara o 1%, e que foi unha cadena de descoordinación e despropósitos. Advertida desde o mes de novembro do ano 23 polo Observatorio do Consello General do Poder Judicial. Un protocolo que non se chegou a firmar. Hai unha empresa adjudicataria que, por certo, o propio goberno xa deixa moi ben a esa empresa. Imagínense se nós adjudicamos este servicio do SAF, que se referiu ao voceiro do Partido Socialista, que estamos a falar, mire que comparativas fan, de protexer víctimas que poden ser asesinadas mañán con un servicio que trae hoxe o Concello ao Pleno que dá axuda ás persoas dependentes. Pero vamos a ese exemplo. Imagínense que a empresa que lle adjudicamos o contrato ten 3,6 puntos sobre 10. Que dice eso? Que está dicindo o propio Ministerio de Igualdad cando lle adjudica con esa puntuación mínima a unha empresa un contrato tan delicado e tan sensible? Pois está dicindo que é un mal contrato, que é unha mala empresa, que é unha mala oferta. Estos datos non os estou inventando, existen. Bueno, pois o protocolo que ten que firmar o Observatorio do Consello General do Poder Judicial, o Ministerio Fiscal, o Ministerio de Igualdad, o Ministerio de Justicia. Por que teñen que firmar ese protocolo? Porque hubo un cambio de empresa. Sabían unha cousa? Está sin firmar a día de hoxe. Está sin firmar. E hai 2 anos de todo isto. Cantas mulleres é a pregunta que non a van a decir nunca os socialistas que están no goberno, pero acabaremos sabéndola. Cantas mulleres tiñan a súa vida en risco? Cantas mulleres estaban desprotegidas? Cantas mulleres
lle estaba sonando o teléfono toda a noite seguido, entrando en pánico, pensando que tiñan o agresor na súa porta e era que non funcionaba. Porque lle advertiron as audiencias, os xuíces, os técnicos do sistema Cometa, o Observatorio do Consello General do Poder Judicial, lle advertiron falta de cobertura, dispositivos manipulables, e que os delincuentes, os asesinos, os que tiñan as pulseras, as manipulaban, sabe? Para ir á playa. E as colocaban os animales que tiñan na casa. Eso é o que estaba pasando. Eso é o que estaba pasando. Non lles parece suficiente pedir a dimisión da ministra? Cando puxemos en risco a 4.700 mulleres. Estos son datos objetivos. Pero cantas realmente teñen que ver como os seus agresores se beneficiaron? Non o sabemos, pero saberémolo. Porque durante 8 meses hubo un borrado de información e aí hubo as solucións, hubo sobreseimientos e isto non o estou inventando eu, esta é a realidade, a cruda realidade. E eu, como son alcaldesa e como as víctimas lle miro os ollos e a moitas, por desgracia, as coñezo, me parece lamentable que a resposta que se dé é a que nos dá o Partido Socialista hoxe ou a que nos deu a ministra, que eran temas puntuales, que non tiña ninguna importancia, que isto se soluciona. Lamentable. Disculpas teñen que pedir vostedes. Disculpas, moitas disculpas. Primeiro porque vostedes puxeron agresores na rúa. Reduciron a condena de moitísimos agresores. Vostedes que moitos membros do goberno con diñeiro público pagaron mulleres prostituídas. Vostedes que teñen un presidente que viviu de explotación sexual, ele e a súa familia durante anos. Disculpas teñen que pedir e dimitir de unha vez a ministra e o presidente, desde logo. Mire, onte mataban a unha muller en Sevilla de 28 anos. Saben por qué? Porque o sistema Biogen 2 non funciona. Estaba en Biogen 2, porque non funciona nada do que vostedes teñen entre mans. Nin funcionaba Biogen 2, nin funcionaba Biogen 1, nin funcionan as pulseras, nin funciona nada de nada. Por eso o que eu lle digo é que o que teñen que pensar realmente é que están capacitados para seguir á frente do Ministerio de Igualdade. A ministra que está hoxe viu a facer boa a ministra Montero. Nos pensábamos que non se podía facer peor, que se podían reconducir de verdad con unha socialista moderada que nos parecía a señora Redondo. Que lonxe da realidade estábamos. Esa señora ten unha frase que a cataloga que é a peor ministra de Igualdade de España. E vostedes, o Partido Socialista de Sánchez, son o peor goberno da democracia da historia de España. Lles pido o voto a favor desta moción. Desta moción que o que ven é a poñer o foco onde está o problema. Que lle dirían vostedes se a ministra fose do Partido Popular e puxera a agresores na rúa, reducira condenas e tuvese a miles de mulleres que está o agresor na porta e non lle pita a pulsera, porque isto dicen os xuíces. Francisco Gutiérrez, xuíz de Sevilla, contando este caso. Isto non o digo eu estou facendo un mini resumen do que levamos escoitado nos medios de comunicación nos últimos 15 días. O que non imaginaba é encontrarme hoxe con semejante bochorno que foi a súa resposta. Este é o goberno que temos no país. E estou segura de que por moi pouco tempo, en moi pouco tempo estarán no seu sitio que é onde lles ten que tocar, que é na oposición. E lles pido o voto a favor desta moción que o que dá é respeto ás víctimas, dignidade ás mulleres. E vostedes o que se están reindo da dignidade das mulleres, negociando coa dignidade das mulleres, instrumentalizando a dignidade das mulleres. E vostedes xustamente hoxe mellor non o pode estar facendo coa súa intervención. Negacionismo é o seu, que levan 2 anos negando que hai pulseras que non funcionan. Negacionismo é o seu, que poñen os agresores na rúa e o negan. Ese é o negacionismo, o seu, o do seu partido e o seu concretamente, Alejandro Figueroa. Vamos a votar esta moción. Votos en contra, abstencións, Partido Socialista. Votos a favor, BNG e Partido Popular. Vergonza debería darlles, vergonza. Seguinte moción é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a Volta Ciclista.
Señora alcaldesa, señoras e señores concelleiros, o 9 de setembro Mos tivo unha oportunidade histórica, acoller unha etapa da Volta Ciclista a España, un dos eventos máis importantes do mundo, seguido por millóns de persoas, que puso o noso concello na pantalla de todos. Foi un día que debía ser só orgullo, festa, deporte, xente na rúa e ilusión. Que pasou? Que ese día tamén vimos algo que non deberá repetirse, protestas organizadas, non espontáneas, que acabaron en sabotaxe, que obrigaron a rematar a etapa antes de chegar a Erville. E iso non é un detalle menor. Iso supón poñer en risco a seguridade dos ciclistas, do público, da organización. Iso supón dar unha imaxe de Mos que non merece a nosa xente. Imos deixar unha cousa clara. Ninguén discute o dereito a manifestarse. Está recoñecido, é un dereito democrático e defendémolo todos. Pero unha cousa é protestar e outra moi distinta é boicotear un evento deportivo internacional. O dereito a protesta remata onde comeza o dereito á seguridade. Aquí falamos de deporte. O deporte é esforzo, é respeto, é convivencia. O deporte non pode ser escenario para accións políticas que crean inseguridade. Ese non é o camiño. Ese non é o exemplo que queremos dar aos máis novos, nin a imaxe que queremos transmitir como concello. Por iso traemos esta moción, para dicir alto e claro tres cousas. Primeira, que Mos é un concello serio, capaz, orgulloso de acoller grandes eventos e queremos seguir facendo. Segunda, que condenamos con firmeza calquera sabotaxe que poña en risco a seguridade ou que manche a imaxe de Mos diante do mundo. E terceira, que a política non pode estar por riba da responsabilidade institucional. Non pode ser que intereses partidistas estean por riba do que nos une a todos. O que pedimos é moi razonable. Reforzar a coordinación cas forzas de seguridade, garantir que un feito así non se repita e trasladar este acordo á organización da Vuelta, á Xunta e á Delegación do Goberno. Porque temos que dicilo, Mos é un concello seguro, responsable e orgulloso, e queremos que siga sendo así. Hoxe, este pleno ten que escoller. Ou estamos co interese xeral, coa seguridade da nosa xente e coa imaxe de Mos, ou estamos do lado dos sabotaxes. Non hai punto medio. Eu confío en que todos aquí seremos responsables e escolleremos o correcto. Moitas gracias. Gracias, Pepe. Partido Socialista. Moitas grazas. Sí, utilizando o que acaba de dicir, sí que hai dous bandos, non hai un punto medio. Sabemos onde están vostedes. Voulles intentar relatar onde estamos nós. Eu estiven ali, por iso vou falar do que vin, e nada que ver coa prensa afín ao PP. O primeiro é que nós pensamos en presentar algo en apoio ao pobo palestino, mas creemos que o día 9 de setembro quedou ben clara a posición do pobo galego. Analizando a moción do Partido Popular, di que Mos viviu un día histórico coa chegada da Vuelta Ciclista, e sí, foi un día histórico. A Volta rematou en Mos, e en Erville foi o epicentro das manifestacións pro-Palestina. O que hoxe se di un win-win, no? Todo acabou en Mos e se reclamou o que había que reclamar. Percorréronse 160 kilómetros de 168, é dicir, o 95% da etapa. Despois, di que as protestas organizadas que foron máis alá dunha simple reivindicación. Pedir que se pare o branqueamento dun país xenocida creo que non é unha simple reivindicación.
e que se puxeron en risco a seguridade de corredores, organización e público. Non sei de onde saca isto. As persoas estaban sentadas e cando os policías as sacaban, quedábanse quietas nas beiras rúas. Foi o máis alterado que vin. É unha mentira que se puxera en risco a seguridade de ninguén. Había gran presencia policial, pero había aínda máis presencia de manifestantes. Por iso foi inviable pasar por ali. O dereito á protesta é incuestionable, di. E dígame protestas que lograsen algo sen molestar. E que ese é o obxectivo das manifestacións. E por moito que o repitan, estas non foron violentas, pero sí eficaces, porque se falou en toda Galiza e en todo o Estado español destas reivindicacións. Está en contra de todo tipo de violencia, di o PP de Mos. Se produza onde se produza. E xa está. Facemos así, lavamos as mans. É como non dicir nada. Póñanlle nome ás cousas. É un xenocidio, é unha barbarie, é unha limpeza étnica. Escolla, e con que diga unha, eu xa quedo tranquilo. Sabe o que tamén foi violencia e non condearon? É máis, provocaron. O abucheo e os insultos que tiveron que soportar as miñas compañeiras a saída do pleno extraordinario sobre a 52 por ter ideas diferentes. Iso que sí que foi violencia. Manchar o nome de Mos, di a moción, non se manchou o nome de Mos. De feito, moita xente que coñezo de toda Galiza, compañeiros da universidade, xente de Mos que está vivindo fora, mandaronme mensaxes de agradecemento por representalos nestas reclamacións. Indo aos acordos que propón, no punto 1, estamos de acordo que acoller eventos deportivos sempre é un orgullo. Sempre que non nos salan caras e que axuden a sectores de Mos e non sirvan, sobre todo, de publicidade partidista ou particular. No punto 2, xa sabemos que o motivo destas protestas non lle interesan, pero se fosen protestas de colectivos de Mos pedindo algo, tamén as condearían con firmeza ou as escoitarían. E o dispositivo foi enorme, falando do punto 3. Ben o saben, o que pasa é que o movimento social foi maior. Sinceramente, lamentamos que se tivese que chegar a isto, pero hai prioridades. E a gran maioría da xente quere facer o posible para parar o xenocidio. En este caso, buscábase a expulsión dun equipo que se chama Israel, como se non pasase nada. E quizáis estas protestas están obrigando a que ata Feijóo se posicione, inda que o fixo despois de Felipe VI. E hai que seguir presionando para que o que poda facer algo que o faga, como, por certo, leva tempo facendo o presidente Pedro Sánchez e o goberno español. Moitas grazas. Gracias, Benega. Nos 2 últimos anos en Gaza, Israel lanzou 80.000 toneladas de bombas, o equivalente a 5 bombas atómicas. Baixo esas bombas foron asesinadas, segundo as cifras oficiais, máis de 65.000 persoas, das cales 20.000 eran meniñas e meniños. A relatora especial da ONU para Palestina fala de que a cifra real podría estar preto de 700.000 asasinados polo réxime israelí, é dicir, un xenocidio só comparable ao do réxime nazi dos anos 40. Sanaz Alcarra, un meniño de 10 anos, estaba xogando na rúa cando unha bomba caeu preto del. As esquilas de metal da metralla atravesaronlle o peito e o pescozo. Sanaz conseguiu correr 15 metros e caeu. Un veciño recolleuno e levouno correndo ao hospital. Se chega a tardar uns minutos máis, tería morto. Sanaz despertou na UCI intubado con tubos de tórax, neumotoras bilateral, hematoma no pescozo, que comprimía a vía aérea e múltiples feridas cutáneas. Unhas semanas despois é dado de alta, pero sofre unha parálise na man dereita que non ten explicación nerviosa ou muscular. Cando a súa nai, seu pai ou seus irmáns intentan tocalo, contraese e ponse a chorar. A maior parte do tempo está na casa mirando ao teito con mirada perdida. Os seus amigos intentan sacalo a xogar, pero non o conseguen. Todas as noites despértase varias veces por mor dos pesadelos. Sufre estrés postraumático con tan só 10 anos de vida.
A historia de Sanaz, relatada por Raúl Incertis, médico anestesista voluntario en Gaza, é a historia de miles de criaturas. Sanaz tivo sorte de salvarse, pero decenas de miles de crianzas son asesinadas hoxe. Parémonos a pensar só un momento. O 11 de marzo do 2004 en Madrid foron asesinadas 192 persoas e 1000 foron feridas. Foi algo moi duro e traumático que conmocionou a España e a Europa. Imagínense que iso acontece todos os días durante 2 anos. Sei que as comparacións son odiosas, pero esa é a realidade que está a vivir hoxe Palestina. E mentres aquí discutimos sobre que se cortou unha estrada para parar unha etapa da volta ciclista como se iso fose o importante neste momento. Pensar que o que aconteceu hai uns días na volta ciclista ten algo que ver co ciclismo ou con cuestións partidistas é non entender nada. Ou o que é peor, ter un ego tan grande de pensar que ten algo que ver con vostedes. O propio propietario do equipo israelí, Silvan Adams, amigo persoal do criminal presidente de Israel, Netanyahu, declarou en 2023 que usaba o equipo deportivo para dar unha imaxe normal e positiva do seu país, é dicir, facer propaganda dun réxime asasino. Esa é a razón das protestas, e é un deber moral de calquera persoa denunciar na medida do posible actuar para parar o xenocidio de Palestina. Quen axa quen pretenda escudarse en vallas caídas ou que hai que protestar sen molestar son os mesmos que fan as fotos cos xenocidas e están ávidos de facer negocio incluso coa morte de miles de persoas. Deportistas de élite entenden e defenden as protestas como Borja Iglesias ou o propio gañador da Volta, Jonas Vingegaard, que declarou a xente que se manifesta faino en favor de Gaza e os que protestan teñen as súas razóns, buscan unha maior visibilidade e é algo que entendo. Non deixa de sorprender que un ciclista de élite entenda as protestas e as defenda e gobernantes que se supón que teñen que ter empatía e escoitar ao pobo falen de case terrorismo e violencia. Temos un orgullo enorme polo que aconteceu no noso Concello día 9 de setembro, onde veciños e veciñas de Mos, xunto con xente de todo o país, frearon de maneira pacífica e con resistencia pasiva un pequeno tramo da volta ciclista, cun berro unánime de apoio ao pobo palestino e unha condena ao xenocidio que está a acontecer en Israel. Quen diga que iso non sirve para nada equivócase, pois recentemente varias empresas anunciaron que deixan de suministrar a ese equipo israelí de ciclismo e outras xa anuncian que cortan vínculos con Israel, así como diferentes organismos deportivos internacionais que estudan a posibilidade de expulsar os equipos israelís das competicións. Gobernos de todo o mundo comenzan a anunciar medidas que, sendo tímidas e claramente insuficientes, marcan un camiño que temos que seguir facendo, con protestas, boicots e medios de presión. Sabemos que isto é unha gota no océano e que eses berros e protestas non paran bombas nen salvan vidas. Pero gota a gota non cesaremos ata desbordar as conciencias do mundo e parar este xenocidio. Palestina vencerá, viva Palestina libre. Gracias, Pepe. Creo que non están entendendo demasiado ben o sentido desta moción. O que sí quero deixar claro é que ninguén está cuestionando o dereito á protesta pacífica. Ese dereito está garantido, como decía, na Constitución e todos o respetamos. O que estamos cuestionando é o uso irresponsable desa protesta cando se converte en sabotaxe e pon en risco a seguridade das persoas e a imaxe do noso Concello. Non confundamos. Manifestarse, sí. Poñer en perigo a integridade dos ciclistas, do público, da organización, nunca. Esa é a diferencia entre democracia e irresponsabilidade. Aquí non falamos de censura, falamos de responsabilidade. A responsabilidade non é animar sabotaxes nin xustificalos. É protexer os nosos veciños, os nosos deportistas e a nosa imaxe internacional. Si quero tamén deixar moi claro que todos e todas neste pleno, neste grupo, estamos en contra de calquera guerra, e nesta en particular, que non se creen cortinas de fume pensando ou deixando entrever que aquí non condeamos esa masacre que está sucedendo en Palestina.
Por iso, esta moción non é en contra da protesta, é a favor da seguridade, da convivencia e do futuro de Mos, como concello anfitrión de grandes eventos. Ese é o único lado no que deberíamos estar todos. Moitas gracias. Gracias, Partido Socialista. Sí, repito, é unha pena que se tivese que cortar a carreira. Era a terceira vez que chegaba a Vuelta a Mos, as dúas anteriores non pasou nada, pero nesta ocasión a dirección non puido tomar, non sei por que non o tomou. Eu non atopei a información, pero non puido votar o equipo de Israel, que tería evitado todo este problema e tivo bastantes oportunidades de facelo antes de chegar a Mos. Entón, desviar un pouco o foco, eu entendo que molesta e de verdade que o comprendo, pero é que hai cousas que están por enriba. A cultura do espectáculo non pode estar por enriba da vida. O deporte non pode ser unha burbulla na que non pode entrar a realidade. É egoísta a idea de que todo debe seguir, de que non se pode interromper unha carreira mentres cada día morren dúcias de persoas. Estábamos lendo que en Italia están vetando o equipo de Israel. O mellor, en parte, foi grazas a todo este movimento e están evitando que ese equipo siga facendo branqueamento dun estado xenocida. Diría un montón de cifras, teño aquí guardadas cifras, teño citas. A Conferencia Episcopal Española reclamou sancións a Israel cun embargo militar integral e solicita a entrada de axuda humanitaria sen restriccións, tildando de actos de ocupación equivalentes a unha limpeza étnica o que se está facendo en Israel. Despois, unha frase de Eduardo Galeano, que moita xente pequena, en lugares pequenos, facendo cousas pequenas, poden cambiar o mundo. E, para rematar, por que non pedimos que obriguen a Israel a abrir as fronteiras, a restablecer o fluxo de alimentos, a que ningún neno ou nena teña que dicir, e isto é real, mamá, quero ir ao ceo, quero morrer para poder comer. Auga potable, atención médica, combustible, tanto poder pedir e piden isto, seguridade. Por favor, non sexamos insensibles, domesticados e cómodos diante dunha televisión. O Partido Socialista non vai apoiar esta moción. Remato dicindo que as rúas serán sempre nosas. Moitas grazas. Gracias, Benega. Segue sen entender nada ou non quere entender nada. Isto non vai da volta ciclista. Nunca foi da volta ciclista. A xente non se organizou por estar en contra da volta ciclista ou do ciclismo. E iso téñeno claro, pero queren escondelo. Vostedes dicen, acaba de decir, que están co pobo palestino. Se non interpretei mal. Agora quero que expliquen aquí públicamente por que enviaron a operarios municipais a tapar de negro as bandeiras de Palestina, que estaban pintadas na estrada. Pregunteino na comisión e non hai resposta. Espero que hoxe teñan a dignidade de responder. Porque iso de que se tapan todas as pintadas é mentira, porque hai 2 anos non se tapou ninguna. E no tramo de Erville hai pintadas sen tapar, só taparon as bandeiras de Palestina de negro. Quizá unha metáfora da extinción do pobo palestino. Entón, o que pasa é que se viron forzados ahora a poñerse do lado palestino e algúns tímidamente atrévense a falar de xenocidio, gracias ás protestas. Gracias ás protestas. A vostedes, e particularmente a alcaldesa, a volta ciclista dalle igual. E Gaza dalle igual. O que lle molestou é que se lle fastidiara a foto. Iso é o único que lle molestou. Porque nas entrevistas que fixo, nin siquiera se atreveu a mencionar nin o xenocidio en Gaza, nin porque a xente protesta. E se o propio gañador da volta, é capaz de defender e entender as protestas, quen son vostedes para decir o contrario? A dignidade dun pobo respétase non só con palabras, senón tamén con accións. Se fora por vostedes, a Sudáfrica do Apangei sería igual, porque unha das grandes medidas que se fixeron ao longo de todo o mundo foi boicotear os equipos sudafricanos e impoñer sancións.
Saben que país foi o único que apoiou a Sudáfrica no réxime de Apartheid con contratos secretos de armas? Israel. Israel. Fagan unha introspección de conciencia e pensen por que foron as protestas. Non foi por vostedes, siquera. Ni siquera foi por vostedes, nin polo ciclismo, nin pola volta. Foi porque se está asesinando a todo un pobo, matando a miles e miles de nenas e nenos, e o mundo mira para outro lado. E, dende logo, foi unha lección, e teño un orgullo enorme, e tamén o tiven ese día, de que o pobo de Mos e o pobo galego salir ás rúas e defender a dignidade da humanidade. Gracias, Gustavo. Pepe. Bueno, respecto ao tema da pintura, a Volta Ciclista, a organización, di que ten que estar en bo estado de revista todos os tramos. Entón, é o que se fixo. Solamente quero, xa que falan de relatos, de palabras, quero dicir o que di a relatora oficial da ONU, que é Francesca Albanese. Hai pouco di, o recoñecemento público de Palestina non debe distraer do esencial, deter as mortes masivas e protexer as persoas. Sen medidas reais, só son palabras baleiras. Pois ben, aquí pasou o mesmo. Mesmo xesto, mesma pancarta, pero sin propostas reais, nin respeto polo deporte, nin pola ciudadanía. O noso deber, como representantes públicos, é protexer a seguridade e o prestixio de Mos. A protesta pode e debe facerse, pero non a costa de arruinar un evento internacional que debería ser motivo de orgullo. Por iso, pido responsabilidade, unidade e sentido común, porque hoxe non votamos só unha moción, hoxe decidimos se Mos vai ser recordado polo orgullo de acoller a volta e pola vergoña dunha sabotaxe. E eu creo que todos sabemos cal é a resposta que esperan os nosos veciños. Polo exposto, pido o voto favorable a esta proposta. Grazas a todas e a todos. Gracias, Pepe. Vostedes pensan que van a vir aquí a darnos leccións. Leccións de que? Leccións de que? De insensibilidade? Dice que fagamos unha introspección de conciencia. O que non entendeu a moción foi vostede. Primeiro, deberían haber escoitado a esta alcaldesa nos medios de comunicación. Habela escoitado. Porque o primeiro que dixen foi que eu admitía que eso era un genocidio. Escoiteo. Pode ser na SER, pode ser en Onda Cero, pode ser na COPE, pode ser en Radio Voz. Vostede se queda co que queira. Mire, non temos de que falar de sensibilidades máis ou menos. Pode traer todos os meses esa bandeira. E si quere tamén a traio eu. Si non se trata deso, do que estamos a falar aquí. Se trata da violencia que vostedes alentaron á xente. E o obxectivo seu era contra nós. Sí, vostedes quentaron a xente toda a semana o Bloque Nacionalista Galego, efectivamente, para o que acaba de decir. Que se joda, a alcaldesa se quedou sin a foto. É denigrante que lle quiten ao pobo de Mos un día como a ese. É denigrante o que lle quitaron ao pobo de Mos. Metan as bandeiras donde queiran, porque eu tamén recollo esa bandeira sin ningún problema, pero que vostedes o que non poden vostedes é pasar de puntillas co que aconteceu ese día. Mire, acabo de escoitar a Bruno, o señor Tuto, que dice que tiña que pararse isto antes de chegar a Mos. Que tiña que pararse isto antes de chegar a Mos. Pois teña que habelo pensado antes. A ver si coñecen a este individuo. Que vai a chegar este anuncio en todas as afeccionadas ao ciclismo, porque é de xustiza, non? Temos moitísimas cousas en Lugo, pero temos das mellores carreteras para facer unha etapa raíña como a que vai ser esta, polo tanto, estamos moi contentos e moi esperanzados de que vai ser unha grandísima festa do ciclismo e para o espectáculo, non? Vamos tocar aí eses míticos ancares que todo o que montou en bici pola nosa provincia teme e ama a vez, e eso en ciclismo profesional son dos factores que é imposible que non haxa un gran espectáculo ese día.
Saben quen é este señor? Este señor é Efrén Castro Caloto, BNG, vicepresidente da Diputación de Lugo, concelleiro de Sarria, que está aplaudindo coas orellas o ciclismo en Lugo, donde participou Israel Premier Tech. Antes de chegar a Mos. No Gran Camiño. E quen foi o campeón desa etapa, desa volta? Pois foi Derek Guy, do Israel Premier Tech. Ese é o seu compañeiro do BNG, que sabe diferenciar a desgracia de Gaza, a desgracia de Palestina, a desgracia de Ucrania e de moitos povos que están en guerra, pero que efectivamente defende o seu territorio, defende a súa cultura, a súa paisaxe, dice que é de xustiza que a volta chegue a Lugo. O seu compañeiro do BNG, vicepresidente da Diputación de Lugo, que sobran palabras. Por eso vostedes, segundo onde estén, sacan unha bandeira e sacan unha pancarta. E aquí sacamos a nosa, que é estamos ao lado do povo palestino. Creemos que é un genocidio, pero é un roubo o que vostedes fixeron, quentando a xente a reventar a etapa de Mos. Aquí, nas noticias, aparece hasta 24 personas denunciadas por cortar la vuelta ciclista, atentado contra los agentes de la autoridad, atentado contra los ciclistas y los espectadores. Esto foi o que vostedes propiciaron. Por esto saliu Mos nos periódicos, cos detenidos, cos investigados. Isto é o que vostedes conseguiron, pero ademais é que o digo clarísimo. Aquí está a súa compañeira eurodiputada, orgullosos que dicen que están, poden estar moi orgullosos. Aquí están nas redes sociales do logro que fixeron, de que a violencia que se cometeu no Alto de San Cosme a propiciaron ustedes. Violencia contra os axentes, violencia contra os ciclistas, violencia contra os espectadores. E toda a semana chamando a violencia, toda a semana. Evidentemente, Bruno Duto acaba de decir claramente: la vuelta llega por tercera vez a Mos con moita sorna e chegará seguramente, señores, chegará. Non se preocupen que tendremos a foto. Si o seu problema é a foto, tendremos a foto, pero vostedes mismos se están delatando, tanto un como outro, sí, con esa sorna coa que deixan as cousas. E é lamentable, o que facemos con esta moción é decirlles alto e claro: o subdelegado do goberno non estivo á altura, nin cubriu un acontecemento como este coa seguridade que merecía. Segundo, o BNG se dedicou a alentar a violencia no Alto de San Cosme e agora trae unha bandeira donde precisamente están contra a guerra, está contra o genocidio. Nos tamén. Pero por que o seu compañeiro de Sarria saca peito con sentido común, dicindo que é unha débeda para Lugo, que é de xustiza para Lugo, e resulta que participa o mismo equipo israelí, que, por certo, non é israelí, o financia Israel, pero non é israelí. Pero non vou entrar en eso porque me dá absolutamente igual. Que tendrá que ver a volta ciclista? Que tendrá que ver o deporte? Que tendrá que ver ese escaparate que tiñamos preparado en Erville, co que vostedes pretenden traer hoxe aquí e traían ese día? Que tendrá que ver? Se dá conta como vostedes son incongruentes? Por un lado dicen unha cousa aquí e en Lugo dicen outra. Como é posible que o BNG veña aquí coa bandeira de Palestina e diga que se sinte orgulloso de haber reventado aquí a volta? Porque non gobernan en Mos. Por eso está contento de que se reventou a volta. Porque non gobernan en Mos e nin van a gobernar en Mos. Porque a xente non lle perdona o que fixeron. Non lle perdona. Acórdese do que lle estou dicindo. O seu compañeiro de Lugo foi máis intelixente, porque defende o seu. E tamén estará dicindo que é un genocidio como vostede, do BNG, e como eu do Partido Popular. E tamén estará en contra de todo o que está acontecendo. Pero Lugo non tiña a culpa de nada deso, igual que Mos non tiña a culpa de nada deso. O que sí me gusta é que con esta moción queda claro os entresijos que había detrás, tanto por parte de un como por parte do outro. Me dá moita pena as xentes de Mos, en primeiro lugar, as xentes de Cela e de Erville, e me dá moita pena a xente, os nenos e as nenas do fracaso, da tristeza que viviron ese día. Me dá moita mágoa o que lle roubaron a Mos. Todos estamos con Palestina, todos estamos contra a guerra, todos estamos contra o genocidio, pero non é xusto, non hai dereito a roubarlle esa etapa a un concello. Non hai dereito
Non hai dereito, e moito menos alentar a violencia como vostedes o fixeron. Xa sei que na comisión dixo esta moción vale para que Nidia veña con seu speech. Esta moción vale para que a xente vexa claramente a quen lle importa Mos e a quen non lle importa nada máis que o seu rédito político. Non se atreva a volver a decir que a mí non me importa a Gaza e que non me importa a Volta. Será a vostede que non lle importa a Gaza, nin lle importa a Volta, se non houbera nombrado a miña foto. E a nombrou vostede, non eu. Señores, procedemos á votación desta moción. Votos en contra. Partido Socialista, BNG, votos a favor. Partido Popular queda aprobada por maioría. Pido unha cuestión de orde, señora alcaldesa. Non hai cuestión de orden. Ten que atender as cuestións de Non orde. hai cuestión de orden. Váyase ao xulgado e denúncieme. Mire, digo yo de verdad, vaya ao xulgado e denúncieme. Pois entón non minta no pleno que Mire, non dixen en ningún momento que se non joda ten a a palabra, alcaldesa. non ten a palabra. Non dixen en ningún Non momento ten a palabra. que se joda a alcaldesa. Non ten a palabra. Rectifique porque en Señores ningún da momento corporación, dixen que se joda a alcaldesa. Dixen non que o ten pide a palabra. fastidia. Ten que darme unha cuestión de orden, Non que ten lle a diga ao palabra. secretario. Non ten a palabra. Si teño que volver a advertirlle que non ten a palabra, se vai a marchar do pleno. Lle reitero que non ten a palabra. Estou pedindo unha cuestión de orden. Non Según ten o a artigo palabra. do regulamento do ROF que dice que está Non orgullosa, ten a palabra. ten que atender a cuestión de orde. O seguinte punto da orden do día. O seguinte Unha punto da demócrata. orde do día é unha moción do Partido Socialista. Pido disculpas que teño unha cita médica e se vai a quedar aquí Camilo presidindo o pleno. E se hai algunha cuestión que teña que contestar, nos pasan por escrito que ya as contestarei. Bueno, buenos días a todos. Vamos a seguir co pleno, como decía Alberto. Xa falta menos, non, Alberto? Vamos a ver. A moción número 17 do Partido Socialista en relación á falta de personal do CIE Mestre Martínez Alonso. Bueno, estaba, non? Ixa xa se debatida. No, perdón. Bueno, Alberto. Sí, a mí pareceme un pouco... sí. Que non respete a súa ordenanza. O Bloque Nacionalista Galego ten todo o dereito de pedir, igual que toda a oposición, pois esa palabra para alusións. A verdade é que anímote a que... Por favor, Alejandro, vamos a centrarnos no punto. Tivemos antes aquí os pais deste colexio que levan reclamando o que pedimos desta moción e saíron daqui dándolle as gracias por nada á alcaldesa. É normal. E nada, nos traemos a moción no noso entender unha moción que sí que recolle todas as solicitudes que se están facendo dende a AMPA e con exposición de motivos real, non ca moción que truxo o Partido Popular de mínimos. E comezo lendo a moción. Os profesores e profesoras da AMPA do CEI Martínez Alonso manifestan a súa preocupación pola falta de persoal. O centro catalogado como de atención preferente ao alumnado con necesidades educativas especiais denuncia que non contan cos recursos humanos necesarios para garantir unha atención inclusiva e de calidade. A pesar das retiradas peticións, a Administración non ten proporcionado os recursos humanos necesarios para garantir unha educación de calidade inclusiva e un ambiente xusto para o noso alumnado e profesorado. O centro atravesa unha situación que xa non pode esperar, polo que comeza unha serie de protestas. O pasado 8 de setembro, a comunidade educativa manifestouse nas portas do centro dende o pasado martes 16, anunciaron a cabo os martes negros.
reivindicando a situación na que ten o centro a Xunta de Galicia. A educación non se pode soster coa boa vontade, nin co esforzo individual de cada docente. O equipo educativo precisa condicións dignas e recoñecemento de que o seu traballo vai moito máis aló de entrar en unha clase e dar contidos. En definitiva, temos que apostar por unha educación pública de calidade. E por todo isto, traemos ao pleno as seguintes resolución. Cubrir as necesidades dende a comunidade educativa do CEIF Martínez Alonso, que está reclamando pois un reforzo infantil, un titor a tempo completo para a terceira primaria e un PT a tempo completo, un pedagogo. No discurso que dixo a nai, a que era do AMPA, recalca que estas cousas existían no pasado. Xa as tiñan, digamos, pero parece ser que despois de desdobrar segundo, se tomou a decisión de restarlles pois ese reforzo infantil que tiñan, ese medio titor que tiñan en terceira primaria, ese medio pedagogo. Non sei por qué, o sea, danlle por un lado e quítanlle por outro. Non? É o que pasou. Esta moción non a deixaron debatir antes. Teñen medo de falala, non sei. É así. O que dixo a nai é así. Non queremos entrar en confrontación, como se enfadou vostede na última intervención que fixo, porque parece que estaba alborizada, de que queremos facer política. Bueno, esa da alcaldesa non falemos. O único que queremos é conseguir estas cousas. E non nos alborizamos, nin decimos nada que creo que non é certo. Nin os pais viñeron aquí con unha actitude atacante, nin nada. Entón, non o tomen como un ataque. Non vayan, digamos, como se suele decir, a chepa. E tomen, digamos, as decisións que hai que tomar. Son cousas que xa tiñan e estaban pedindo un desdobramento, o conseguiron, e van e quítanlle o que tiñan. Non o entendo. Esperamos que non só voten a favor, e que se votan a favor, porque seguramente voten a favor, pois que traballen para que isto se consiga. Nada máis. Gustavo, tes a palabra. Ben, primeiro de todo quero aclarar dous puntos. Primeiro, a cuestión de orde non é potestativo da presidencia. Artigo 23.e.f. Os membros da corporación poderán en calquera momento do debate pedir a palabra para plantexar unha cuestión de orde, invocando ao efecto a normativa cuxa aplicación se reclama. A presidencia resolverá o que proceda sin que por este motivo se entable debate algún. Cando se presenta unha cuestión de orden, hai que atendela. Hai que ser demócratas, e a alcaldesa non é demócrata. E agora vou aclarar o que iba a dicir nesa cuestión de orden. Eu en ningún momento dixen neste pleno, sí, sei que me está correndo o tempo, Camilo. Sei, neste pleno non dixen en ningún momento que se joda a alcaldesa. Dixen o que lle fastidia a alcaldesa, que é moi diferente. Entón, midamos as palabras. E o que é indignante é que a alcaldesa teña medo de darme incluso a palabra. Ben, despois outra cuestión. A primeira hora modificouse a orde do día para debatir a moción que presentastes vos do Castromós, do Martínez Alonso, o cal nos parece correcto, estaba ben, están os pais, pero negastes vos, ou a alcaldesa negouse a debatir a do Partido Socialista que trataba o mesmo. Que tedes medo de que os pais nos escuiten? É que non ten sentido. Totalmente a favor de que se modificara, pero non ten sentido que se debatira unha e a outra non. Con respecto á moción, evidentemente trata o mesmo asunto que a primeira que debatimos a primeira hora, pero o que nos dá a oportunidade é aclarar certos termos. Claro, que se veña aquí a decir vides a facer política. Claro, que partido PP debe significar partido da petanca.
Vos non facedes política, facemos os demais. Outra cousa é facer partidismo. Iso é diferente. Pero a política é as decisións que se toman, onde se invirten recursos e como se toman as decisións. Aquí temos unha deputada no Parlamento galego, supoño que irá a facer política ao Parlamento ou vai a xogar as cartas. Non, esa é a idea, debatir e se direcciona, se toman decisións hacia un lado ou hacia outro. Iso é facer política. E aquí vimos a facer política. E esta moción é unha moción política de que decisións tomar e cales non. E a crítica tamén forma parte da política. Se nos acusou antes de vir a buscar titulares de que fomos a unha manifestación cos pais e cos mestres, supoño que eles tamén son políticos, son todos do bloque. Eu non sei como non temos o bloque 17 concelleiros, de tanta xente que está politizada ao noso favor. Pero que vostedes mesmos, xa que andamos sacando fotos todo o tempo, vou a sacar unha. Sacar unha nota de prensa a principios de mes dicindo que os coles estaban en perfecto estado de revista e que non había necesidades que cubrir. Isto sacaron vostedes. Pois a realidade é ben distinta. E quero aproveitar, a primeira moción tratou do mestre Martínez Alonso, pero no noso concello temos 5 colexios públicos. E os outros 4 teñen prácticamente as mesmas necesidades, se non máis, que o Castro Mos, con Martínez Alonso. E tamén deben de ser atendidas. E aquí queremos facer esa reivindicación pública, de que sexan atendidas. Despois falan de que saben perfectamente as necesidades en cada colexio. Bueno, pois a realidade non é esa, porque tuveron un montón de reunións precisamente porque non se estaban cumplindo as necesidades dos coles. E decir que son peticións dos pais casi como minusvalorando, que non teñen criterio, unha é faltar a verdade, porque non son peticións dos pais. Os pais falan cos mestres, que son os técnicos que están nos coles. E lle dicen as necesidades reais que hai nos coles. E eles mobilízanse polas súas crianzas, pero non só polas súas, polas de todos. E creo que debemos de un respeto. E pois dar como a traslucir que, bueno, o literal foi o Martínez Alonso ten recursos suficientes e por riba de calquera outro centro. A ver, iso tampouco se debe de decir. Casi é unha falta de respeto, polo que decíamos antes. Se o colexio ten necesidades a maiores que non están contempladas pola dirección xeral, que é un posto político, igual que o conselleiro, e os inspectores xefes tamén son postos políticos, non son funcionarios de carreira, senón que os poñen aí, elexidos polo conselleiro. Non pon os recursos suficientes? Pois habrá que criticar que non pon os recursos suficientes. E habrá que poñer os recursos que fagan falta, porque, como dicía antes, as necesidades de hai 30 anos non son as de hoxe. Por sorte, estamos identificando e queremos que as crianzas teñan a mellor educación posible. Como non pode ser de outra maneira, estamos a favor desta moción e reiteramoslle que intenten ter máis comprensión e non facer certos comentarios que poden ser incluso ofensivos para certa xente. Esa palabra. Gracias, gracias, alcalde. Señor Barcia, a vostede canto lle gusta o Parlamento, de verdade que sí. Eu creo que xa desta vai. Mire, señor Figueroa, eu creo que vostedes, hoxe aquí non se enterou do cuarto mitad. Eu creo que non. E vostede o que buscaba, eu creo que realmente ambos os dous grupos, fixe que lle vou a decir, o que buscaban era que realmente este goberno non se posicionara a favor dos pais. Eso teño moi claro. Porque vostedes se viñan aquí buscando esa foto. A foto de que este goberno non se posicionaran ao lado dos pais. E non saben que este goberno está ao lado dos pais desde o minuto cero. Iso non o dubide nunca. Mire, a súa obriga, a dos dous grupos, é escoitar, é acompañar, é axudar a toda a nosa comunidade educativa, igual que facemos nós. Mire, señor Figueroa, por teléfono non se solucionan as cousas. Con chamadas de teléfono non se solucionan as cousas. E vostede sabe por que yo digo, señor Figueroa, sabe por que yo digo. Mire, nos pedimos en comisión que vostedes se uniran a nosa iniciativa. Porque non era a nosa iniciativa, era a iniciativa da comunidade educativa do IES de Mos. Nos pedimos iso. Vostede non quixo, non hai problema, pero adiantolle xa o noso voto. Nós vamos a estar a favor da súa iniciativa, por supuesto que sí.
porque nós vamos estar sempre a favor da comunidade educativa de Mos, sempre. Mire, vostede non quere, volvo a insistir, de que esteamos ao carón dos profesores, dos pais, das nais, de todos estos. Pero se quere repítelle o que dixen xa na miña primeira intervención anterior, que creo que quedou ben claro, e creo que quedou ben claro o posicionamento deste grupo, noso, deste grupo de goberno. O noso compromiso desde o minuto cero, desde o minuto cero. E isto vai polos dous voceiros. O compromiso desta alcaldesa, o compromiso da miña compañeira Julia como concelleira de Educación. Reuníndose coa comunidade educativa, axendándose a reunión urxente para poder buscar solucións. Iso foi o que se fixo con este traballo, con esas representacións das AMPAs, con esas nais, con eses pais. E a reunión que les fixeron, pois deu os seus frutos. A mellor non todos os que se precisan, pero deu os seus frutos, claro que sí. E non esqueza nunca que Mos ten unha alcaldesa que defende a educación por riba de todo. E cando digo por riba de todo, é por riba de todo. E xa ten deixado claro moitas veces. Mire, nos presentamos e dixémoslle os pais e as nais a nosa, que estamos ao seu lado, buscando as necesidades que precisen, sempre buscando as necesidades que precisen. Non, teño 5 minutos, igual que teño 5 minutos, sí, ainda non rebatou o tempo. Igual que ellos. Nos trouxemos a iniciativa que propuxo a comunidade educativa, por respeto, sempre por respeto, e vostedes van por libre, non hai problema. Nos votamos a iniciativa que vostedes trouxeron por libre. Se a comunidade educativa non ten problema, nós tampouco. Porque esa é a nosa laboura, estar ao lado xustamente da comunidade educativa. Falamos dos pais, das nais, das AMPAs, do profesorado. Falamos dos nosos nenos e das nosas nenas. Iso que estamos a facer. É sempre buscando ese consenso. A nosa idea era buscar ese consenso. E seguiremos buscando ese consenso. Mire, eu vou dicir unha cousa. Nos votaremos a favor da súa iniciativa. Pero eu aquí vou deixar, e dicir alto e claro, que pola comunidade educativa vostedes deberían de deixar a súa iniciativa e acollerse a nosa. Ainda están a tempo de acollerse a esa iniciativa que propuxo a comunidade educativa. Simplemente sería cambiar o texto da nosa pa súa. Nos vamos a pedir isto. Se vostedes non aceptan, non hai problema. Nos mantendremos e votaremos a súa iniciativa, pero a proposta quedalle encima da mesa. É unha iniciativa completa, é unha iniciativa que busca solucións, é unha iniciativa que nos deu e nos trouxo a comunidade educativa. E o respeto está aí, de todos os grupos, de ambos os grupos, e temos que, entre todos, solucionar os problemas que acontecen. Moitas grazas. Xa é corto que pedimos nós, pero mire o que me dice por cambiarlo, Sí, por todo. Por todo. É que isto, a mesma propia comunidade educativa dice que é mínimo. O que lle pediu a comunidade educativa é unha moción, pediulle debatir aquí, parece que non lle gusta debatir, que é o que dicen que vimos aquí a facer política, e isto non pide nada, nada. Isto ainda por encima hasta di que o centro pois non presenta a documentación, informes necesarias á Comisión Técnica de Recursos Extraordinarios. Ata dá a entender, non o quería decir, pero dá a entender que o centro non fai a súa labor. E que sempre están co que solicitan. Eu creo que esas reunións, pregúntelle a Julia, non foron moi agradables. Non foron moi agradables nin para os pais, que foron ali a pedir o que era seu, non foron agradables para os representantes políticos que foron para falar cos pais, e precisamente por iso tiveron que tomar outras iniciativas que antes falábamos, das iniciativas e de todo o que se ten conseguido con movilizacións. Isto é outro exemplo. Isto é outro exemplo. E non veñan aquí a enganar e decir que están dispostos, non sei que non. Vostedes o que están é intentando
tapar o que fai mal a Xunta, pois nas reunións, igual ata medio amedrentando, pero fan así con toda a veciñanza. E hai xente que lle planta a cara, e hai xente que non. E a vostedes lle molesta, evidentemente. E mira, vamos falando de plantarlle cara. Mandaronlle sacar unhas fotos do Facebook, do Concello, un colexio, verdad? Podeme contestar? Mandaronlle sacar unha foto do Colexio Peña de Francia cando se foron a sacar fotos dunha obra que non fixo o Concello, que fixo a AMPA. Iso que fan vostedes, apropiarse do que fan os demais. Porque o Colexio de Peña de Francia fixo a AMPA, fixo unhas obras eles. E vostedes van e sacan a foto e dicen, no, isto facemos nós. É o que fan. Por desgracia, é o que fan. E nada, quero reiterarme con todo isto de que alégrome, nós votamos a favor, ustedes votan a favor, pero que non é solamente votar a favor dunha moción. Eu podería cambiarlle se quere todo da moción. A mí o que me interesa é o que piden os pais. E o que piden os pais é claro. O sea, remato despois que teño máis tempo. Ben, eu a veces pediría un pouco de altura no debate. Porque estar sempre facendo alusións persoais. Agora acabo de dicir que me gusta moito o Parlamento. Non sei a que ven. A min gusta o Parlamento porque é o Parlamento do meu... Sí, pero vostede ten un cargo no Parlamento. Eu non teño ningún cargo. Eu son concelleiro. A min o Parlamento de Galicia gustame moito porque é o Parlamento da miña nación e do meu país. E gústame seguilo e ver o que se debate e o que se fai ali. Por certo, nós presentamos emendas aos orzamentos que van ao Parlamento, presentamos iniciativas que van ao Parlamento e interésame moito o Parlamento. Parece que vostede este dicindo que o que estea no Parlamento como algo malo. Vostede está encantada de estar no Parlamento? Supoño que sí. Entón, pois todos encantados. Eu de ver o Parlamento e vostede de estar ali. A parte diso, pois pediría que trataran de evitar no medida posible a alusión persoal, porque a ese xogo podemos xogar todos, pode ser moi desagradable. Nós, dende logo, non queremos caer nesa política, porque xa hai outros parlamentos e outros grupos que se dedican a iso, e nós non deberíamos de facelo. E máis cando estamos tratando un tema que quizá debería de trascender un pouco máis, ter un pouco máis de altura de miras. Antes gustaríame de comentar unha cousa que ata en 2 ocasións se falou da creación dunha aula de educación especial nos colexios. Este é un exemplo de volver para atrás. Meter aos meniños e meniñas con algunhas necesidades nunha aula aparte para que ali os teñan. Iso é a educación de hai 30-40 anos. Precisamente avanzouse en que as meniñas e meninos que teñen algún problema estén na aula integrados cos seus compañeros e compañeras e por iso se necesitan profesores e mestres de reforzo. Que pasa? Se ti os metes todos nunha aula, solucionas con 2-3 mestres, en vez de poñer un en cada aula onde estean todas e todos xuntos. E isto é unha política que se está volvendo a traer e, dende logo, nós iso non estamos a favor. E creo que a comunidade educativa en ningún momento. Que pasa? Ao final aceptan este tipo de cuestións porque así sí que lle conceden aos profesores de reforce. Se non, non se lle conceden. Señora portavoz, a verdade é que lamento que non estea a Julia, que é a concelleira. Espero que o tema persoal non sea nada grave, sea algo puntual, porque parece que yo estamos recriminando a vostede. O sea, hai que ter algo de autocrítica, e non se fixaron ben as cousas. Eu entendo que o Concello non ten as competencias de educación, pero fai de mediador, e as cousas non se fixaron ben. Eu non vou desvelar aquí conversacións privadas con quen tuven con AMPA, con pais, con nais, con mestres, porque non é o caso. Nós informámonos e sabemos como é a situación. Entón, teñan algo de autocrítica de que as cousas non se fixeron ben, por iso estamos hoxe aquí. E reitero, hai que estender todo isto a todos os coles públicos de Mos. Temos o da Peña que ten 40 ou 50 anos que probablemente teria que facerse un novo, por exemplo. Pero máis, non me quero olvidar do maestre Valverde Mayo, o CI Petelos ou a ti. Félix. Grazas, Camilo. Señor Figueroa, mire, non se fixeron obras. A AMPA non fixo obras.
A AMPA non fixo obras. A AMPA pintou os murales moi bonitos que, por certo, quedaron estupendos. Iso podo decir yo. E miña compañera Julia tamén yo podo decir que quedaron estupendos. Pero, mira, e nós non nos apropiamos de nada. Non malinterprete. Non te sirves a información. Por que ven aquí a retorcer? Por que ven aquí a retorcer? Ven aquí a retorcer a intentar meter como un pouco a cizaña. Cas AMPAs, cando non existe. Mire, se quitou unha foto, se quitou unha foto co mural de Rosilla de Castro, porque era unha sorpresa para os pais. Eu só lle pido unha cousa, señor Figueroa, que non intente manipular a información, porque, mire, non nos fan daño a nós, e están facendo daño á comunidade educativa. Porque nós, os tres grupos, temos que estar ao lado desa comunidade educativa. E mire, vou dicir unha cousa, quero, como o meu tempo é breve, quero simplemente decirlle a comunidade educativa, en particular do mestre Martínez Mayo, perdón? Ai, perdón, me equivoquei, sí. Mas si me equivoquei ahora porque falamos de Martínez de Mayo. Pois quero propoñerlle que estamos aí ao seu carón e seguiremos axudando. Iso non que lle quepa dúda. E dende este goberno municipal estamos aí, apoiaremos a dirección se quere ir a esa valoración desa comisión técnica, como dixe na miña primeira intervención, a esa valoración deses recursos extraordinarios da Consellería para que vexan as súas necesidades. Así como que tamén, se queren, e creen o conveniente po centro, apoiaremos para crear esa unidade de educación especial en educación combinada. É dicir, unha unidade onde poden estar a combinación de educación ordinaria e educación especial. Nos estaremos aí apoiando. Xo dixemos na nosa primeira iniciativa, mantenémonos nesta e votaremos a favor porque nunca vamos a estar en contra a nosa educación. Moitas grazas. Nada, por último, pois decirlle que, a ver, fixen alusión ás AMPAs porque é evidente que as AMPAs son as que están tendo moitas veces o papel de mantemento, cando teñen que comprar aparatos como son o Parque Infantil de Atín, que fixo a AMPA, as excursións que nas fai nas AMPA. A AMPA fai moito destas cuestións. É o que queríamos facer alusión. E por último, non vamos a debatir máis, quero reiterar que non importan os catálogos, como se falaron nas comisións, e non importa o que este sobre o papel, senón as necesidades reais. E as necesidades reais son as que presenta o Partido Socialista de man dos pais. Gracias, Alejandro. Pois, bueno, eu, por a miña parte, pouco teño que decir que o que dixe o Nidi antes, ou na alcaldía, como compañeiro, o sea, o apoio á comunidade educativa será total. Por tanto, a presión que hai que facer, habrá que facela, e que teñan os medios necesarios, porque é fundamental eso. Vamos á votación. Votos en contra. Bueno. Abstencións. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. O número 18, moción do Partido Socialista en relación á coberta no patio exterior de Mos, de Ives de Mos, perdón, e poner en marcha o ciclo medio de guía no medio rural e tempo libre. Ten a palabra Alejandro, por favor. Gracias, Camilo. Nada, traemos esta moción tamén de manda comunidade educativa, en este caso do IES de Mos, que trae unha reclamación histórica que é o do patio exterior e outra reclamación que viñemos coñecendo recentemente que tamén era unha reclamación do centro. Paso a ler a moción. Os nenos e nenas adolescentes durante a súa vida escolar pasan moitas horas no patio do seu instituto como espacio de xogo libre, as que debemos sumar as horas de educación física, as actividades de aprendizaxe curricular que fan o aire libre e as actividades extraescolares. Entre a comunidade educativa hai un claro consenso en que o espacio exterior do centro é un espacio educativo moi relevante para a mellora da saúde e benestar para a aprendizaxe o aire libre.
Promocionar a actividade física na contorna escolar, ademais de ser beneficiosa para a saúde, favorece o benestar psíquico e as relacións interpersoais entre o alumnado. Pero tamén é necesario que eses espazos exteriores ofrezan outra diversidade de xogos e de posibilidades que poidan permitir o goce da natureza e o seu cuidado, experimentación e aprendizaxe nela, incluso ampliar aos ciclos formativos. A necesidade dun patio cuberto é unha realidade, é coñecida dende hai tempo e compre lembrar a cabo canto antes para mellorar actividades do centro. Tamén é necesario a posta en marcha do ciclo medio de guía no medio rural e de tempo libre, xa que o Centro Educativo de Mos é o idóneo para albergar este ciclo medio. É unha zona de alto valor natural, rural e paisaxístico, ofrecendo máis saídas educativas á mocidade de Mos e alrededores. A nosa proposta a pleno para que inste a Xunta de Galicia son invertir na cuberta e aproveitamento do espacio exterior do Centro Educativo Público IES de Mos e poñer en marcha o ciclo medio de guía no medio rural e tempo libre no IES de Mos. Como ben dixen, esta é unha moción que vimos de parte da dirección e do Centro de IES de Mos. É algo que tamén solicitamos na Xunta de Galicia, nas súas respectivas comisións, e pedimos ao Partido Popular de Mos non só que escoite a comunidade educativa do IES de Mos e que vote a favor ahora no Concello, senón que tamén traslade esta necesidade á Xunta de Galicia e que a día de hoxe está na mesa do Parlamento varias comisións, pois tanto de educación como económicas, porque estamos pedindo cousas que teñen que ter partida orzamentaria. Entón, pedimoslle tamén nesas comisións, tanto nas económicas como nas de educación, que voten a favor. E o Bloque Nacionalista tamén, claro. Gracias. Ben, xa queda menos para rematar, hoxe creo que ganamos ben o soldo. Ben, un pleno interesante, mocións interesantes, esta non é o menos, estamos de acordo con ela, pero con algún matiz que xa expresamos na comisión e que vamos a expresar aquí. Xa anuncio que o voto vai ser favorable, pero sí que queremos debatir algunhas cuestións. Primeiro de todo, temos que ser conscientes que o do patio cuberto, por suposto, totalmente de acordo. Xa no ano 21 presentáramos unha moción no pleno para que se instara a Xunta a facer ese patio cuberto, é unha necesidade desde que se creou o Instituto. Un instituto que en poucos días vai cumplir 30 anos. Parece mentira que non teña esa necesidade cuberta cando é unha necesidade que é básica e que todos entendemos que ten que estar en calquera centro. Falando do instituto, tamén temos que ser conscientes que o IES de Mos é un instituto que leva sobrepoboado prácticamente desde que se creou. É un instituto pensado para menos de 500 alumnos e alumnas e sempre estuvo entre 600 e 700. Na época que máis alumnos tivo, creo que estuvo en 750. Agora está aproximadamente en 630, 640 alumnos e alumnas. Hai necesidades de espacio evidentes. Por iso sempre reclamamos e seguimos reclamando que se cree un novo instituto público. Hai quen dirá que é suficiente o que temos, pero a realidade e os números desminten iso. Un concello como o noso de 15.000 habitantes debería de ter 2 institutos e a proba está en que realmente no concello de Mos hai 3 institutos. Que pasa? 2 son privados. 2 son privados. Entón sí que hai a necesidade e a capacidade. Despois nos entendemos, así o presentamos varias veces, de que no caso de crearse un novo instituto, que é o que defendemos, e tamén defendemos nesta moción, teria que ser un instituto pensado para os ciclos medios e superiores. Que iso tamén é importante, porque os ciclos non é como era antes. Os ciclos, formación profesional, que facías aqueles 2 anos
e xa estabas listo. Ahora ampliouse esa marxe de estudio e moitos ciclos medios están entroncados con ciclos superiores e a súa vez eses ciclos superiores se entroncan con grados, másteres, etc. Entón, hai que ter todo ese vínculo educativo, hai que crealo. E nós sempre defendemos que se cree un novo instituto público no Concello de Mos con eso, pero pensado e orientado para o que era a FP, grados medios e grados superiores. Porque o noso instituto actual non ten capacidade a día de hoxe. Por exemplo, o bacharelato de artes necesita moito espacio, necesita aulas de modelado e non ten suficiente espacio. Por iso, a nosa matiz na moción do PSOE é que entendemos que non se debe de seguir creando ciclos dentro do instituto. Pero, evidentemente, se é unha reclamación da dirección e eles entenden que é necesario, que pode ser útil e que teñen capacidade, nada que decir, porque eles son os técnicos que determinan. Por iso, o noso voto vai ser favorable a esta moción. Isto está un pouco tamén relacionado coa moción anterior. A educación, hai 3 pilares que son a xoia da corona, sempre se dice do Estado, dunha sociedade equilibrada, sana e civilizada. Un deles é a educación, pero está a sanidade e recentemente sempre se incorporou os coidados. Temos que coidar e mimar a educación e non estamos facendo. Entón, aí é onde lanzamos tamén a crítica á Xunta a de que ten que invertir e investir con suficiencia. Como dixen, o Instituto de Mos ten 30 anos. Necesita un remodelado profundo. Non vale con cambiar de un tellado que despois o ano seguinte hubo que volver a cambiar porque se fixo unha ampliación. Hai que estudiar moitas máis medidas. O patio cuberto non fai falta explicar para que é. O sea, témolo todo claro. Todos claro. E agora, a risco de que me digan algo, falemos do Parlamento de Galicia. Levamos anos presentando enmendas aos orzamentos solicitando que se destine unha partida para o patio cuberto de IES de Mos. Cal é a sorpresa? Que a propia deputada do Concello de Mos vota en contra. Supoño que terá as súas motivacións, non vou a entrar, pero espero que este ano, mire, cedemos a emenda, presente a vostede. Presente a vostede. Que a presente o Partido Popular non como emenda, sino como iniciativa nos orzamentos que supoño que nun mes, 2 debateránse na Xunta. E avancemos. Iso é unha forma de dialogar e chegar a acordos. Pola nosa banda votaremos a favor. Canto populismo, señor Barcia, canto populismo. Sabe perfectamente cales foron os motivos, saben perfectamente cal era a contrapartida onde vostede quería sacar os cartos, verdad? Vale. Mire, señor Figueroa, nos quedamos moi sorprendidos, a verdad. Nos quedamos moi sorprendidos desta iniciativa, porque, mira, aquí hai dúas cousas. Ou veñen a rebufo, ou veñen a sacarlle protagonismo á dirección do IES de Mos. Iso seguro. Me vou quedar con este último, porque, mire, eu vou dicir unha cousa, digo os dous grupos. As notas de prensa non se sacan a conta das comunidades educativas. As comunidades educativas se escoitan, se acompañan e se lle buscan solucións. Mire, vou explicar. A miña compañeira Julia, a concelleira de Educación, cando mirou esta súa iniciativa, pois que se preocupou. Se preocupou, claro que se preocupou. E, lóxicamente, foi o IES. Foi o IES e falou ca dirección do centro. Falou ca dirección do centro e falou Campa. Dixolle, que pasa? Que está pasando? Que é o que está fallando? E sabe que lle contestaron? Nada. E di, pero que pasou? Que realmente que foi o que está pasando aquí? E dice, nada, pois a min nos chamaron por teléfono, recibimos unha chamada de teléfonos e nos preguntaron que é o que precisaban. E dice, nada, está todo ben. E que o no que estades a facer? Bueno, pois estamos ca Consellería para facer ahora a coberta do IES, porque xa está comprometido, estamos traballando, estamos para facer o ciclo medio que nos pedimos. Motivo, cando viu aquí o conselleiro, estuvo aí ca alcaldesa e con miña compañera Julia, no IES, ca dirección do centro, e tamén estuvo con Campa, e lle dixeron, por suposto que vos damos un ciclo, pero me tedes que manter un informe e dicirme que ciclo é o que se precisa. Vale, así foi. Lle pasaron o ciclo que se precisa e que vostede hoxe trae aquí, e iso que se vai a facer. Se está mantendo esa FP básica,
de servicios comerciales e se vai a manter. Pero faltoulle unha cousa. Faltoulle falar do estudio que se está a facer do novo centro, do novo instituto ou do novo centro de formación profesional. Todo según o estudio. E a petición da AMPA, a petición da nosa alcaldesa, e que lle está facendo o seguimento. Mire, como o tempo é limitado, por certo, hai unha cousa que tamén nos dixo AMPA, falamos ca AMPA, e cando AMPA se enterou da súa iniciativa, o que nos contestou foi, pero se iso xa está recollido nas atas, e xa saben todos os pais e todas as nais, que estamos a punto de facelo. Iso foi... E tamén outra cousa, a directora do centro está esperando que vai a visitarlo en persona, porque me dixo que foi por teléfono, sí. Non me interrumpa, porque eu tampouco lle interrumpín, escoitei aquí caladiña. E mire, nos, como xo dixen antes, e vai por todas as iniciativas, estamos a favor da comunidade educativa. Estamos a favor do que vostede traíxe aquí, se fai falta, pero temos que matizalo e vamos a presentar unha enmienda de sustitución, matizando, espero que se apoien os dous grupos, porque vai un pouco en línea do que vostede dixo, señor Barcia, e vai en línea do que xa se está a facer. Entonces, a enmienda diría así. Sí, se la pasas tú. A enmienda diría así. Enmienda de sustitución. O Pleno do Concello de Mos insta a Consellería de Educación a completar no prazo máis breve posible os compromisos solicitados pola alcaldesa de Mos e adquiridos coa comunidade educativa do IES de Mos nas sucesivas reunións. Primeiro, a ampliación da oferta de formación profesional ao ciclo medio de guía do medio rural e de tempo libre. Segundo, a cobertura e aproveitamento do espacio exterior deste centro. A SEMADE insta a Xunta de Galicia a avanzar nos acordos a petición da alcaldesa da elaboración dun estudo a corto plazo para valorar a construción de un novo centro de secundaria con máis prazas no noso municipio ou, de ser o caso, un novo centro específico no que se impartan ciclos formativos de formación profesional. Esta iniciativa non ven a buscar ninguna nota de prensa. Esta iniciativa conta coa comunidade educativa do noso IES. Esta iniciativa ven a axudar a pôr en valor o traballo do profesorado da AMPA, das nais e dos pais e de toda a comunidade educativa. Espero acadar que entre todos votemos isto a favor. Moitas gracias. Vamos a aceptala, claro que sí. Si é porque conseguir que é o mesmo. Está pedindo o mesmo. Sabes a única diferencia? Alcaldesa de Mos, si queres pomoslle por aquí, alcaldesa de Mos, goberno do Partido Popular de Mos, poñanlle sempre o que queiran de alcaldesa de Mos. E mañán o sacan nunha nota de prensa, van e sacan a foto e demais. Nos, evidentemente, nunca dixemos que isto non estaba encima da mesa. Sabemos que estaba encima da mesa. E traémoslo ao pleno precisamente porque temos que apoiar isto. Entón, di que non teño cita con ela. Eu falei con ela, evidentemente, non estamos dedicados ao 100%. Eu falei con ela, non é a primeira acción que se está tomando, foi a Xunta. E que problema hai? En que o presente o PSOE? Ese é o problema. Que presentamos nós. Queren que retiremos a moción e así que se faga? Retirámola. Se se fai, retirámola. E queren iso? Queren que non fagamos nada? Pois mira, nos aceptamos a enmenda, que poña todo o Partido Popular todas as veces que queiran, alcaldesa. Estamos aburridos da alcaldesa, pero bueno. Home, por favor, deja a alcaldesa, non? Cando estea lá, agora céntrate no... Home, eu podo dicir o que queira. Pero bueno, veña, vamos a... Non procede esa chamada orde en Camilo, da igual. Nada, que sí, que aceptamos iso que queremos son esas solicitudes, vale? Non queremos enmerdar máis, xa está. Gustavo, tes a palabra.
eu creo que, díxeno antes, eu volvo a repetir, hai que levar un pouco o debate. Vir aquí a desvelar conversacións privadas que vostede tivo coa directora para darlle un recado ao portavoz dun partido non é ni medio razonable. Non é ni medio razonable, porque nós tamén podemos dar recados do que falan de vostedes. E pareceríalle lóxico. Andar de conversacións privadas que a mellor é off the record e decir iso. Non sei a que ven ese tipo de actitudes. Porque, ademais, o que se pretende construir, pois con iso non se construe. O que se destrue é confianza. É confianza. Claro, eu vendo a emenda, se o Partido Socialista acepta, nós non temos inconveniente ningún e votaremos a favor. Claro, porque están dicindo o mismo, o único que, como dicían eles, claro, aquí o que hai que engadir é que a alcaldesa e o goberno do PP estuveron á vanguarda de todo, que todo o que se pide aquí xa estuvo pedido. Pois non sei por que no 2021 votaron en contra da moción que presentamos, que era do patio cuberto dun novo instituto. Votaron en contra diso. Por certo, aclaremos un punto. Vostede dice que votou nas emendas que presentou o BNG no Parlamento de Galicia os orzamentos da Xunta dos últimos anos, que votou en contra do patio cuberto porque pedíamos contrapartidas ou que había que retirar de outro lado. E vostede non dixo de onde, pero vou non dicir eu. Da educación privada. E claro, parece que ao goberno, ao PP, non lle interesou que se retirara da educación privada ou concertada. Porque falemos da concertada. A concertada creouse coa democracia para poder suplir que non había suficientes centros públicos. Pero que a idea da concertada é ila diminuindo e que fora absorbida pola pública. Pero cos gobernos do Partido Popular ocorre o contrario. O exemplo temos dous institutos privados. E, bueno, se incluímos o que está ao lado do CUBI, son 3 privados e un público. Home, pois é unha realidade que ao mellor hai que mudar porque a xente necesita unha educación de calidade. E vostede dice que sacan notas de prensa que non as sacan as espaldas da comunidade educativa. Home, só hai que ver o Facebook do Concello que fai a principios de mes decían que estaba todo perfecto en estado de revista e a semana seguinte unha concentración dos pais nais e mestres dicindo que todo o contrario. Entón, seamos un pouco rigurosos. En definitiva, apoiaremos a moción porque o importante é que o centro educativo de Mos e a nosa educación dos nosos nenos e nenas, rapaces e rapazas, sea a de maior calidade posible. Feli, Gracias, Camilo. Señor García, realmente que pouco lle interesa oías de Mos, porque estuvo os 3 minutos falando de todo, menos do oíes de Mos, que casi nada. E mire, eu vou dicir unha cousa, vostedes poden decir, falar do mantemento dos centros donde gobernan, e va polos dos grupos. Poden falar do mantenimento? Eu creo que teñen que poñer ambos en exemplo. Mire, e a dirección do centro, señor Figueroa, non lle pediu que trouxera aquí ninguna moción. Non, señor Figueroa. Vostede aproveitouse de que había iso para traela, pero non lle pediu, señor, non lle pediu. Pero mire, de todas maneiras me da igual, me alegro moito que entre en razón, porque se todo isto que se está falando aquí é para apoiar a comunidade educativa non é problema, me alegro que entren en razón e que apoien a nosa iniciativa. E tamén que se poñan ao lado do IES, de Mos, porque mire, son o noso futuro, os rapaces do IES de Mos é o futuro de Mos. E, por certo, se vostedes tiran de hemeroteca, xa toparon as declaracións da alcaldesa, cando estuvo aí o conselleiro anunciando en público xa ese estudio que se iba a facer do edificio, sexa para o instituto ou sexa para a formación profesional, que, por certo, o IES ten 619 alumnos. Por favor. Non podemos dialogar. Respete o turno. Por favor, deja a intervención. Mire, este grupo de goberno, caso a alcaldesa frente, sempre estará ao lado da educación mosense e seguirá a manter un traballo riguroso e un traballo responsable. Pena que non respeten os demais portavoces cando están no turno da palabra.
Mire, seguiremos a contar con os recursos necesarios para continuar cos estándares de referencia EMOS. Aí nos vai a topar. Nada máis, moitas grazas. Gracias, Feli. Esa palabra. Como ben sabe, isto é unhas solicitudes a curto plazo. O Partido Socialista non quere bombardear o Partido Popular con demasiadas cousas para que despois non cumpla ningunha, dicindo que pedimos moito. Entón vamos pedindo pouco a pouco. Vamos pedindo pouco a pouco para que vayan facendo pouco a pouco e non se saturen. Entón, eu penso que o que se pide é o que se pode facer máis inmediato. Xa o dixemos nas comisións, xa o dixemos o Bloque Nacionalista Galego, que nós tamén veíamos que fai falta un novo centro, que fai falta ese novo centro específico, pero que estas dúas cuestións son cuestións de facer para o próximo curso. De meter en este presuposto da Xunta e facelo xa. E po ano que ven, pois dicimos o resto, pouquiño a pouco, porque senón non fan nada. Por último, falan de mantemento, e precisamente no IES de Mos, o sea, hubo cantas cousas tuvo que sufragar o Concello no IES de Mos? Roturas? Ningunha. Eu creo que non. Creo non, estou seguro que non. Ahora, o dito, o pleno é moi extenso e demais, pero non é solamente no Colexio Mos, non é Mos, en Vigo, pode poner moitos claros exemplos, que a Xunta está deixando de facer o que ten que facer nos colexios, nos institutos públicos, parece que están centrados máis noutros institutos e non nos públicos. E son os concellos os que, como sempre, teñen que sufragar o que non fai a Xunta. E non llevo por ningún exemplo porque hai miles, por desgracia. E nada máis. Gracias, Alejandro. Volvemos a asistir a corporación, o sea, por nosa parte, no noso grupo, a educación é fundamental e estaremos a favor de todo o que se poida facer. Nada, vamos a votación. Mira, por favor. Bueno, por favor, deja... votos en contra? Abstencións? Estamos votando a enmienda. La enmienda, sí. ¿Votos a favor de la enmienda? Se vota el texto con la enmienda aceptada por el PSOE. Sí. ¿Votos a favor? Queda aprobado por unanimidad. Pasamos ao punto 19, que é do grupo BNG sobre os lumes forestales aquí de Galicia. No, presidente, pídolle unha cuestión que si podemos mudar a orde do día para que primeiro se debata a moción do SAF, porque temos dúas traballadoras aquí e por consideración a eles que cando remate se poidan ir. Penso que non hai ningún tipo de problema. Gracias, señor presidente. Non hai problema. Bueno, pues a moción número 20, que é a moción do grupo do BNG sobre a defensa do sistema público de atención á dependencia do SAF. Ten a palabra Sara. Moción para a defensa do sistema público de atención á dependencia e a mellora do servicio de axuda ao fogar. Vou explicar brevemente a exposición de motivos, así como as peticións que este grupo vai a facer. O sistema público de atención á dependencia en Galiza está a sufrir un preocupante proceso de desmantelamento, como ven denunciando insistentemente o BNG no Parlamento galego en este pleno municipal. Lonxe de garantir os dereitos das persoas dependentes, a política da Xunta de Galiza, baixo o goberno do Partido Popular, está centrada nun modelo antiasistencialista e privatizador que empobrece o servizo público e devolve os cuidados ao ámbito doméstico, recaendo maioritariamente nas mulleres. Na actualidade, máis de 2.000 persoas en Galicia agardan pola valoración da dependencia, agardando para a súa resolución máis do dobre do prazo que marca a lei. Ademais, Galiza é o territorio que menos inviste por persoa dependente, 1.317 euros ao ano fronte aos case 2.000 euros da media estatal e moi lonxe do 2.900 euros que inviste, por exemplo, o goberno vasco. Este infrainvestimento tradúcese en recortes de servizos esenciais sustituídos por axudas precarias que non garanten o dereito das persoas maiores e dependentes.
O recorte orzamentario destinado ao SAF é especialmente grave. Só nos últimos 2 meses a Xunta retirou con modificacións de crédito 12 millóns de euros deste servizo. Perdón, 17 millóns deste servizo, 12 millóns en xuño e 5 millóns en maio. O SAF está ao bordo do colapso por falta de financiamento, como veñen denunciando moitos concellos, a FEGAM e o propio BNG. No último pleno do Parlamento, o Partido Popular votou en contra da proposta do BNG para elevar o financiamento do SAF até 20 euros a hora. Unha medida fundamental non só para garantir unha atención digna ás persoas usuarias e as condicións laborais xustas para as traballadoras, senón que sería unha medida que aliviaría enormemente o estado dos concellos, porque están asumindo unhas competencias que lle son impropias e a Xunta e o Estado non financian de maneira responsable nin suficiente. E isto pódese ver claramente no Concello de Mos. No derradeiro contrato de servizo que hoxe se aprobou que se desfacía, que se vai a crear un novo, esperemos que isto se teña en conta no próximo, inviste do servizo que costa 23,38 euros, o Concello de Mos inviste 12 euros, a metade do servizo, o resto o asumen a Xunta e o Estado. Pero que esta precariedade non se ve únicamente nas persoas usuarias, senón que repercute, como xa dixen, directamente nas profesionais que prestan servicios no SAF, tanto nas súas condicións laborais, que xa son de por sí precarias. Por exemplo, poñendo exemplos, no SAF de Mos, o 80% das profesionais teñen un contrato a xornada parcial. Esta precariedade repercute de forma directa nas súas condicións de saúde laboral e prevención de riscos, pero que ademais de ter un contrato a xornada parcial é partido e moitas delas incluso fan horas extras, cousa que está prohibida legalmente. Ante esta situación, é imprescindible que o pleno desta corporación tome posesión en defensa do sistema público en atención á dependencia e exixe a Xunta de Galicia un cambio radical nas súas políticas. Por iso, propoñemos os seguintes acordos. Instar a Xunta de Galicia a reverter de maneira inmediata os recortes no orzamento do Servizo de Axuda ao SAF, garantindo un financiamento suficiente para cubrir as necesidades das persoas usuarias e mellorar as condicións laborais das traballadoras, elevando o financiamento por hora até os 20 euros. Exixir a Xunta de Galicia a reducción dos tempos de espera para valoración e acceso a prestacións de dependencia, garantindo o cumprimento dos prazos legais. Reclamar a Xunta de Galicia un incremento sustancial do investimento por persoa dependente ata cadar, como mínimo, a media estatal, co obxectivo de reforzar a rede pública de atención. Instar a Xunta a abandonar as políticas de privatizadoras e antiasistenciais, priorizando o reforzo das prazas públicas e concertadas en residencias de centros de día e garantindo o dereito a unha vellez digna. Manifestar o compromiso do Concello de Mos coa defensa do sistema público de atención á dependencia como piar fundamental do estado de benestar e dereito esencial da cidadanía. Que se cree o Plan de Igualdade e Acoso do Persoal do Concello, un plan que é de aplicación subsidiaria no caso de que a empresa non teña plan nese senso. Que se cree unha comisión composta polos grupos con representación no Pleno Municipal, a representantes das traballadoras e técnicos para a modificación da ordenanza municipal e da axuda ao fogar como objetivo de actualizar, así como incorporar protocolos de actuación. Gracias. Vale, continúo despois. Gracias. Estamos totalmente de acordo co que se pide en esta moción. Está claro que dende a Xunta de Galicia están deixando os concellos abandonados. É un atraco ás arcas municipais cubrir este servicio. É algo que tiña que financiar a Xunta. E o peor é a pasividade deste goberno do Concello de Mos, porque está caladiño, non protesta, e o coste que ten que soportar o Concello é máis de 1 millón de euros, o que podíamos facer con isto. Pregúntome se fose ao revés. Se a alcaldesa de Mos estivese en fronte dun goberno do PSDG na Xunta, que faría? Que queren que faría? Estaría todos os días reclamando, verdad? E con razón. E con razón. Con razón tería que ir todos os días a Xunta. É que eu non sei como nós non estamos indo todos os días a Xunta. O
sea, eu chamo dende aquí, a verdad é que temos que, como facíamos antes, pois o mellor non ser tan correctos. Porque Mos ainda o pode soportar, pero outros concellos, o mellor, pois se teñen que replantear moitos servicios moi importantes que dar antes para ter que dar o SAF é unha competencia que está claramente valorada e non ten a suficiente financiación da Xunta. No tocante á prestación de servicio está claro que a falta de financiación provoca problemas nas licitacións porque as empresas que se presentan evidentemente pois buscan un beneficio económico e isto podese concluir con problemas a hora de dar o servicio. Non me quería estender moito máis, simplemente, por último, quería reiterar que este servicio é un servicio moi complexo, que as administracións públicas máis cercanas, que somos os concellos, son as que temos que educar as familias. Ter claro que as familias e os usuarios teñen que ter claro cales son os deberes e os dereitos das traballadoras do SAF. En moitos fogares se malentende cal é o servicio que se dá dende o SAF. É algo que temos que facer nas administracións públicas, explicarlle ás familias, explicarlle aos usuarios en que consiste o servicio, porque moitas veces o mellor se terxiversan cales son os deberes das traballadoras e queremos reiterar tamén os dereitos das traballadoras do SAF. Gracias. Gracias, Alejandro. Sara, esa palabra. Bueno, pois certamente a atención á dependencia é un dos piares nos que se asenta o estado de benestar e, polo tanto, trátase de unha das preocupacións fundamentais deste grupo, do noso grupo, e estou segura que tamén do Goberno da Xunta. Todos os días, para min, é a maior preocupación o SAF do Concello de Mos que funcione ben tanto para as familias como para as traballadoras. Estamos de acordo cos puntos traídos na moción, pero é certo que, evidentemente, as cousas sempre se poden mellorar, pero tamén é verdad e é sabido que este servicio de axuda no fogar é un dos recursos máis demandados pola atención das persoas maiores, preto de 24.000 usuarios de toda Galicia fan uso del, e de feito a Xunta atendeu no que vai do último ano todas as solicitudes que pedían máis horas. Por iso, quería comentar que a Xunta de Galicia aumentou o orzamento destinado ao SAF nun 8%, chegando a 144 millóns de euros, é dicir, máis apoio económico para axudar aos concellos e facer fronte ao custo do SAF que é de xestión municipal, tal como recolle a Lei de Servicios Sociais de Galicia no seu artigo 11, e que cabe recordar que foi o bipartito quen a aprobou. A Xunta está ahora mesmo inmersa nun proceso de negociación ca FEGAN, nas que se volveu mostrar tamén o seu compromiso de seguir incrementando este financiamento do servicio, acadando un novo acordo. Pero tamén cabe recordar, que eu creo que é o que falta nesta moción, que a Lei de Dependencia establece un financiamento compartido, o 50% do Estado e o 50% das comunidades autónomas. E a día de hoxe, a mí me parece que esta balanza está un pouco desequilibrada. A Xunta de Galicia leva anos denunciando a débeda do Goberno de España cos galegos en materia de dependencia, reclamando que cumpla a lei en materia de financiamento e un trato igualitario para todas as comunidades autónomas. Non sei se saben que mentras Galicia e o Goberno de España disminúe hacia Galicia a súa chega, baixando do 40 ao 34% en solo un ano, pois resulta que acorda de forma bilateral co País Vasco asumir a mitade do custo dos servicios. Non sei se a vostedes lles parece isto xusto, a mí me parece bastante desigual.
No caso concreto da nosa comunidade autónoma, as achegas á atención do sistema de dependencia por parte do Goberno de España redúcense de un ano a outro, pasando, como lles dixen, no 40% no ano 2023 ao 34,9% en 2024, o que provoca que a débeda acumulada coa nosa comunidade neste material supere os 2,5 millóns de euros. A verdade é que dispor de máis de 2,5 millóns de euros a Xunta de Galicia suporía poder chegar a máis persoas dependentes que precisan esta atención. Por iso que nós pensamos que en esta moción falta unha parte. Entón, antes de continuar coa miña segunda intervención, gustaríame saber se lles parece xusto isto. Lles parece xusto, Alejandro, vostede que tanto fala de reclamar, por que non lle reclama esta débeda ao Goberno de España? Contéstenme. Gracias. Gracias, Sara. Esa palabra, Sara. O que non me acabou de quedar claro a min, antes de continuar, é se iban a votar vostedes a favor ou en contra da moción. Se lles parece xusto, lles contesto. Vou contestar se me parece xusto. Aquí o que me parece xusto é que vostedes están botando a pelota en riba do Goberno do Estado español mentres vostedes teñen a competencia sobre o servizo do SAF. Están dicindo que as competencias son compartidas entre Estado e Xunta e a Xunta nin sequera paga a metade que lle corresponde, recaindo nos concellos de todo o Estado galego o custe da maior parte do servicio. No Concello de Mos, que é moi claro, é 12 euros dos 23 euros que custa o servizo. Iso parece vos xusto a vos, porque a nós non nos parece xusto que en lugar de estar responsabilizando vos e responsabilizando a Xunta, que é onde gobernan vostedes, do importe que están pagando do servicio do SAF, veñen dicindo que se aumentou o importe e aínda así, os concellos están pagando como de Mos a metade do servicio. Concho, pois xa me diredes de que sirve ese aumento. Se os concellos están investindo exactamente o mismo. Lóxicamente, o Estado ten que aportar o que ten que aportar, pero que non lle podedes estar exixindo responsabilidades ao Goberno do Estado cando vos nin sequera cumplides as vosas. Iso é o que parece injusto para este grupo municipal. E que, ademais, iso repercute directamente na asistencia, na situación laboral das traballadoras, na situación das persoas dependentes, o retraso en que se diagnostique teñan os resultados da dependencia para poder acceder ao servicio. Iso é o que non é xusto. Non é xusto que teña responsabilidades, porque, lóxicamente, se están no goberno e teñen unhas responsabilidades, teñen que cumplilas. E o que non entendo é que non estén a favor desta moción tal e como está explicada. Así, ese é o nivel de responsabilidades que se dan a vos. As responsabilidades só as teñen os demais. Vostedes, cando gobernan, non teñen responsabilidade ninguna, como este caso. Esperemos, non me vou estender moito máis, que o próximo contrato que se faga do servicio do SAF contemplen e soliciten o investimento que corresponde, porque veñen agora os orzamentos da Xunta e esperemos que ese investimento sexa o correcto. E con todo, pídovos que reflexionen e que recapaciten sobre o voto desta moción. Alejandro, esa palabra. 3 comunidades recortaron su aportación a la dependencia a pesar de la inyección récord de los fondos del Estado. Un balance de la financiación del sistema entre 2021 y 2023, los años del plan de choque para reflotar la atención, advierte que Castilla y León y Aragón, Galicia gastaron el año pasado menos que en 2020. E hai informes que din do enriquecemento que isto está supondo para Galicia, para Castilla y León, quedarse con esos fondos e non gastalos onde hai que gastalos. Non queira aquí vir a botar peito das debilidades, precisamente, que ten a Xunta de Galicia. Porque, sí, teñen que agachar a cabeza. Teñen que agachar a cabeza porque, precisamente, están recibindo máis fondos que nunca en vivenda pública, en esta cuestión, en moitas que non están usando. E a Xunta de Galicia está se quedando con eses cartos. E non os dan os concellos. Non teñen o fondo de cooperación que os concellos renovados. Vostede, ahora dedícame a vostede, como concelleira de Economía de Facenda, decía que o Estado non renovaba
o que aportaba os concellos. E sabe que sempre vai recibindo máis e máis e máis cartos os concellos do Estado. Na liquidación ven, vostedes non o presupostan, o negan, pero o teñen. E da Xunta de Galicia nada de nada. Nin pa o SAF, nin pa o Concello, nin nada. Pero bueno, nos creo que o que está pedindo o Bloque Nacionalista Galego é algo, creo que, sinxelo tamén. É sinxelo facelo fácil. Volvo a repetir, sinxelo é facelo fácil. É o mellor para os concellos. Os concellos que están gobernados polo Partido Popular deberían estar nos despachos da Xunta de Galicia falando deste tema e pondo o grito no ceo, e non o fan. E despois di a alcaldesa que non lle importa porse detrás dunha pancarta e solicitar os fondos que teña que solicitar. E está facendo agora? Non. Gracias, Alejandro. Sara. Nada, ao final non me contestaron se están de acordo en que o Goberno Central ten que asumir o 50% da súa parte, que iso é o básico. As responsabilidades son conxuntas, son das comunidades autónomas e do Goberno Central. Non se lle pode botar as culpas solo a unha parte e non traer na moción o que lle corresponde ao Goberno Central. Por lo tanto, en definitiva, o que vostedes están a pedir son cousas que xa se están facendo ou que, como saben, se están traballando nelas. Hai un compromiso coa FEGAN de subir o precio da hora do SAF. Se está traballando en iso. Por iso, lles pedimos que incorporen esta emenda que lle vamos a dar e votaremos a favor da moción. Ai, perdona, déjame. Sí. Vale, lles vou a pasar a ler a emenda. Estaríamos a favor dos puntos da súa moción e a maiores engadir estes, que son 4. Cumprir co establecido na Lei de Dependencia e asumir o financiamento do 50% do custo dos servicios e prestacións, garantindo un reparto equitativo dos recursos entre o Goberno de España e as comunidades autónomas. Abonar de maneira inmediata a débeda acumulada con Galicia que supera os 2,5 millóns de euros, permitindo así fortalecer o sistema de atención á dependencia na nosa comunidade. O 3, incrementar os fondos destinados ás comunidades autónomas para a atención á dependencia, asegurando que todas as persoas con dereito á prestación poidan acceder a elas sen demoras injustificadas. E 4, establecer un plan de financiamento estable e plurianual que permita ás comunidades autónomas planificar e mellorar os servicios de dependencia con previsibilidade e seguridade orzamentaria. Nada máis. Gracias, Sara. Gracias. Bueno, Sara. Sara, esa palabra, por favor. Un segundo para comprobar a emenda, porque tamén se pode entregar no segundo punto da intervención. Bueno, vistas as emendas, a pesar de ter discrepancias nalgúna delas, co fin de que a moción sale adiante e que efectivamente se soliciten as responsabilidades que correspondan non só ao Goberno de España, sino tamén a Xunta de Galicia, que, repito, que é a responsable do servizo, vamos a aceptalas, se con isto se vai a ter o voto favorable. Non quero rematar a moción sin agradecer ás traballadoras do SAF, non só as que están aquí, lóxicamente, a todas polo seu traballo e por manter en pé co seu corpo, lóxicamente, basicamente, un servizo tan esencial como é a axuda no fogar. Grazas.
Pues nada, gracias por en realidad poder aprobar isto. Bueno, eu creo que o servizo de Sara é algo que sí que Sara está facendo un traballo enorme. Eu tamén reconozco que hasta no centro de día en Terroso temos a suerte de ter ali 70 personas en distintos horarios, é que é algo necesario e que todos debemos apoiar. Eu creo que ter iso por unanimidade pois é o mellor que se pode facer. Pues nada, votos en contra, abstencións e votos a favor. Bueno, nada, vamos ao último punto. A moción do Grupo Municipal do ENA sobre a abeja dos lumes forestales que pasou este ano en Galicia. Alberto, tes a palabra. Bos días de novo. Paso a exposición de motivos. Como ustedes saben, como todos sabemos, Galicia vive no pasado mes de agosto unha das peores vagas de lumes forestais da súa historia recente. Parte Ourense, Lugo, como todos sabemos. En canto a dimensión reais do desastre, o Sistema Europeo Copérnicus fixo unha estimación de máis de 143.000 hectáreas queimadas no mes de agosto, 145.000 en todo o ano, mentre a Xunta ten uns datos sensiblemente inferiores, 108.000 en agosto, 111.000 en todo o ano. A todo isto é consecuencia dunha xestión absolutamente negligente por parte do Goberno galego, tanto na prevención como na xestión de emerxencia. O modelo de loita contra o lume do Partido Popular demostrou unha vez máis o seu absoluto fracaso. A falta de planificación, de prevención e de recursos eficientes por parte da Xunta converteu a situación nunha auténtica catástrofe. A xestión foi errática, sen a coordinación necesaria, deixando a moitas brigadas e concellos traballando en circunstancias extremadamente adversas e en moitos casos en total desamparo. Malia o esforzo heroico de brigadas, veciñanza e persoas voluntarias a quen queremos agradecer e recoñecer públicamente o seu labor. A política forestal do PP non está á altura das necesidades dun país cun 70% da superficie arbórea. Esta vaga de lumes deixa unha lección clara, non podemos seguir como estábamos. A rabia, a dor e a indignación ante unha catástrofe que podría terse evitado deben traducirse en acción política. A Xunta de Galicia non pode seguir respondendo con silencio, resignación ou a rutina de promesas baleiras e propaganda. Por iso, o BNG defendemos un cambio estrutural e unha estrategia integral sobre o conxunto do territorio que teña como objetivo evitar que un desastre deste tipo se volva a repetir. Paso aos acordos. O 1. Instar a Xunta de Galiza a inmediata posta en marcha dun fondo de recuperación económica, social e ambiental Xunta-Estado para facer fronte aos danos da vaga de lumes. Este fondo deberá incluir axudas directas de hasta 200.000 euros para a reconstrucción de vivendas e unha chega de ata 6.000 euros para autónomos, pequenas e medianas empresas e a economía social, coa mínima burocracia posible. Punto 2. Urxir a Xunta de Galicia por en marcha un plan de emprego verde de restauración ambiental das áreas afectadas. Punto 3. Demandar a Xunta a aprobación dunha moratoria inmediata a novas plantacións de eucalipto para reconducir a política forestal cara a un modelo de monte ordenado e multifuncional. Punto 4. Instar a Xunta de Galicia a duplicar os fondos de prevención nos 2 próximos anos. 5. Exixir o reforzo e a profesionalización dos servizos de prevención e extinción. 6. Instar a Xunta que revise o marco competencial actual en materia de prevención e defensa contra incendios forestales. 7. Demandar ao Goberno galego que impulse a revitalización socioeconómica do rural, promovendo a mellora dos servicios, o incremento do financiamento dos concellos e alternativas produtivas sostibles e que fomenten a mobilización de terras para a produción sustentable de alimentos. 8. Demandar a asunción de responsabilidades políticas por parte dos máximos responsables do Goberno galego, comezando polo presidente da Xunta, Alfonso Rueda, pola súa xestión absolutamente negligente por converter a vaga de lumes nunha auténtica catástrofe que podría terse evitado. E último punto, aderirse ás movilizacións convocadas para exigir responsabilidades e apoio na reconstrucción e rehabilitación das propiedades e outros espazos rurais e naturais danados. Con esta moción, resumidamente, promovemos un toco de política forestal da Xunta de Galicia, xa que consideramos que actual non é eficaz nin efectiva, por lo cal pedimos apoio de todos os grupos da corporación. Gracias, Alberto. Esa palabra, doutor. Moitas grazas. Bueno, empezando por dicir que estamos a favor desta moción, notase que o BNG ten algo máis de conciencia forestal que o PP. Está mellor enfocado esta moción, fala dos erros que houbo, que, por certo, no Parlamento de Galicia votouse, bueno, o PP votou en contra de investigar os erros cometidos nesta vaga de lumes. Non estaría mal, sempre
se poden facer mellor as cousas, hai que recoñecer os erros, e investigar axuda a coñecer que se puido mellorar e que se podería facer, porque lembro que a lei de prevención é do 2007 está moi desfasada, o cambio climático xa avanzou moito, agora os incendios son de quinta xeración, poderíamos falar de un montón de temas, xa é o último punto, vamos a intentar ser breves. Aquí fala de hectáreas queimadas, o Copérnicus di 125.000, a Xunta di 110.000. Bueno, Alberto, eu creo que non lle restastes as pedras aos matorrais. Creo que esa é a diferencia entre unha cifra e outra. Despois, gústame moito os acordos que solicitades, un plan de emprego verde, restauración ambiental. Eu creo que manter os montes en lumes pois require de que os montes estén vivos. Un exemplo son os montes de Mos. Como hai vida, como hai actividades, como hai xestión, como hai planes, pois é máis difícil de que ardan. Entón, estes planes de emprego verde axuda ás comunidades de montes, por certo, que as comunidades de montes teñen o 25% da superficie de Galicia, que son 600.000 hectáreas, pois axudar a estas entidades que son propias do noso territorio, do norte de Portugal, pois axudaría tamén a manter os montes coidados. Falas da moratoria inmediata das novas plantacións de eucalipto, isto é importante. Ben queda claro que o monocultivo de eucalipto está causando moitos danos a nivel de biodiversidade, a nivel de queima de terreos, a nivel socioeconómico. Entón, recalcar isto está moi ben. Despois, duplicar os fondos de prevención tamén está moi ben. E nada, eu traía un escrito, non sei, a ver se me vai dar tempo, da Organización Galega de Comunidades de Montes, que é moi interesante este comunicado. Fala de mellorar a planificación e ordenación forestal. Bueno, traigo este comunicado porque son xente que vive nos montes, que sabe como se xestionan, que sabe a realidade. Entón, pareceme interesante traelo. Fala de facer un xiro radical o sistema actual en materia de organización do espazo agrario e do monte. O Ingateco, Instituto Galego de Terras Comunitarias, propón tratar da organización do territorio, mapa de producións de intereses socioeconómicos, un plano hidrolóxico cos nosos montes como protectores, velar e ampliar os espacios naturais e de rede natura, que son moi poucos para a cantidad de biodiversidade e o bonito do noso territorio e a rede natura, creo que temos menos porcentaxe que Madrid de rede natura. Falan os profesionais, os científicos, os técnicos e académicos de modificar o modelo de xestión forestal porque está obsoleto e é insostible. Hai que atender o cambio climático, que nin o nomearon. A Lei 3/2007 de prevención leva 23 anos vixente, demostra que quedou obsoleto e que non se aprendeu nada do 2017, do 2022, non se renovou. Falaba a alcaldesa de que non dixe nada do 2006, pero no 2007 presentouse este plan de prevención buscando mellorar, porque pode haber unha catástrofe, pero lo importante é aprender. E aquí levan 23 anos sin aprender, sin ofrecer nada. Dende o 84, a Xunta asumiu competencias, non se adaptou á evolución do rural. A actividade agraria, a despoboación, o abandono, non se tiveron en conta. Habendo axudas europeas, non se fixeron medidas correctoras como apoiar servizos básicos no rural, planificar o territorio, motivar a propietarios, defender sectores de agricultura e gandaría. Optouse por políticas continuistas do franquismo, como o combate ao lume directamente. Non se tiveron en conta indicadores claros como o envellecemento ou abandono do rural, que repercuten directamente na atención das terras e se permitiu que o 25% do país sexa eucaliptal. Despois sigo. Gracias. Laura, tes a palabra. Vamos a ver. Primero quiero deciros al BNG, pero bueno, también ya paso también al PSOE, un poco por alusión, que no estoy de acuerdo para nada en lo que en la moción exponéis.
sí estoy de acuerdo en que los incendios sufridos en agosto y que todavía están sufriendo, o que estamos sufriendo, son una catástrofe ambiental, social, económica y que afecta al monte, afecta a muchas familias y que afectará a nuestro futuro. Ahora bien, concluir, como hacéis, que estos fueran culpa, poco menos que decís que provocados por la Xunta, por el Partido Popular, por Alfonso Rueda, por ahí no paso. Seamos serios, honestos. ¿Podría haberse hecho mucho mejor? Siempre queda margen para la mejora, para más prevención, para más coordinación y para más apoyo al rural. Negarlo sería engañarnos a nosotros mismos. El problema está en nuestro rural. Un monte cuidado no arde igual que un monte abandonado y ahí tenemos una tarea pendiente todos, instituciones, partidos y la propia sociedad. Por eso, aunque entiendo la intención de la moción, me parece que peca de lo de siempre, señalar culpables desde un papel y de buscar motivos para sacar rédito político de una tragedia. En esto, el BNG es experto, pero nunca le dio resultado, ni con los incendios del 17, ni con los PELES, ni con el Prestige. Ahora sí, los que tuvieron la responsabilidad de gestionar lo ocurrido, y ya lo dijo Feli antes en su moción, actuó. La Xunta de Galicia desplegó el mayor dispositivo de defensa contra incendios forestales coordinado por trabajadores técnicos profesionales competentes. A su cargo contaron con 3.000 profesionales de prevención y defensa contra incendios, 200 bomberos, más de 300 brigadas. Coordinación que tildasteis de errática y absoluto fracaso, de gestión absolutamente negligente. No es justo. Pido un poco de sensibilidad también con estos técnicos profesionales que criticáis y que son los más cualificados y dirigen el mejor equipo y dispositivo de extinción elogiado en toda España, de los más potentes de Europa. Auditores europeos así lo avalan, con miles de profesionales que arriesgaron su vida y que actuaron en más de 500 núcleos de población, donde la prioridad fue salvar vidas humanas y las viviendas, y que en los meses previos llevaron a cabo planes de prevención que, aunque no siempre se vean, evitan que el daño fuera mucho mayor. Y aún así, el mayor responsable, el presidente de la Xunta, Alfonso Rueda, dio la cara y compareció el 9 de septiembre en el Parlamento para dar cuenta de su gestión, y a lo cual el BNG, en la réplica, no aportó ninguna solución, cayendo en la demagogia de reducir un problema tan complejo y serio señalando un único culpable, el Partido Popular. Ahora vienen con esta moción a plantear una serie de alternativas que llegan tarde. Piden un fondo de recuperación, algo que ya está en marcha, y es que hoy en día, 19 viviendas afectadas ya han recibido la compensación, ya lo han recibido las indemnizaciones. Estamos, recuerdo, en el mes de septiembre, los incendios fueron en agosto. Ya se han transferido 1,4 millones de euros. Vale. Piden también un plan de empleo verde, de restauración ambiental de las áreas afectadas, que ya se está llevando a cabo. Equipos están trabajando en el terreno para paliar la erosión para cuando lleguen las lluvias evitar los arrastres. Equipos están proporcionando alimento al ganado en las zonas devastadas por el fuego. Los apicultores ya han visto trasladadas sus colmenas a los bancos de tierra de la Xunta y se les ha proporcionado plantas. Más. Demandáis una moratoria inmediata de las nuevas plantaciones de eucalipto. La moratoria está vigente desde el 2021, finaliza en diciembre de este año. La Xunta está trabajando con el sector forestal y tomarán la decisión cuando corresponda, es decir, antes de diciembre. Pero no la sabes. De este año, del 25. Piden duplicar los fondos de prevención, el refuerzo y profesionalización del servicio de prevención. Esto ya lo anunció el presidente en su comparecencia del día 9. Es más, este año el Pladiga incrementó en un 20% los fondos destinados a la formación y la profesionalización, así como mejoró las condiciones de trabajo de los profesionales, aumentando la duración de los contratos de 6 a 9 meses. Piden también en la moción de la Xunta que la Xunta impulse la revitalización socioeconómica del rural, promocionando la mejora de los servicios. Bien, voy a poner un ejemplo. Mos es un concello rural. ¿Os parece poco los más de 10 millones de euros invertidos en la Xunta en el anterior mandato de gobierno? O mejor dicho, los 50 millones invertidos desde que gobierna el Partido Popular. Laura. Bueno, sigo después.
Alberto, tes a palabra. Bueno, empezo por Bruno. O cambio climático non se menciona, pero creo que xa temos presente. Todo o mundo creo que máis ou menos presente, salvo os negacionistas que creen que non existe, pero bueno, creo que é bastante evidente. Do resto das medidas que dices, bueno, máis ou menos creo que as contemplamos, pois agradecemos que esteades de acordo. O que dice Laura. Culpa do presidente, a ver, é o máximo responsable. Supoño que se é o máximo responsable temos que decir que é o máximo responsable é o presidente da Xunta. Ele é o responsable a mellor de que brigadistas e traballadores do equipo de extinción están denunciando precariedade e a mellor non fai o esforzo necesario. É o responsable de que se contraten as empresas, estilo Seaga, e xestionen o monte. Entendo que é o máximo responsable. Entón, se non a quen poñemos? A ti? Entendo que non. Despois, falabas das axudas ás vivendas que chegamos tarde. Vale, voume quedar con que chegamos tarde a estas, pero nos próximos incendios vai haber algún plan, vai haber un tipo de subvención, vai haber unha previsión, porque iso tamén, claro, ahora sí, é como los incendios, estuvo ardendo Ourense 15 días seguidos, mandamos todo para lá, hai avións, excavadoras, bombeiros. Cando volva a arder, vamos a ter algún plan, vai haber algún cambio. É iso que estamos preguntando. A nosa proposta creo que son uns cuantos puntos que intentamos solucionalo. Seguimos con o mismo, eu creo que hai que ir máis pola prevención que pola extinción. E iso estamos convencidos. Tal como está o monte ahora, pensamos que é así. Último punto, o das indemnizacións. Creo que o Grupo Popular na Xunta votou en contra das nosas propostas. Entón, non sei por onde queres ir. Nada máis, xa miro que o vosso voto vai ser en conta, entón, non sei, o que sí que os pedimos é que entón cale a vosa proposta. Se o monte así está ben, se os equipos de extinción están ben, se o presidente, según vos, tampouco ten a culpa de nada, cale a vosa proposta. Porque nos pomos uns puntos e parece que tamén están mal, que non vos gustan. Entón, queríamos saber tamén cale a vosa proposta. Gracias. Sigue, Duto, esa palabra. Vale, grazas. Nada, dicirlle a Laura di que a asunción de responsabilidades políticas, pois ás veces hai que solicitalas, e está ben solicitado. Para eso somos representantes, para eso a xente con poder ten que tamén solicitades a dimisión da ministra, pois, se ten responsabilidades, pois terá que asumilos se é o tema. Pero claro, en asumir erros e buscar melloras, o mellor, Laura, eu co aprecio que che teño, o mellor ti non eres o mellor exemplo, porque cando o BNG descubriu o da bandeira de aí abaixo do sendeiro, vostede, en vez de aceptar o erro e disculparse, escapou hacia adiante, dixo que era mentira, dixo que non sei que... Non, hai que asumir, todos erramos. E con maior aprecio que che teño, díjoche que non eres a mellor para dicir estas cousas. Pouco máis que dicir, nós estamos a favor de isto. Recalcar que no que dixo a Orga, di que a Xunta leva cun incumprimento nos planos forestais de Galicia, onde no primeiro período, entre 92 e o 32, o único beneficiado foi Ence, co eucalipto, porque estaba previsto que no 32 houvese 245.000 hectáreas de eucalipto e hoxe en día estamos en 500.000 hectáreas. Isto é o que recollo do comunicado. Pouco máis, estamos a favor desta moción. Gracias. Ahora, la palabra. Bueno, vamos a ver. Concluyen que el presidente de la Junta tiene que dimitir. El presidente solicitaron su comparecencia y el presidente compareció en el Parlamento. Y convocan manifestaciones. Nos queda claro que una vez más lo único que les interesa es la algarada y el rédito político. La solución a los incendios les importa bien poco. La batalla contra el fuego no se gana con mociones y manifestaciones, se gana con trabajo, prevención y unidad de las instituciones. Como dijo antes Feli, con responsabilidad. En cuanto a lo dicho por Alberto,
Nosotros hacemos propuestas, no, es que nosotros, yo lo que digo es que llegasteis tarde, porque llegáis tarde, porque todo lo que proponéis lo está haciendo ya en este momento. Fueron propuestas que se llevaron a cabo a raíz y anunciadas por el presidente de la Xunta el 9 de septiembre. Y lo que digo de las ayudas es que las anuncia y ya las están pagando. Llegáis tarde, estáis proponiendo unas ayudas que la gente ya está percibiendo. En cuanto a qué vamos a hacer si proponemos algo, pues me vuelvo a remitir a la comparecencia del presidente. Es más, habláis de SEAGA, pues se tomó el acuerdo que será SEAGA quien se haga cargo de las franjas secundarias en los ayuntamientos de menos de 10.000 habitantes, que en este momento suponen el 80% de los concellos de Galicia. Y en cuanto a Bruno, lo de la bandera, pues yo reconozco cuando me equivoco, claro que soy la primera. Yo lo que no estoy de acuerdo para nada es la utilización y cómo se expresó eso, lo de la bandera, el uso fraudulento de una bandera. Madre de Dios, la bandera fue concedida en julio del 2024. En julio, cuando es concedida, se nos dicen que había una serie de soluciones que había que alcanzar y que nos dijeron, contéstenos antes de 10 días si esas soluciones las van a hacer frente esta temporada o la siguiente. Le contestamos que la siguiente. Fue un error el pensar que esas soluciones conllevaban que nos mantenían la bandera y no se tramitó la renovación de la bandera. Cuando nos ponen en conocimiento que la bandera está izada de manera incorrecta, y tengo aquí los correos para demostrarlo, al día siguiente se le contesta a la ADEAC, la agencia, y se le dice que por error estaba izada la bandera, pero que se mandaba a retirar y al día siguiente se mandó a retirar la bandera. Entonces, bueno, por el aprecio que me tienes, esto yo reconozco también cuando me equivoco y aquí estoy para hacerlo. Y este año pues se tramitará de nuevo la bandera. Alberto. Bueno, pues nada, ao final non sabemos o cal é o plan B. O problema do presidente, sigo dicindo que o problema do presidente é porque é o máximo responsable. Que se pida unha dimisión é porque consideramos que fixo mal o seu traballo. Que reaccione, que faga un cambio ou que sexa. Tampouco estou dicindo que se vaya para casa, pero a mí pode facer un cambio. O que dice de se haga dos 10.000 habitantes, iso xa comentamos na outra moción. É unha pena que non se teña en conta máis que os habitantes o tipo de concello. Aquí sigo insistindo, miramos pola ventana, temos aí unha franxa de monte que está pegada ás casas. Iso que non vai a executar, se haga iso, polo visto non o vai a facer. Iso é un problema de lume, de vivendas e de granxas. E nada máis, xa miro que non vamos a ter o vosso apoio, pois nada, moitísimas gracias. Bueno, pues nada máis, bueno, a todos os incendios tamén, bueno, como a min, as comunidades de montes, eu tamén temos algo que bueno, o sea, en Galicia cantas comunidades de montes, este ano ali en Torroso a Asociación Forestal de Galicia, que estaban todas reunidas, claro, hai tanta diversidade de pareceres que é complicado, así que todos somos culpables un pouco ou das comunidades de montes de que o monte este así tamén, a veces un pouco abandonado. Nada máis, a votacións, votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda rexeitada por 7 votos a favor e 8 en contra. Agora vamos a rogos e preguntas. Empeza o grupo. Sí, voilà, o sea, rápido que hoxe había que traer o termo co café, polo menos. Bueno, quería comentar de que, a ver, cando tedes coñecemento, cando o goberno ten coñecemento de que vai a crear un perjuicio para uns veciños, do que sea, porque hai unha obra, porque hai un corte de tráfico, por que sea,
o mellor era que se lle comunicara antes aos veciños dese lugar, ¿no? Para non crear alarma, nin ter que andar ás presas a explicarlle as cousas e bueno, a veces, pois eso, é máis fácil poñer antes as solucións que despois, ¿no? Aquí me refiero directamente ao problema que se planteou ali en Cela por o tema do acusado na Fouteza, do Celta, ¿no? Que a ver, que si se informa, porque si non sabes pode surgirche o momento, pero tendo constancia de que iso iba a suceder, pois hubiera sido mellor, pois... Pero, bueno, eu creo que xa quedou reconocido que foi un error noso da comunicación. Eso é pedir, rogar que se teña en conta e que se trate de evitar esas inquietudes aos veciños, ¿no? Outra cosa que quería decir que en estos días saliu publicado na página Concello, publicastes, que se van a levar a cabo uns orzamentos participativos. Pois nos gusta a idea porque xa no seu momento votamos a favor dunha proposta que levara outro partido aquí que estaba na oposición e en cambio pois o grupo de goberno que era o PP votou, nos votáramos a favor e vos votastes en contra. É ben recapacitar e darse conta que é unha medida moi boa que a comunidade participe nas decisións estas no Concello, non? Pero o que quero decir é que a información que destes dá é un pouco, non vou a decir malintencionada, pero, bueno, un pouco non legal, teño aquí a palabra, pero ahora malintencionada, pero, bueno, a ver, comunicades que decides que se levou a pleno que de facer esa cousa. Podes unha foto do pleno donde a oposición vota en contra. Nin se le truxe a pleno esa proposta, nin se truxe a pleno esa proposta, nin a foto que se puxo corresponde a un pleno donde se votaron, creo que os presupostos. Bueno, entonces, o que rogue, por favor, que non tratemos de engañar, que non tratemos de embarrar un pouco a historia, ¿no? Que estamos totalmente a conto, estamos totalmente a favor de, bueno, é interesante esta medida, ¿no? Fina, paga o micro, vouche contestar a túa, porque creo que hai un malentendido. Estades falando das fotos. As fotos foi da foto do anuncio que fixo a alcaldesa o ano pasado en pleno municipal, cando dixo que nestes orzamentos iba a haber un presupuesto participativo. Ese foi a foto. Por favor, con usted non estou falando. Por favor, vea, por favor, vea. Esa foi a foto, Fina. E agora queríache contestar tamén o que dixeses, que me parece estupendo, e nós estamos de acordo en que todo o mundo non, os tres grupos de aquí do goberno xunto cas asociacións veciñais participen nun consejo que se vai a promover para que ese consejo faga o seguimiento do que vai aparecendo nas votacións e logo tamén seguiremos ese seguimiento para valoracións técnicas e nos estaremos detrás aí facendo ese seguimiento. Chegarlle unha invitación próximamente para que se presenten a ese consejo, un membro de cada grupo. Vale, siguiente pregunta. Nos pasan unha pregunta, unha demanda, como queráis, a ver se vos podemos trasladar a esta petición, que na carretera de Guizán, na provincial, hai cables de telefonía moi a ras do chan. Se eso se pode eliminar, porque anduveron por ali, que se anduveron por ali facendo algunha obra ou cambiando cableado e que deixaron cables moi a ras do chan.
E bueno... Leo, se contesta Leo. Sí, tenemos que pasar a mirarlos porque, bueno, pode ser fibra ou pode ser cobre. Cobre están retirando. Habrá que valorarlo, independentemente de falar con Telefónica. A contrata que se traballan todo é unha contrata portuguesa, pero depende dunha española. Entón, se cobre, falamos con eles, e se fibra, igual teñen que tensalo. A mí me dice que cobre, pero non sei... Se cobre están retirando, entón, bueno, poden agilizarlo. Falamos con eles, sí. Vale, pues nada, esto... Vale, e bueno, referente á limpeza, en esa carretera que tamén nos comentan que tamén a limpeza por parte da Diputación que é escasa e que teñen aínda montes desde hai 15 días ali colocados. Referente á limpeza e os camiños, pois queremos volver por última vez. Vou falar por última vez do camiño da Carbonilla. Saben perfectamente que camiño é? Sí. Ahora, aínda por encima de estar desastroso, veñen as chuvias, saben que as casas lle entran a auga por como está. Eu creo que esta xente, como lle entra a auga, eu vou lle decir que denuncien o Concello, porque é o que teñen que facer. É o que teñen que facer, denunciar ao Concello. Hoxe vayan ao Concello e teñen claro, no, pero que hoxe teñen outra reclamación. Isto é un rogo. Poño o tempo, secretario, está, teño un minuto. Teño un minuto para facer o rogo. Para un momento, dice o secretario. A ver, rogos e preguntas. É un rogo. Bueno, pero no habráis debates, plantear el rogo y nada más, que si empezáis aquí a discutir, plantáis otra cosa distinta. Claro, si quieres pon el minuto y ya está, yo hago mi ruego un minuto, ahora ya no, pero bueno, para acabar, o camiño a Carbonilla, por favor, arránxeno, e ahora hai un montón de maleza, tanto a un lado como a outro. Hoxe, cando cheguen ao Concello, cando miren, van a ter unha cuarta ou a quinta reclamación que poñen dese camiño. Hoxe polo mañán puxeron. Non é só ese camiño, hai máis, claro que hai máis. Eu, por suposto, que está. De feito, é un dos camiños que sempre estou nombrando eu, e meu compañeiro Camilo sabe, está para asfaltar próximamente. Vale, iso espero, gracias. Creo que Camilo estes días pois estivo en Cela, no camiño de Loario Rodríguez Pérez. Sí. Campa. Creo que lle pediron unhas cuestións, bueno, que xa leva moito tempo encima da mesa, pois a AMPA ten un camiño que pasa o autobús e que é peligroso, agora creo que lle piden unhas vallas, non? É o camiño de Patri. Sí, pero... O camiño de Patri, non lle piden unhas barandillas para ese camiño? Bueno, vamos a facer unha obra ali. Pois esa obra leva moito tempo encima da mesa. Despois esperemos que tamén se rebaixe o asfalto para acceder ás fincas, porque non é solamente tamén hai que rebaixar o asfalto e despois aseguralo para que quede o camiño seguro. Falei con veciños, falei co da rampa, non te preocupes. Vale, pois esperemos que sí. Gracias. E nos queda un rogo, quería pois avisar de que cando se pense en pechar vías, rúas como a de Sanguiñeda, cando o día da volta, que se teñan en conta máis a xente, os colexios. Mira que non era difícil facelo mellor, e cando a xente me comentou que a xente, as nais e os pais, que a opción para ir ao colexio era ir por aquel camiño que só cabe un coche, por favor, pensadeo un par de veces. Non pedimos máis. Ter en conta as usuarias do colexio e as usuarias e traballadoras da zona. Nada máis. Gustavo? Ben, xa queda menos. Comezo por un rogo, unha petición sobre o camiño da mina, que se nos aclaren tres cuestións da última obra que se fixo aí. Confirmósenos na comisión de que estaban os sumidoiros metidos, pero a cuestión é que hai varias vivendas ali que están por debaixo da cota e tiñan un problema de bombeo. Anunciárase no seu momento por parte do goberno de que se iba a chegar un acordo con Vigo para poder bombear directamente hacia Vigo e que esas vivendas non tiveran que instalar bombas para os sumidoiros. Esa é unha cuestión que se aclare. A segunda cuestión sobre o camiño da mina, un veciño ali puxéronse recollidas de aguas en todas as entradas, menos a un veciño. Teño constancia de que presentou reclamación, que se nos aclare se vai a facer algo, porque se lle vai a inundar seguro. E a última cuestión sobre o camiño da mina é que ese mesmo veciño, un camión, tropezou
tropezou ou golpeou o seu muro, e a empresa no primer momento non se quixo facer cargo da reparación. Entendo que tamén presentou unha reclamación. Son 3 preguntas, non? Non, non son 3 preguntas. Estou facendo un rogo de que se nos informe do que está ocurrindo no camiño da mina. Son preguntas, me estás facendo preguntas. Estou facendo un rogo, Camilo. Bueno, vale, vamos a ver. Primeira parte, o sumideiro, o sea, o camiño da mina ten acantarillado. Non influi nada o acantarillado posterior que está preparado para empezar a facelo, que é o que vai a Vigo, non influi no camiño da mina. Home, é importante a veces conocer os camiños. Segundo término, eu estuve ali, e podes dicir, Gustavo, por favor, escúitame, estuve ali moitos días, porque foi durante a volta, e a mí nadie me pediu sumideiro para pôr a porta, nadie. Comigo, co concejal de obras, non lle pediron ni un sumideiro. E terceira resposta, esa señora que dices tú, supuestamente non hai pruebas que o demostren que un camión de Consa, que será Consa, que tiña que se responsabilizar dese, lle tocou ali nun pequeno muro que está reparado. Que ele parece que non lle gusta como está reparado, que reparou Manolo Vaqueiro, que foi o que vixo un muro ali naquele camiño. Entonces, bueno, máis ou menos eu creo que está aclarado todas as 3 preguntas. Ben, pedimos que se inste ao Concello, que por parte do Concello, mellor dito, se inste a Confederación Hidrográfica Miño-Sil a retirada de árboles caídas no río Leuro e afluentes. Xa non pedimos a limpieza de maleza, porque vai por outros cauces, pero que hai bastantes árboles caídos no cauce e cando veñan as enchentas, iso provoca aínda peores enchentas. Entón, que solicitarlle por parte do Concello, e senón eu tamén vos animaría a que denunciedes a Confederación. Sí, é a única forma, o sea... Sí. Entendo que recolledes a petición. Ben, un pouco enlazando tamén co que acaba de decir Bruno, non só cando foi o tema da volta ciclista, cortastes a avenida de Sanguiñeda sen avisar a ninguén. Ninguén. Fomos a falar cos negocios e non tiñan nin idea do que se iba a facer ali. Pero a cuestión non é que sea coa volta, que é o de menos. É que en todos os actos, aquí cando se fan actos aquí, tampouco avisades aos negocios, nin aos usuarios, non avisades nin ao centro, bueno, aquí aos do Pazo prácticamente polas cuestións que se fan. Entón, sempre que teñades eventos donde hai negocios, casas particulares, etc., non avisedes no propio día que se corta a estrada. Eu sei de negocios que se atoparon con vallas diante da porta cando iban a abrir. Entón, pedimoslle ao goberno que sempre que se fagan actos se avise coa antelación suficiente, porque a moitos negocios compensaralle non abrir ou coller máis recursos se vai haber unha afluencia de xente. Entón solicitamos ao goberno que avise con suficiente antelación a todas as persoas que poidan ser afectadas. Sí, unha cousa, co tema das vallas. As vallas colocáronse o xoves da semana anterior. O sea, non podían encontrar o día anterior porque se fallou o xoves da semana anterior. Non falaba da volta ciclista, falaba dun acto que se fixo aquí no Pazo. Os negocios atopáronse coas vallas postas cando foron a abrir, sin saber nada. Ben, continuo. En Tornelas, na subida de Bosaires, cara a Rotonda das Leiteiras, hai unha cuneta que está sen facer, bueno, mellor dito, que está sen rematar. Chegouse a media altura e deixouse de facer. Non sei se tedes previsto rematala, se a vades deixar así. Home, porque a agua vai correndo pola estrada. Na subida de Buenos Aires, cara a Rotonda das Leiteiras. Non, ali había un plan de conetas que se fixo, que eran os metros de conetas, e agora se irá hasta arriba, pero de momento se fixo onde máis agua collía, a parte esa non é a que estaba prioritaria, non? Había un plan de coneta, había tantos metros, e tuvemos que facer ese metro. Agora se facerá ese resto de coneta para arriba, non te preocupes que eso vai a facer. Por que se está privatizando a limpeza municipal cando hai prazas sin cubrir actualmente? Vaiseme responder a pregunta ou... Non sei responder por escrito. A ver se teño sorte, porque teño 40 peticións sin responder. E por último, o plan de igualdade e acoso das traballadoras e traballadores do Concello de Mos, que foi na moción que presentamos do SAF, xa fai máis de un ano e medio, que lle estamos preguntando por este tema. Está moi ben vir aquí e darse golpes de peito de feminismo, pero están incumplindo a lei dunha maneira fragante.
É un dereito das traballadoras e os traballadores ter ese plan de igualdade. O que é incomprensible é que non se contrata unha empresa para facer, como se fixo co plan de igualdade do Concello de Mos, se contratou unha empresa e se fixo. Nós o que lle solicitamos é que contraten unha empresa que non se amparen as traballadoras e os traballadores porque están hasta arriba de traballo e se faga iso, porque é ultra necesario. E se non, pidanlle a Xunta os 50.000 euros que lle dá a volta ciclista, pois para o plan de igualdade. Xa lle contestei por escrito. Xa lle contestei por escrito. Esta dúbida xa me fixeron chegar 3 dúbidas da comisión, unha era estas. Xa lle contestei por escrito. Non dixe que estábamos estudiando. Repaso que lle enviei. Non lle dixen iso que estábamos estudiando. Que Tatiana me pediu incorporar unhas cousas e que teremos un reunión esta semana. Non dixen que estábamos estudiando. Bueno, dixámoslo. Bueno, buenos días a todos. Veña, gracias. Hasta o próximo.